Ola, moi bons días. Que tal? Espero que descansarades porque comezamos unha xornada chea de novidades. Eu son Esther Estévez e vou vos acompañar durante todo o día neste espazo libro, aquí presencialmente no Teatro Principal de Pontevedra, pero lembrade que tamén estamos todo o día en directo a través de cultur.gal. Bueno, imaginade que todo o que imos ver aquí está dentro de diferentes caixas de regalo que se van abrindo pouquiño a pouco. Pois a primeira delas é a banda deseñada. Aquí en Galicia temos a sorte de que temos grandísimos nomes en relación ca banda deseñada. Agárradevos porque hai moita viñeta. Primeiro, presentación dos premios Castelao da Deputación da Coruña, que este ano recaeron en Martín Romero e Alberto Vázquez. Tamén os acompañará outro referente en Galicia, Kiko da Silva. En segundo lugar, presentarase unha iniciativa de banda deseñada por parte do Concello de Pontevedra, a biografía de Josefina Ruti. E, finalmente, para pechar xa este bloque de banda deseñada, estará connosco Miguel Anxo Prado co Pacto do Letargo. Pois adiante ca banda deseñada. Bo día a todos e a todas. Son Xurxo Couto, Diputado de Cultura da Diputación da Coruña. E na Diputación da Coruña hoxe traemos ao Culturgal dous libros que podemos decir que son dúas xoias da banda deseñada. Un é A Caza e outro é Uxío. Uxío foi na categoría de infantil ao que gañou o premio de Castelao. Son dous nomes moi recoñecidos xa no panorama galego, dous autores que tamén están a traspasar as nosas fronteiras. O Premio Castelao de Banda Deseñada forma parte dun amplo catálogo de premios da Diputación da Coruña. Esta tarde traeremos aquí os Torrentes Ballester, presentarémolos aquí máis o Raíña Lupa. Queremos con estas iniciativas recoñecer o traballo de creadores e creadoras galegas, ás veces esquecidas no mundo cultural, cando digamos que son a trave, son os alicerces da nosa cultura. Eu estou encantado de estar hoxe aquí. Temos que traer a cultura aos espazos, a cultura ten que estar xa presente en nós, evidentemente con todas as medidas de seguridade precisas e necesarias, mas a cultura non para, nin debe parar. A cultura, como decimos da Diputación da Coruña, é un dereito, mas cada vez máis é unha necesidade que nós temos que reivindicar. Non vou parar máis, porque o interesante é que falen os autores, que fale Kiko, por eso darvos os agradecementos por estar hoxe aí, por estar nas casas e, bueno, pois, adiante, Kiko. Bueno, moitas grazas. Hoxe temos a dous recoñecidos autores de banda deseñada, Alberto Vázquez, autor da Caza, e a Martín Romero, autor de Uxío. O primeiro que me gustaría que comentasen era o que supuxo para eles querer presentarse a este premio. Dous autores que xa teñen unha traxectoria profesional ás costas, pero pouca obra publicada na nosa lingua. E, por exemplo, no caso de Alberto, xa facía moitos anos que non publicaba BD, que estaba centrado na súa carreira como animador, como director de cinema de animación, e, bueno, pois, decídenos, antes de nada, que supón para vosotros que exista este premio de banda deseñada en galego e por qué preferichedes presentalo ao premio e non ir aos canles habituais de edición como primeira baza. Bueno, nada, eu en primer lugar, o premio supuxo unha alegría poder publicar o cómic, este proxecto e tal. Ao mesmo tempo, o Castelao creo que supón unha posibilidade de publicar, como ben dís, en galego, que é a miña lingua materna, que fun educado e tal, pero, bueno, é certo que aquí é moi difícil poder publicar unha obra nesa lingua, porque o mercado é moi reducido e tal, e aínda que hai algunhas iniciativas, algunhas editoriais que sí que editan en galego, é bastante complicado, canto máis que sexa a primeira lingua de edición, non? Entón, en ese aspecto, eu creo que o Castelao fai unha labor fundamental para que se podan
editar obras na nosa lingua e tal. E, bueno, respecto a por que decidín enviar o concurso antes de buscar unha canle máis corrente, máis ordinaria e tal, bueno, pois que é un concurso que está aquí, porque me facía ilusión poder publicar este proxecto en galego e, ao mesmo tempo, tamén ten unha cuantía económica que bueno, que está ben como premisa, como antesala para despois mover o proxecto, non? Se soa a flauta e te sorte de conseguir o premio, pois é un extra que podes sacar de rendemento ao teu traballo. A parte, bueno, do prestixio que ten o premio e todo o que dixen antes. Sí, bueno, un pouco mesmo. É a cuestión de poder editar en galego e tamén que sexa a primeira edición en galego interesante e logo estas dúas bandas deseñadas saen tamén en español por a editorial Astiberri e tamén A caza vai sair en Francia. É unha... Bueno, pero está moi ben que a primeira edición sexa en galego, non? Que é unha cousa que no meu caso levaba bastante tempo sin publicar. Isto era unha historia que levaba traballando tempo, hai anos con ela e tal, e pareceume perfecto, encaixaba perfecto. No caso da caza, ten moitos puntos en común con algunha das cousas que estás facendo en animación, non? Sobre todo en curtametraxes, a nivel gráfico. Que pensas que cambiou no teu traballo despois da túa inclusión dentro da animación, non? Dentro da banda deseñada, me refiro. O sea, os teus traballos iniciais de banda deseñada que acabaches adaptando á animación tiñan unha estética, tiñan unha maneira de narrar, e eu aquí vexo cambios moi significativos respecto ás anteriores, non? Sí, bueno, precisamente un pouco esta banda deseñada fixen un pouco tamén para fuxir do que viña eu facendo sempre. Bueno, como levo casi 10 anos dedicándome exclusivamente a animación, estou un pouco acostumado a facer guións como moi sesudos, de longametraxes, onde tes que traballar moito, bueno, dunha maneira moi diferente, moi ríxida. En cambio, este proxecto, eu, cando comecei, planteino con moita liberdade, non? É dicir, o proxecto, en realidad, é un proxecto bastante experimental para min. Está feito sobre plástico, sobre tinta china, sobre PVC, un formatos, bueno, a veces bastante grandes. Para mí era unha especie de maneira de fuxir o traballo tan grande e tan complexo que ten a animación, con grandes equipos de xente. Isto era como unha fuxida hacia adiante, non? Era unha historia como bastante libre, bastante experimental, e aínda que non se parece moito ás bandas deseñadas e a animación que fago, sí que ten bastante paralelismo coa ilustración, con moitos libros que fixen de ilustración, non? Con unha técnica semellante. E, bueno, penso que é un pouco a diferencia, que este proxecto o abordei con unha liberdade que non estou feito a facelo, non? Ti, Martín, cando te decides a facer unha BD para cativos, porque aínda que a túa estética sempre ten un toque infantil, non? Sempre nos recorda, aínda que os teus libros non son para nenos, en principio, cando te decides a presentarte ao Castelao, por que na modalidade infantil, se anteriormente non tocaras ese tema? Bueno, porque isto é un proxecto que non está feito exclusivamente, o sea, para presentarme ao Castelao, senón que é un proxecto que comecei fai moito tempo, igual 10 anos, que era como un exercicio para probar outras cousas, non? Quero dicir, apetecíame facer unha banda deseñada para nenos, probar un pouco aí, como dís, a miña estética un pouco, recordo un pouco a ilustración infantil e todo iso, era algo que non había feito, o sea, BD para nenos e tal, entonces, busquei unha persoaxe que é o Xío e tal, e utilicei o recurso das tiras cómicas ou das páxinas de prensa, que son historias de unha ou dúas páxinas, entón foi un pouco como foi construindo esta historia. Foi un pouco como exercicios, como historias que tiña ou ideas que intentei resolver en unha ou dúas páxinas de forma moi breve,
E, bueno, foi o Castelao o que me fixo recopilar todo, bueno, botar un vistazo a todo o material que tiña, facer unha selección de cousas das que me parecían, bueno, que podían ser máis interesantes ou que me gustaban máis, e recopilarlas neste libro. Foi algo un pouco non inesperado, porque ao final vas facendo material e nunca sabes realmente o sea, a salida que lle vas a dar, se vas a recopilar ou non, pero, bueno, sí que foi un pouco de rebote, digamos, haber recopilado todo isto e tal. Bueno, coincideu que, máis ou menos, nas fechas, nas datas que saiu a convocatoria do concurso, estaba volvendo a pensar un pouco neste proxecto, e, bueno, vin a convocatoria e decidín presentar aí. Volvendo á casa de Alberto, este libro tan pictórico, tan cercano ao sumi, moitas veces, en xaponés, está tratando un tema naturalista. Está falando da relación do home á natureza e, bueno, nestes tempos pandémicos no que se está vendo que a nosa presenza neste planeta está sendo moi agresiva, sin desvelarnos realmente o que sucede ao final, sin desvelar a parte final. Está escollido isto tamén dende un punto de vista de sensibilización para conseguir que o lector reflexione sobre a súa relación ca natureza, ou está feito dende o punto de vista da literatura, porque vexo que hai moitos referentes literarios que casi é curioso porque a túa obra casi non ten referencias comiqueros, bebes moito de literatura, de cinema, e neste caso vexo moitos referentes de literatura, sobre todo literatura do século pasado. Bueno, a verdade é que o fixen sen pensar en ninguna das premisas. Non teño ningún referente, nin tampouco quería facer reflexionar a ninguén. Digamos que é unha historia primitiva, prehistórica, como de un cazador que segue unha presa, e a súa relación coa natureza e a súa relación coa caza, que é unha relación nese sentido bueno, simbiótica, por así decirlo, é un home que está na súa natureza e hai un momento na historia no que sae da natureza, a presa que persigue, que é unha especie de venado, pois morre e tal, e pasa e cambia a historia, e pasa a ser o cazador acaba sendo unha presa dunha gran cidade, entón máis ben era unha reflexión sobre a loita entre home e a natureza e tamén un pouco sobre a migración, pero todo, a verdade é que dunha maneira moi libre, moi metafórica, moi ampla, sen buscar grandes, por lo menos non buscaba influenciar o lector dunha maneira, senón que buscaba divertirme eu mesmo, intentar contar unha historia que sexa interesante tamén, pero digamos que o plan era onanista. O sea, era unha válvula de escape de todo o traballo que estabas facendo. Sí, estaba moi canso de traballar sempre en proxectos moi ambiciosos, proxectos moi grandes, con moita xente. Quería facer unha cousa pola miña conta e xogar, a verdade. Pasei moi ben facendo, foi unha técnica nova e unha maneira de narrar tamén como indo hacia adiante, sen grandes reflexións, é unha obra, penso que, bastante humilde nese sentido, é moi directa, é un conto, un pequeno conto, e xa está. E por que este guión en concreto en banda deseñada e non outro, Por que, por exemplo, cortas que teñen puntos en común, a nivel estético incluso, por que unha decides esta para curta de animación e esta en concreto, por que banda deseñada? Que te aportaba a banda deseñada a esta historia?
a nivel narrativo que non te aportaba... Aportaba velocidade, que fose directa. Sí, podería facer unha curtametraxe, non? Isto podería dar para unha curta, non? Unha curta de animación e todo, pero apetecíame volver aí a facer banda deseñada, porque levaba eso, 10 anos ou 11 sin debuxar nin siquiera unha páxina, non? Era como, bueno, pois... Claro, porque en animación xa faz storyboard. Claro. Que, bueno, non exactamente un cómic, pero, bueno, é semellante, non? Ten puntos en común. E parecíame guai poder volver a facer o cómic e, sobre todo, enamoreime moito da técnica. Sabes, foi unha cousa como descubrín esa técnica, non? Todo un pouco por casualidade, non? Porque meu pai traballaba nun banco e vin unha especie de planchas de PVC dos letreiros do banco. Pola parte de atrás era un PVC, pero era poroso. Un PVC que tiña como se fose poro de papel. Entón comecei a pintar aí e dixen, bueno, aquí pódense facer moitas cousas, porque podes botar tinta, podes borrar, podes volver a aplicar, podes rascar, podes pintar, botar acrílico por enriba, non? Digamos que ten un punto moi vivo a técnica, non? A tinta china que non absorbe de todo. A verdade que foi un xogo, sabes? Foi todo como un xogo e, bueno, e fixos así. Está guai tamén, a veces non... Non, romper os teus límites e dicir, bueno, pois vou facer un experimento. Pois é curioso, porque a técnica, recórdame a técnica de animación que utilizou, non sei se era alemán, para facer o Vello Mar, que se facía sobre cristal con óleo, te acordas? Sí. Non me acordo o nome do director, que era unha pasada. Non sabía que estaba feito con esa técnica cando lín, vamos. Hai moitas técnicas de pintar sobre cristal e borrar, non? Facer óleo con tal. E, bueno, neste caso, pois foi así. Que chulo. E, Martín, cando te proposa facer unha historieta para cativos, chamou moita atención no xurado que realmente podía estar participando na outra categoría tamén, o teu libro, non? Que era para cativos, pero realmente o podía disfrutar un adulto perfectamente, non? E unha das cosas que a mí me chamaba a atención, que fixen moitas cosas para cativos, era si te plantexas que estás traballando para eles ou non cando estás facendo este tipo de BD, non? Si notas tú que cambias un pouco o rexistro ou a temática ou si te cohibes a facer certos temas. Non, a verdade é que non me plantexo, o sea, o proceso de creación da historia é idéntico ao que podría ser para unha historia para adultos e tal, simplemente, bueno, tamén é un formato que non acostumo a traballar, quero dicir, supoño que facer historia para adultos sabendo que só que bueno, contar unha idea, unha pequena historia, é un proceso moi similar. Eu creo que non noto diferencia, non me plantexei, de feito, cando estaba facendo, sabía que era para nenos, pero tampouco sabía acotar, o sea, non teño, o sea, quero dicir, non teño fillos, nin tampouco un entorno onde haxa nenos, non sabía moi ben para que franxa de idade era, sabía que era para nenos tal. Despois, unha vez que estaba feito, falar coa editorial e tal, con Astiberri, sí que me dixeron, bueno, isto é para primeiros lectores, vale, pois moi ben, pero realmente de partida non é algo que me plantexase, nin que afectase, bueno, a ver, claro, cortaste un pouco máis a X cousas, sabes que tens que contar toda da forma máis sinxela posible para que o podan entender, ou para que chegue aí e tal. Pero aparte diso, bueno, busquei tamén, por outro lado, que fose divertido, que intentase darlle un punto divertido a todo o que facía. O sea, eso eran un pouco as premisas que tiña, pero o sea, dentro que o sentido común non me cortei de poñer nada, nin o plantexei como que estou facendo algo para nenos, ten que ser de determinada forma, sino que foi todo un pouco máis fluido, máis natural, digamos, deixei-me un pouco levar tamén, isto foi un pouco que saiu. Igual, se me houvese plantexado de outra forma, sabendo que quero facer algo para nenos, me houvese coartado máis a facer, o sea, non o sei, pero, bueno, así de entrada non foi un proceso diferente, vamos, ao que suelo facer habitualmente. E tes pensado facer máis aventuras de Uxío despois deste primeiro volumen? Sí, de feito estou traballando xa nun segundo volumen e tal. Tamén, o sea, bueno, coa calma, non? Pero, bueno, xa teño aí bastante material e tal, e, bueno, a idea é facer un pouco mesmo, xerando material, e cando considere que teño así bastante, pois facer unha selección, o que sexa, e, bueno, intentar
sacar un segundo volumen, digamos. E, Alberto, sei que agora andas nunha nova longa metraxe, non sei canto se pode contar destes novos proxectos, que sei que no cinema estas cousas se levan con bastante segredo. Nos poderías adiantar un pouquichiño a xente que estamos aquí no Culturgal? Sí, claro, encantado. Bueno, estou traballando nunha nova longa que xa estamos en produción en Coruña. Esta é unha produción galega, vasca, francesa. Temos 3 estudios. Temos a maior parte en Coruña. É unha historia que se chama Unicorn Wars, como a guerra do unicornio. É unha historia bélica entre uns osos que están en unha especie de guerra ancestral cos unicornios que viven no bosque máxico, non? Pero é unha película para adultos, completamente, non? Ten esa premisa. É unha película bélica, pero ambientado nun entorno fantástico, non? Bueno, a peli vai sair con... Bueno, é unha peli comparado con Psiconautas, a peli anterior, con máis medios, é unha coproducción internacional, vai sair en Francia, en Estados Unidos, bueno, unha peli máis grande e bastante ambiciosa para o que levo feito ata agora. Estou moi entusiasmado. E cando estará? Poderemos telas nas... Pois dentro de un ano e medio, pois igual xa se estrena, ano e medio, 2 anos como moito. Igual xa se estrena, bueno, pero levo traballando 4 anos nesa peli, claro, porque es que con todo isto storyboard, de animática, ou todo o traballo previo, non? Pois... E cambiache moita maneira de traballar cando estás ti só no estudio, facendo o teu libro e, digamos, guisando todo o que é o resultado final a ter que coordinar un equipo, porque aínda que, bueno, é unha obra de autor, tens que poñer en marcha un mecanismo moi grande, non? Notas moitas constriccións a hora de crear a historia? No, constriccións non, porque eso xa, a historia xa faz dende o guión escrito, non? E despois xa no storyboard, aí é onde das xa todo, bueno, onde construes a historia, non? E logo pasas ese storyboard a outra fase que se chama animática, que poñer o storyboard en vídeo, con voces e todo, aí xa é todo control creativo, aí non teño problemas, non? O problema é cando hai que coordinar a 17 persoas, 17 artistas, varios estudios, outros idiomas por medio, que se tes que viaxar a un lado. Si que, o sea, a preproducción é a miña fase favorita. E a fase que comezo agora, que é a produción, xa non me gusta tanto, porque é máis lío. E a que menos me gusta é a postproducción, que é bueno, pois xa o remate final, o sonido, todo iso, bueno, os efectos que hai que facer, bueno. E atopaches algunha censura, digamos, a nivel de certos temas que en países non gusten ou que non se deban tocar? Sí, bueno, no meu caso teño moita sorte, a verdade. Teño uns produtores que sempre rodeime de produtores que respetan moito o traballo que está plantexado e sempre tive moita sorte. Sí que hai restriccións quizáis a nivel económico, non? É dicir, por exemplo, esta película estaba plantexada para que fose unha película de 100 minutos, non? E ao final vai ser unha película de 82 minutos, non? É dicir, e por qué? Porque 18 minutos máis, ao mellor son, non sei, 600.000 euros máis, para que che fagas unha idea, non? Quer dicir, hai unhas limitacións presupuestarias as que tes que tes que meterte en elas e iso, non? Pero a nivel artístico non tiven ninguna restricción de ningún tipo e todo ben. E, bueno, xa nos queda poquinho tempo. Me gustaría tamén que reflexionarades ao redor de cara onde vai a ir a BD Galega, non? Nos anos post-pandemia, porque, bueno, a BD Galega sempre, digamos que está salindo da prehistoria, non? Parece sacada do COVID, Alberto. Estamos sempre enquistados aí nos inicios, non? De, bueno, estamos facendo cousas, estamos empezando primeiros libros, primeiros premios, somos primeiros en todo, non? Pero costa moito que estas primeiras cousas que destacan na BD Galega acaben xermolando a longo prazo, non? Que pensades vosotros que é necesario dentro do mercado galego para
salir un pouco desa prehistoria, non? E achegarnos polo menos ao medievo e empezar a ter unha normalidade dentro do noso sistema editorial. Pois a verdade non o sei, supoño que como todo cuestión de educación, ¿no? De traballar, digamos, cos cativos, coas bases, digamos, bueno, educaros, pois, o que sei, polo gusto pola lectura, pola BD, por todo iso, supoño que traballar dende aí sería a única opción de que algo poida cambiar, porque por arte divina non creo que vaya a cambiar nada. E non creo que sea só unha aposta de editoriais ou de institucións, o sea, axudar a imprimir, que tamén pode ser unha, o sea, que saia material na nosa lingua e tal, pero bueno, se non hai lectores ao fin e ao cabo, eu creo que habría que traballar dende aí, tanto en escolas ou eu que sei, bueno, eu que sei, non sei exactamente que tipo de tarefa, pero creo que aí é onde habría que incidir, ¿no? Para que se colla o hábito dende pequeno e que podan ir medrando e cada un que vai definindo os seus gustos, o que lle interesa ou non, pero que se teña en conta o que é a cultura en xeral, a lectura e todo iso. E, bueno, eu creo que iso sería a única forma, bueno, aparte das posibles axudas que poda haber por parte das institucións editoriais, autores ou demás cousas que tampouco irían mal, pero, bueno, é certo que aquí hai bastantes autores, pero, bueno, o problema é que é prácticamente imposible publicar en galego. O sea, moita xente daqui traballa para o mercado nacional, para fora, para Europa, para Estados Unidos, para onde sexa. E, bueno, canteira hai, o que pasa que, bueno, falta como un tecido aí con certa solidez para que teña máis repercusión e haxa lectores e todo iso. Pero, bueno, supoño que o traballo principal é na infancia, nas bases, digamos. Alberto, respecto a isto, ti viviches os dous mundillos, non? E recordo unha vez que me comentaras no Salón do Cómic de Viñetas do Atlántico, me dixeches, no cinema hai pasta. E é certo, o sea, no fondo ves que, ainda que non hai todo o dinheiro que se necesita para producir, sí que hai unha sensibilización, non? E hai unha concienciación de que para que haxa cinema galego, pois hai que invertir nel. Tú non botas en falta ese tipo de interese dentro da comunidade, non? Ao redor da banda deseñada, que se invirta un pouco máis neste talento que comenta Martín, non? De que temos aquí, dende hai un montón de anos que se fala de BD galega, pero non existimos nin na GADIC, non existe nada para a banda deseñada concretamente, non? Totalmente. Imagino que tamén a xente que se dedica á poesía, a xente que se dedica ao teatro, a outras, incluso, bueno, a literatura, a narrativa, hai moitas dificultades, non? O sea, porque hai un déficit de lectores, eu penso. Penso como Martín, que a única maneira é entrar a base de todo, que é a conseguir máis lectores, porque os rapaces e os adolescentes e os adultos lles gustan as bandas diseñadas, non é unha cousa, é un medio completamente adulto, completamente consolidado, onde hai grandísimas obras, obras de arte increíbles, é un medio completamente bastante descoñecido. Eu penso que debería estar a banda deseñada dentro das lecturas obligatorias tamén dos colexios, igual que eu lin poesía ou igual que tal, pois tamén hai que ler banda deseñada, é unha maneira de que os públicos, os lectores, crezan. Eu non vexo outra posibilidade máis que esa, que potenciar e que se poda editar máis en galego. Sí que estaría guai, a verdade, que as editoriais en xeral apostasen máis por publicar banda deseñada e banda deseñada en galego. Bueno, pois, máis nada, moitas grazas. Estaríamos aquí falando un montón de tempo, porque creo que salen temas moi interesantes. Agradecer a Deputación da Coruña que leven xa 25 edicións do Premio Castelao de Banda Deseñada e agradecerles tamén que tuveran a sensibilidade de ampliar ese premio poñendo unha categoría para BD infantil. E
bueno, se me permites, Kiko, quería comentar que nos temos este premio de banda deseñada porque creemos que é moi importante, porque hai, como decíades vos, hai moita creatividade, moita calidade aquí neste país e non pode esquecerse. Pois desde aquí lanzamos tamén un chamamento para que o Agadic se poña en contacto incluso cos creadores, porque son eles os que fan, son eles os que saben cales son as necesidades e a ver si con este premio que está aquí e que porque creemos que é moi importante, como decía Kiko, xa levamos unhas cuantas edicións, pois, se levanta un pouquiño o mundo da banda deseñada e facemos que sexa dentro da nosa cultura unha faceta moi importante. Quería agradecer tamén a eles dous, aos autores que viñeran, tanto a Alberto como a Martín, e a Kiko tamén, por ter aquí esta conversa con eles. Grazas. Gracias.
bo día a todos. Bueno, estamos aquí para presentar o cómico Os berros da motocicleta que editou a Concellería de Patrimonio Histórico. O encargo realizouse como parte dun conxunto de actividades para rescatar a figura de Josefina Arruti, a que fora muller de Viviano Fernández Osorio Tafal, que foi o último alcalde republicano de Pontevedra. Só por esta razón estivo 18 meses no cárcere e 2 anos confinada, coas súas fillos e a súa filla de curta idade. Decidimos incluir a banda deseñada no programa A Memoria das Mulleres, pois para chegar a xente dentro dun... Fixemos unha serie de actividades destinadas a chegar a xente máis nova a historia da cidade, a memoria histórica, a historia da represión. Incluímos banda deseñada, que é este cómic. Tamén fixemos uns talleres de rap nos institutos e tamén desenrolamos un mural da señora Lola no Estadio Pasarón. Este programa o que busca é sacar á luz a biografía de mulleres descoñecidas da cidade e poñelas no espazo público e mostrar a súa biografía a toda a cidade e non só a cidade. Neste caso, o cómic que vimos presentar, o guionista foi Kiko da Silva, os dibuixos son de Pablo Prado, pertencentes os dous ao Garaxe Hermético. Tamén escollimos o Garaxe Hermético por ser a única escola de banda deseñada de Galiza e ademais está na nosa cidade, en Pontevedra. Pablo Prado, naquele momento era estudante da escola e agora xa ten unha traxectoria que isto foi encargado fai 2 anos e algo. Entón, nese período, el xa ten unha experiencia. María del Carmen, que está aí sentada como os seus fillos, os fillos de Josefina Arruti, José Ángel e Manuel, puderon ver xa esta obra antes da presentación para facer as correccións, se tiña algunha. A verdade que, polo que sei, están moi satisfeitos coa obra e tamén agardamos que sexa do interés de toda a cidadanía, pois un pouco para que sintan interés por esta etapa da historia que, se todos coñecésemos o que pasou nese momento, pois supoñemos que non estaría nestes momentos resurdindo o fascismo como está pasando actualmente. Agora deixo vos paso con Kiko e con Pablo, que vos van explicar como sai o cómic. Bueno, pois moitas grazas. Temos que agradecer a moita xente, Pablo e eu, a facilidade que nos deron para poder levar a cabo este proxecto. De primeiras, as grazas ao Concello de Pontevedra, non xa polo encargo en si mesmo, sino por toda a laboura que levan facendo durante estes anos no proxecto de Memoria das Mulleres, porque realmente, cando un estuda nos libros de historia, no colexio, darse conta de que as mulleres non están. E mulleres que realmente foron víctimas e protagonistas de momentos históricos como no caso de Josefina Arruti, realmente é unha vergonza que non as teñamos nos libros de texto. Por iso, cando o Concello de Pontevedra puxos en contacto co Garaxe Hermético para levar a cabo esta banda deseñada, eu non o dubidei, me parecía que era unha boa idea e que, aparte da banda deseñada, ten algo especial para contar historias históricas, porque a memoria funciona dunha maneira moi similar ao cómic. Ningún de nós
lembra o 100% das cousas vividas. Lembramos anacos. Anacos que o noso cerebro xunta con outros anacos e que enche dunha maneira aleatoria porque sabe que algo pasou no medio. Eses anacos se simbolizan nas viñetas, e eses valeiros se simbolizan na elipse, no gúter, no espacio en branco que as divide. E por iso me parece que é un medio moi interesante para contar historia. Neste libro tiñamos un condicionante, unha era que non había casi documentación do acontecido. Temos a grandísima sorte de que os seus fillos están vivos, co cal, sin eles, de verdade que este libro non sería posible, e que, ademais, dentro deste proxecto da Memoria das Mulleres, hai unha xornalista chamada Monse que leva traballando moitísimo pola recuperación da memoria histórica das mulleres e que nos facilitou a Pablo e a mí xa un montón de traballo previo que senón estendería moitísimo máis o proceso de creación. E despois tamén está o tema de poder preguntar de primeira man. Quero agradecerlle aquí que as tardes que lle fixen perder para enterarnos de cousas que en principio mellor non parecen moi importantes, pero para facer unha BD o son, que é como era a casa de Josefina, que nos fixeches un mapa con todo luxo de detalles, nos explicaches por onde se entraba, por onde se salía, onde daban as fiestras, esas cousas, a verdade é que nos axudaron un montón e creo que, aínda que non se ve o mapa, está aí, e se pode entender mellor cal era o acontecemento que sucedía dentro desa casa. Eu no primeiro momento tiña claro que isto tiña que debuxar Pablo. Unha, porque dende o primeiro momento que entrou no garaxe hermético demostrou ter unha sensibilidade especial. É unha persoa comprometida, unha persoa feminista e ele estaba buscando este tipo de historias. De feito, o libro que fixo ao mesmo tempo que estaba traballando con este, que é o derradeiro libro de Emma Olsen, unha adaptación da novela de Berta Dávila, ten esas connotacións tamén. E, eu cando escribín isto, realmente o escribín por él, porque cando o Concello me pregunta por un alumno que pudera facer isto, eu pensei en Pablo directamente, pero non me din conta que o estaba metendo nun marrón enorme, porque, claro, contaba con un libro histórico onde hai moita documentación e onde podes ler un montón de datos e de repente me di conta de que estaba dando unha cousa que era complexa incluso para min. De feito, tardamos 2 anos porque foi moi difícil de levar a cabo. E, cando me di conta diso, me ofrecín a escribirlle o guión e estuvimos traballando ano e medio xuntos, despois de ter... É un guión, aparte, feito dunha maneira pouco habitual. Pablo iba vendo o guión a medida que eu lle iba dando páxinas, porque escribía todo e despois lle daba un storyboard que podedes ver nas imaxes, e el rapidísimamente o convertía nunha páxinas preciosas. Decirvos simplemente por parte da historia que a historia de Josefina Ruti é unha historia cinematográfica casi. Está feita en banda deseñada, pero de verdade que poderían facerse unha película, unha serie con ela, porque o ten todo. Moitas veces na historia se dramatiza. Eu comentaba a María del Carmen de que había cousas que tiñamos que dramatizar para facer interesante a lectura, pero pouco había que dramatizar aquí porque isto era tremendo. A historia da súa nai foi brutal e unha das cousas que me di conta de que había tantas cousas que había que quitar. Non tiñamos espacio suficiente. Decirvos sin desvelar moito, porque o bonito é que leades a historia e que a disfrutedes,
que a estrutura epistolar é unha estrutura como protagonista realmente escribiu moitas cartas e os seus fillos escribiron moitas cartas ao seu pai, pois ocorreuseme a idea de ordenalo todo, mellor dito, desordenalo todo, poñendo a María del Carmen pequena, nova, atopando unha lata destas de Colacao antigas con todas as cartas que sabemos que existían e que descubría a historia dos seus pais a partir da lectura desas cartas. Hai un montón de guiños tamén a parte da historia da cidade e parte da historia de Pontevedra, porque realmente creo que o importante non era solamente falar de Josefina, sino do que aconteceu naquel momento histórico para todos os galegos e galegas e para todos os habitantes desta cidade. Como cambiou todo e como pasou de ser Josefina a muller que todo o mundo lle sorría e se arrimaba a ela, a de repente repudiala e incluso esquecerse de que eran amigos. Ese tipo de cousas duras que a sociedade ás veces ten nestes momentos totalmente fora de lugar, pero que os podemos volver a vivir, como ben decía Xaquín. E, bueno, realmente hai tamén varios momentos duros da historia que me repensei moito, e Pablo sabe, de como poñelos, como debuxalos, como facelos, porque a historia era tan dura que se a contábamos tal cual era un dramón, era unha telenovela. E, bueno, o que pretendimos foi non dulcificar, pero queríamos facer unha historia emotiva. Hai pouco leu un amigo pontevedrés, Manuel Lourenzo González, novelista, e lle preguntei que lle parecera e o que me dixo foi moi emotiva, casi chorei. Entón, ese tipo de cousas a min me parece que fixemos algo ben neste libro, porque que un libro destas características, dunha historia tan dura, dunha persoa que sufriu tanto, emocione o lector, eu creo que é o máis necesario. E, bueno, Pablo, contanos un pouco cal foi a túa experiencia, como sufriches. Bueno, a verdade é que como experiencia eu primeiro debería agradecerche a ti por animarte a acompañarme ou salvarme máis que deste traballo e facelo dunha forma que bueno, a nosa relación que viña de ser de mestre tamén amigo, pois en un equipo de traballo ás veces eso pode romperse e isto non abundou niso e eu non estou máis que agradecido pola confianza e polo risco de aventurarte a ser a primeira vez tamén que guionizas para debuxos que vai facer outra persoa, que para min é unha honra eso. E logo, a nivel de proposta gráfica, como vos dicía Kiko, isto foi unha historia que prácticamente foise debuxando e escribindo de forma paralela, porque que aparecían documentación e anécdotas tanto coa familia, que tamén hai que agradecer que nos fixo casi meternos dentro da familia, amosándonos, compartindo con nos a intimidade do seu fogar, de como eran os mobles de Josefina, de como era o que vos contaba Kiko, a fachada do edificio que xa non existe, o interior da casa. Entón, como creador, como creadora, eso métete tan dentro da historia que case pasas a sentila como que formas parte desa familia. Entón, hai moitísimas gracias á familia tamén por ter esa atención para con nós. E entón, claro, cada vez que aparecía un documento destes ou unha anécdota destas, como que a historia pedía reconfigurarse e incluir todo este tipo de información. Entón, íamos como debuxando as partes que xa tiñamos como máis claras, de por onde iban a ir, e entón, a nivel de proposta gráfica, eu o que intentei
ser como un acompañante emocional, por así decir, da lectora ou do lector, pois utilizando os recursos tanto na cor como no grafismo, pero aparte intentando buscar pois metáforas visuais que intentasen pois trasladar dúas ideas xerais, non, que nos trasladou Monse Fajardo, a periodista da que falaba Kiko, a que tamén temos que agradecer moito, porque sen ela pois esta historia non teria sido, non? E estas dúas historias de o que implica unha historia dunha muller asediada polo terror, non? Que intentamos que tanto xa dende a propia proposta de portada, non? Unha portada na que a morte, eses cadáveres, están prácticamente cubrindo toda a imaxe, non? Pese a estar na sombra, son evidente que están aí, o terror é perfectamente evidente, e o foco de luz que asedia, que acosa a Josefina, que pasa a ser calquera das persoas que puideron ter a desgracia de vivir esa etapa de terror, non? E ela mesma, aínda así, non agacha a mirada, non se doblega por completo, non? Tira para adiante, tendo en conta que ten que sacar adiante unha familia que quedou completamente pois soa, non? Co apoio da súa sogra, pero nunha situación moi límite, e como ela, pois, pese a non ter pois uns ideais políticos ou unha militancia política explícita, pois sí que tiña os valores pois de igualdade ou defensa da xustiza social que perseverou e que aí non foron quen de vencela, non? Aínda que o explicitara de forma, ao mellor, con xestos moi pequeniños con respecto, ao mellor, a accións que puideron ter feito outras persoas, ela, na súa vida, pois tamén tuvo momentos nos que amosou que non a conseguiran vencer, non? E logo, pois, outra idea xeral que tamén queríamos trasladar ou explicitar metafóricamente visual de alguma forma o que implica o que vos falaba tamén o concelleiro da recuperación da memoria histórica, non? Tanto dende as guardas que están saindo agora, por exemplo, nos que recreamos unha especie de álbum de fotográfico, grazas tamén ás fotografías que nos facilitou a familia. Ides ver que nas primeiras guardas, cando abres o libro por primeira vez, a guarda é o que une o corpo do libro coa portada, non? Ou coas contras. E entón aí vades a topar o que está saindo agora, un álbum onde arrincaron completamente todas as fotos, menos unha, non? E entón vedes que aí hai pés de fotos, sabemos que algo sucedeu aí, pero non sabemos completamente o que sucedeu. E despois de ler o libro, vades vos a topar co álbum pois completo, coas fotografías, como eso pode ser unha metáfora do que é a recuperación da memoria histórica, de recordar, analizar e coñecer o que sucedeu para que non volvan a cometerse eses mesmos erros e entender non só o pasado, sino tamén o presente e posiblemente partes do futuro, non? E agardemos que traballos destes pois veñan un pouco a intentar paliar ese tipo de ideoloxías ou de movimentos correntes que tan mal fixeron. Bueno, nada, decirvos que o libro vano repartir por todos os centros escolares e bibliotecas de Pontevedra e que poderedes conseguir ahora exemplares a saída gratuitamente, que a verdade é que é un luxazo que o Concello fixo unha tirada de 1000 exemplares e que difunda tanto unha BD, non? Porque realmente... Claro, é o que pretendemos, non? De que isto faise é unha parte da historia e a historia hai que dala a coñecer, entón o que queremos é repartilo e que a maior xente posible que poida ler e enterarse do que pasou, como decíamos antes, para que non volva a pasar. Claro. E, bueno, e despois tamén van poder pillar exemplares, non? Coller exemplares na... Sí, tamén vamos poñer na oficina de turismo, que está aquí no baixo da Casa Consistorial, da antiga, e vais a repartir. Vamos deixar aí caixas e, bueno, as rapazas que están ali na oficina de turismo xa irán dando según vayan chegando a xente, hasta agotar existencias. Pois nada, moitas grazas. Non marchedes, porque agora ven outro Prado, Miguel Anxo Prado, a falar do Pacto do Letargo. Moitísimas gracias, de verdade, a toda a familia que sei que andades por aquí,
e os que non puidechedes vir tamén, porque foi moi xeneroso pola vosa parte deixar que contáramos parte de algo íntimo, que é a historia da vosa nai e do voso pai. Moitas grazas. Bueno, pois chegamos á parte final, o plato, o terceiro plato, vale, o postre, que sempre son os máis ricos, polo menos son os que sempre espero eu con ansia, que é os dous novos libros de Miguel Anxo Prado, que editei baixa a miña editorial Retranca, en galego. Realmente, para min, é unha honra ser editor de Miguel Anxo.
porque, bueno, acabas entendendo moitas cousas que sintes cando lees os libros, non? Eu, cando lía a obra de Miguel Anxo, antes de coñecelo, vía que había unha conexión de gustos, de intereses, e despois, cando tiven a sorte de compartir xa amizade con el, daste conta de que realmente esos libros casi nos está agasallando unha parte do seu interior, non? E no Pacto do Letargo, eu creo que é unha dos libros onde podemos descubrir o Miguel Anxo máis íntimo, non? É un Miguel Anxo que está interesado pola natureza, polas historias, por non perder o rumbo das tradicións, non? E é tamén unha das primeiras inclusións a un campo que é o fantástico, aínda que é certo que a súa obra está repleta de elementos máxicos, non? Bueno, pois xa sin máis, contanos un pouco que é o Pacto do Letargo e por que de repente nos empezas a contar unha historia en 3 tomos, que é unha triloxía, para un público xeral, non? Todos os públicos. De saída, a verdade é que a idea non era a tal triloxía, acaba sendo unha triloxía porque enriba da mesa acabo tendo 3 historias que comparten unha xenética que, por tanto, inda que funcionan ailladamente cada unha delas, pero entre as 3 acaban compoñendo unha trama total. O interés por facer unha obra de corte xa evidentemente fantástico ven por un lado porque, bueno, ao longo de toda a miña carreira, unha das partes que resultou inicialmente máis complicada de admitir e de asimilar por parte dos meus editores, todos ademais, foran onde foran, era que prácticamente en cada novo libro eu pegaba un bandazo, cambiaba de tema, cambiaba de estilo gráfico, moitas veces incluso de técnica de representación. E, bueno, no tipo de industrias culturais que precisan deses procesos de gran público, falando non tanto en termos de bestseller como, bueno, necesitas que un disco sexa escoitado por moita xente, que unha novela sexa lida por moita xente, que unha banda deseñada sexa lida por moita xente, para que funcione económicamente, non esa maquinaria. Entón, bueno, unha das fixacións normalmente desde os ámbitos de dirección desas industrias é se algo funciona, continúa. Entón, pois, bueno, é a xénese das series, dos personaxes fixos e todo isto. Entón, bueno, o feito de que en cada libro eu prácticamente fixera unha proposta nova e renunciase a continuar cos personaxes ou coas liñas de temáticas que funcionaran no libro anterior, pois non deixaba de ser un incordio. Ao longo de toda a miña carreira, pois ao final fixen de todo, fixen humor, fixen costumbrismo, fixen historias intimistas, fixen ciencia ficción, pero non fixera nunca nin policíaco, nin fantasía pura e dura. Sobre todo, aventura fantástica. Entón, eu viña de unha longuísima temporada, de 10 anos prácticamente, inmerso facendo primeiro de Profundis, o filme de animación, e despois Ardalén,
que eran dúas historias que, bueno, inda que tiñan moitas cousas diferentes, compartían un certo ánimo melancólico, intimista, e 10 anos son moitos anos. Son moitos anos, porque o traballo da banda deseñada, antes Alberto falaba, non? No caso dunha produción cinematográfica. Pois eso, ele está facendo que si a historia, que se as historias boas, prepara a preproducción, ponse en contacto cos produtores, buscan estudios, etc., coordina o traballo. A banda deseñada, ti chegas ás 9 ao estudio, estás ali cos tempos que teñas que ter para xantar ou para facer outro tipo de tarefas cotiás, pero o que é o traballo hasta as 10 da noite estás ti só ali diante da mesa sumerxido nesa historia. Entón, sexa que sexa, acaba marcándote. Entón, pasar 10 anos en ambientes, pois eso, melancólicos, nostálxicos, tal, acaba sendo un pesumio. Entón, tiña ganas de cambiar. Fixen un policíaco, que foron as presas fáciles, entón quedábame a aventura fantástica. E para a aventura fantástica tiña certamente un xogo que quería desenvolver, que era basicamente a idea da culpabilidade. Na psicoloxía moderna é un concepto que está moi denostado, e de feito, normalmente, cando comezas a falar co psicólogo, o primeiro que quere sacar de enriba é o sentimento de culpa. Entón, non tens que sentirte culpable por... Entón, como terapia psicolóxica, eu non son psicólogo, por tanto, non me vou atrever a criticar semellante iniciativa, non? Pero sí que penso que, asociada á responsabilidade, é necesario o sentimento de culpa. Falábamos de horrores, pois o que ten sucedido co personaxe do vosso libro anterior, pero podemos poñernos xa xogar a tirar por elevación, pois bueno, todo o horror da Europa nazi ou da Europa fascista ou tal, ou das purgas estalinistas ou de todas as purgas na China comunista de Mao. Todo eso, ademais da asunción de responsabilidades, penso que como non conleve pegado, moi próximo, un sentimento de culpabilidade de ter feito algo mal e de que eso é un horror en si mesmo, é moi difícil chegar a corrixilo. Porque, ao fin e ao cabo, a responsabilidade o vemos constantemente na vida cotiá. Bueno, é algo que cando falla, pois, bueno, sí, asumo a responsabilidade. Sinto moito, non volverá a suceder. Non, é necesario o sentimento de culpa, de decir, me cago en diola. Isto está moi mal feito. E se ti non vas para a cama con ese sentimento de culpa, pois eu creo que é moi difícil endereitar o rumbo. E iso quería asociar con un tema que sí que me interesábame moito, que é a relación do ser humano co planeta. E aí tamén chegar á conclusión de que os que dicimos que temos unha certa sensibilidade ecoloxista, normalmente cometemos un erro estratégico, que é agredir, por decirlo así, entre aspas, a quen non comparte esa sensibilidade. Entón, como nos poñemos furibundos, me cago en tal, como é posible? E é moi difícil convencer a ninguén a golpe de lavazadas. Poderás sometelo, pero dificilmente o vas convencer. E, en concreto, neste asunto da relación da humanidade co planeta, eu creo que hai moitísimos puntos de
debate e discusión nos que incluso coas persoas máis furibundamente contrarias ás sensibilidades ecologistas estaríamos de acordo. Porque, no fondo, todos pretendemos sobrevivir e que sobrevivan os nosos. E, por tanto, hai aí todo un espacio para chegar, polo menos, a acordos mínimos. Entón, quería contar unha historia que, de algún xeito, tocase ese tema, pero que buscase a complicidade de todo o lector. Non só do que tivese previamente unha predisposición favorable, senón de todo o lector. E, ao fin e ao cabo, tamén asumindo que isto é unha banda deseñada, non é unha tese doutoral, ningún traballo para que o publique unha revista científica, nin siquiera un traballo de socioloxía ou de filosofía, non? Entón, o que buscaba era eso, unha empatía por parte do lector respecto do tema. Entón, xuntando, digamos, eses dous ingredientes, cheguei á conclusión de que as religións, as crenzas, xogan xa con eses conceptos de culpabilidade, de responsabilidade. Prácticamente todas as religións de historia, todas as crenzas, xogan tamén con un triángulo que é o ser humano e despois seres que trascenden esa realidade humana que se agrupan en bons e en malos. E, curiosamente, tamén a tese de casi todas elas é que os que están do lado do mal son os que corrompen o home. O home acaba, a humanidade acaba facendo as cousas mal e cometendo crimes e cousas por influencia deses seres malignos, non? As malas compañías. Entón, bueno, nos que temos, de feito, a figura do demo é a máis extendida, seguramente, nas figuras positivas, pois temos anxos, temos fadas, temos duendes, etcétera, etcétera. Entón, pensei que sería unha tese interesante propoñer esa confrontación entre o ser humano e eses outros dous, digamos, bandos de seres máxicos, e facelo en base a esa responsabilidade sobre o planeta que están compartindo. E aí, bueno, xurde o núcleo de historia, que é a relación, pois, eso, dos seres humanos que na actualidade volven a entrar en contacto con seres dese outro lado máxico desta realidade do planeta, e que, ao fin de contas, o que van é pedir xusto ese axuste, non, de contabilidade, de, bueno, que ten pasado aquí, que tedes feito con isto que recibichedes, e cal é digamos, o pacto ao que podemos chegar entre todos. Bueno, o libro tamén vende ao mesmo tempo un libriño no que Miguel Anxo máis eu mantivemos unha conversa durante o confinamento moi longa sobre o seu proceso de traballo e podedes descubrir como traballa el no seu estudo, todo o storyboard do Pacto do Letargo e de reflexións, reflexións que non nos dá tempo, por desgraza, por os límites de tempo que temos hoxe no Culturgal. Agradecerlle a Miguel Anxo Prado que viñera ata Pontevedra hoxe, a pesar de peches perimetrais, etc. E animarvos a que lle botedes un ollo a este libriño que tedes aí fora a venta na Librería Paz, que tamén está aquí dando o callo pola cultura. Moitas grazas a todos e a todas. Gracias.
pero canto talento aquí xunto, mi madriña. Non marchedes porque nuns minutiños de nada vou estar a falar con Miguel Anxo Prado, que de seguro nos vai dar unha entrevista ben colorida. Vémonos agora. La bruja y sus poderes han desaparecido. Da igual. ¡Qué bien! Ahora vuelvo a ser yo. Seguramente o máis moderno, o que levou as cousas ao punto máis experimental, pois seguramente fora risas. Participan moitísimas, vale? Estes que teño aquí, estes libros que vedes aquí, son, digamos, un pouco os protagonistas, que cumplen como que están todas esas leas das letras. Pero non, ves esta revista que publica cada un pouco o que quere, vamos a oficina. Es muller, ven estudar á universidade. Poderás facer cousiñas de mulleres, como xa fixeron nos seus días mulleres bonitas como Marie Curie, Hola. Ángela Ruiz, Olimpia Valencia Hola. ou Tabita Barit. Que estás a facer, Marie Curie? Zarangallada. Descubrindo elementos radioactivos como radio de polonio para dar paso á física atómica nuclear. Falando de radioactividade, estás radiante. Grazas. Oh, Ángela Ruiz, con que estás enredando hoxe? Unha babecada, deseñando un prototipo de enciclopedia mecánica que renove os métodos pedagóxicos. Falando de deseño, un colar precioso. Sí. Que estás facendo, Olimpia Valencia? Chambonadas, sendo a primeira muller licenciada en medicina e con premio extraordinario. Falando de medicina, o fillo para cando? Pronto. Oh, Tabita, que estás? Nada serio, creando un sistema de roda giratoria de dentes postizos. ¡Voutes esnaquizar, miñoca!
Hoxe imos facer unha lancha coa cuncha dunha sepia. Tedes que ter a man unha navalla. Lembra de usala sempre baixo a supervisión dunha persoa adulta. E o seguinte material. Tomade nota. Unha cuncha de sepia. Un pauciño de 15 centímetros de longo e 1 centímetro de grosor. Un plástico duns 12 centímetros de alto e uns 8 centímetros de ancho. Ou unha folla de castiñeiro. Tamén valen doutras árbores con follas semellantes. Comezamos! Collemos o noso pau e aguzámolo nunha das puntas coa navalla. De seguido, espetámolo polo outro lado no centro da cuncha, sempre pola parte que ten a membrana para arriba. Chantamos o pau de xeito vertical e sen abanealo para os lados, xa que podería quedar frouxo e caer o mastro. Despois, dependendo do material que teñamos, podemos facerlle a vela de plástico ou coa folla de castiñeiro. Para iso, furamos a vela de plástico a uns 2 centímetros dun dos lados máis estreitos. Despois, espetámola no mastro e logo volvémola a furar a outros 2 centímetros pola parte oposta e chantámoslo ali. Así queda xa feita a vela. Estas medidas da vela varían segundo o tamaño da sepia, obviamente. De non termos plástico a man, ou se preferimos, procuramos unha folla grande de castiñeiro, magnolio ou unha árbore semellante. Este último recurso era moi empregado cando se facía na casa e xa coa cuncha lista, despois de ter papada a sepia ou de recollela na praia. E listo! Xa podemos botar a nadar a lancha. Se o fixestes ben, navegará como un prato. A nosa argallada de hoxe é un rinrán de noz. Que ferramentas imos precisar? Unha navalla, unha lima redonda e un arame con mango para traballar mellor e con menos esforzo. Lembrade que cando usedes as ferramentas debedes facelo baixo a supervisión dunha persoa adulta. E estes son os materiais que imos usar. 2 noces, que sexan o máis bonitas, grandes e iguais que poidades atopar. Moito melloras do país, que non fenden facilmente. Un pau dunha estela de madeira duns 8 centímetros. E que non teña corazón porque rompe con gran facilidade. É aconsellable o pau de salgueiro, sanguiño ou abeleira, porque son doados de traballar coa navalla. Un pau pequeniño duns 3 centímetros e un cordel duns 60 centímetros, fino e resistente. É moi axeitado o de coser as redes. A partir dunha esteliña duns 3 centímetros de diámetro, fendémola longitudinalmente en 4 partes, e dunha delas sacamos un pauciño de 8 centímetros de longo e redondeámola o mellor que poidamos coa navalla. Deste xeito xa temos preparado o eixe do rinrán. Podemos aproveitar agora tamén para modelar o pauciño pequeno de 3 centímetros e facémoslle un rebaixe no centro. Collemos unha das noces e na parte central da barriga facémoslle un burato tradeando coa punta da navalla ata que lle entre o pau moi axustado. Introducímoslle o pau no centro, de xeito que quede ben equilibrado o conxunto. Collemos a outra noz e facémoslle un burato en cada parte da barriga, sempre moi ben centrados, e que entre o pau ben folgado para que xire libremente. Logo facémoslle un buratiño centrado e xusto por riba do rebordo da barriga. Despois baleiramos a noz cun arame, introducíndollo polo burato e escarbellando ata que non lle quede nada de carne dentro.
Realizado isto, na noz dos 3 buratos, e para simplificar o proceso de montaxe, metemos a punta do fío polo burato pequeno e sacámolo polo grande, situado na mesma metade, a de arriba. Botamos man agora da noz empatada co eixe, e no rebaixe que fixemos antes, anoamos a punta do fío. Para facer o nó, collemos o fío por riba do rebaixe, dámoslle unha volta por baixo e a seguir facemos unha revolta e tensamos, quedando un fío para un lado e outra punta para outro. Anoamos fortemente, cortamos e xa queda seguro. Este nó chámase ballestrinque. Agora anoamos o outro extremo do fío no pauciño de 3 centímetros, xusto no rebaixe que lle fixéramos ao principio, para que non escape. Só nos queda montar todo o conxunto. Para iso tiramos polo fío atado e metemos o eixe polos 2 buratos da noz. Tiramos polo fío e xa está montado. Collemos a noz dos 3 buratos e damoslle voltas á noz fixada no eixe, até que chegue o pauciño ao burato pequeno. Segundo temos así agarrado por esa noz, tiramos polo agarradoiro e deixámolo envolver acompañando co movimento da man. Pola lei da forza centrífuga podemos volver a tirar e enrolarase de novo, rozando contra a outra noz do eixe e producindo un son característico. E a xogar co voso rin-ran. A idea para escribir Vampira de Biblioteca xorde cando souben que na Biblioteca Joanina da Universidade de Coimbra habita a colonia de morcegos máis descoñecida e probablemente máis importante do mundo. E digo máis importante porque eses morcegos teñen unha función decisiva, que é a de proteger os libros que hai ali dentro. E protexelos de que? Dos diferentes ataques dos insectos bibliófagos que se alimentan deles. Parecer un equilibrio de forzas. Os morcegos comen os insectos para que os insectos non devoren os libros. Hola! Rapaces, tomade nota. Reivindico a palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo inteiro a este tema. Hacía me ilusión compartir estas cousas con vos. Un mi casa ahora no ve.
Se redeseñamos o proceso de síntese fixoneuronal, poderemos xerar a vella. Cando teñamos a vella, os ciclos biolóxicos volverán ser reproducidos. É imposible. Non pense iso. Desactivémonos. A desactivación é a última opción. Debemos admitir o fracaso. Quero desinstalar os chips do meu cerebro. Non está a falar en serio. Desactívame! Nunca! Unha mazá é tecnoloxía pura. Para chegar a construíla, a natureza levou a cabo unha serie de procesos que ninguén inventou. O que máis me extrañou foi o das abellas. O das abellas? Tiña unha colmea na cociña. Noutra aldea, a uns 12 kilómetros, só fabrican bandeiras. En cada casa fan a dun país. A casa na que fabrican as bandeiras de España traballan moito máis. Tiveron moita sorte, porque cobran segundo a demanda. É que hai que desconectar! Hai que sair desta cadea do consumismo! É complicado, Temos que chegar a un acordo. Para iso viñeches, para mañá a danza. Para iso era mellor que non viñeras, podías aforrar a viaxe. Escolta. Pero por que che entra tanta presa por vender? Por que tes tanta ausencia? Déxame en paz. Antes chovía seguido, pasábase frío. Que deprimente. Agora os invernos son máis curtos e temos gran seguido. Ademais, con este tempo... Esta calor dá gusto. Moi bos días. Continuamos no espazo libro deste domingo da Culturgal tan atípica que estamos a vivir este ano e teño comigo a Miguel Anxo Prado. Que tal? Como estás? Hola, moi bons días. Mira, para os que nos están vendo dende a casa, temos un rotuliño, Sí. pero non nos colle tanta cousa que temos que contar sobre ti. A ver, resúmenos un pouquiño a túa longa traxectoria. A ver, se non o conseguichedes vos. Bueno, levo pois prácticamente 40 anos contando historias, sobre todo a través da banda deseñada e o medio no que máis me prodiguei. E, bueno, ao longo da miña carreira, pois prácticamente toquei todos os paus posibles, fixen humor, fixen ciencia ficción, fixen costumismo, fixen intimismo, fixen incluso algunha historia de terror, e últimamente fixen incluso policíaco e aventura fantástica, co cal, pois, bueno, teño prácticamente todo percorrido. Eu quería que esta entrevista fora colorida, entón quero que me digas como te definirías ti cromáticamente. Cromáticamente, pois casi diría que estes son a miña seña de identidade. Os violetas e os verdes, esmeraldas e auga marina, pois poderían funcionar. Ti recordas cal foi o momento no que dixeches quero dedicarme a isto? Sí e non. Tiña claro que para min debuxar, pintar e contar historias era unha paixón e que o faría toda a miña vida, pero foi xa pois, cunha certa idade, tiña 20, 21 anos, estaba estudiando arquitectura, cando, por un lado, entendín que aquela paixón podía ser tamén un medio de vida e que, por tanto, podía dedicarme profesionalmente a elo. E inicialmente comecei no mundo da pintura, pero a banda deseñada foi ocupando moi rapidamente cada vez máis espazo e máis tempo e acabou sendo o prioritario. Pois eso, sobre os 20, 21 anos. Disme que estabas estudando arquitectura, entón igual foi un disgusto para os teus pais. Foi no. Eu deixei a arquitectura en cuarto e
e foi moi difícil para eles de entender, pese a que o amor pola arte era algo que eu recibira directamente do meu pai, que foi sempre un auténtico apaixonado da arte en xeral e da pintura en particular, e foi que me levou as primeiras salas de exposicións, os primeiros museos, pero sí, foi difícil de asimilar. Tú eres coruñés, pero creo que de neno estuveches moito en contacto ca Terra Chá. Con que cores describirías a Terra Chá e Coruña? Que boa información, manexades. Sí, prácticamente 17, 18 veráns da miña vida paseinos na Terra Chá, en Guitiriz, e ata tal punto o meu vencello con aqueles espacios era brutal, que eu na escola de pequeno, con 6, 7 anos, cando preguntaban o típico, a pregunta do mestre, da maestra, pois, de onde sodes cada un, e eu decía que era de Guitiriz, pese a que, en realidade, pois, nacera na Coruña e sempre vivín na Coruña, non? Pero para min era o paraíso. Os veráns era o equivalente ao paraíso. Para min, a Terra Chá é a cor, ese verde particular que ten, que está entre o toxo e as queirugas, as ucis, que é un verde que non son quen de definir con palabras, pero que sí que o sei pintar, evidentemente. E despois os tons ocres das partes de rochas e de terra. A Coruña hai dúas cores que teño especialmente marcadas. Un é o branco de toda a fachada das galerías do Porto, e en xeral hai moita arquitectura na Coruña que é branca, e as gaivotas omnipresentes, que son tamén dominantemente brancas, e despois a cor do mar, que vai do verde ao azul profundo, dependendo dos días e do sol, non? Pero serían esas dúas cores. Moi ben. Eu estou segura de que neste 2020 tan atípico que nos tocou vivir, durante esa cuarentena tan larga, máis dunha persoa descubriu unha paixón e descubriu que lle gustaba ou que se lle daba ben pintar ou debuxar. Que descubriches ti durante esa cuarentena que nunca experimentaras e que te atreviches a facer? Non fixen nada novo, a verdade. Non fixen nada novo. Descansaches. Sí, non. Descubrín precisamente que tiña unha vida francamente magnífica. Que as circunstancias nas que traballo, nas que vivo, nas que desenvolvo a miña vida cotiá, son francamente favorables, e gozo prácticamente de todas as ventaxas de estar relativamente perto dun centro urbano como pode ser Coruña, pero ao mesmo tempo do privilexio que temos en Galicia, no norte de España en xeral, de ter a natureza tan pegadiña a nós, non? Entón, nós vivimos prácticamente no rural, estando a 15 kilómetros de Coruña. E o que descubrín foi que casi non notaba ese confinamento, que a miña vida cambiaba moi pouco, o cal, xa digo, fun consciente de que era un privilexio. Non tive... É que non cambiou. Contaba antes, ás 9 da mañá vou para o estudio, ás 10 da noite baixo, e no medio ou vou ao supermercado, ao zapateiro, ou ao banco, ou dos días que tocan. Eu seguín facendo prácticamente con pequenas excepcións durante todos estes meses. Polo tanto, foi francamente moi levadeiro. E xa que estamos falando de cores, con que cor pintarías este 2020? Non me seas negativo. Non quero ser moi negativo e non vou escoller o negro absoluto, pero sí que o pintaría en grises, pero completamente. Penso que foi por moitas cousas, non só pola cuestión da pandemia, pero
en xeral, volvendo tamén ao que decía antes, entendo que hai que ser positivos e optimistas para facer os esforzos para sair das malas situacións. Pero penso que psicolóxicamente pode ser perigoso non recoñecer precisamente a gravedade das cousas. Creo que todos os acontecementos que houve ao redor da pandemia e todas as convulsións de tipo social, político, o que nos demostraron foi que a nosa realidade, a nosa estrutura social, a nosa organización mundial é moito máis feble do que nos pensábamos. Entón, creo que debemos lembralo sempre. E penso que debemos ter claramente marcado este ano como un ano realmente problemático no que todas as nosas feblezas, todos os nosos erros saíron á luz e quedou claro que aínda temos moito por facer. Por suposto. Imos ser un pouco positivos e pensemos que pronto poderemos volver a viaxar. Entón, como última pregunta, quero que me digas que primeira viaxe de prazer che gustaría facer. Pois nós temos un agarimo moi especial por dúas partes de Europa. Unha é a Toscana italiana, a parte do Chianti, que é a Toscana interior, moi rural tamén, moito menos turística, e outra é tamén a Provenza interior. De algún xeito poden lembrar a Galicia nesa presenza constante da natureza, pero ali co agasallo engadido do sol no verán. As dúas teñen bons viños, ademais, moi bons viños, co cal sería xoguete completo, xoguete comansi, non? Ter boa comida, bons viños e esa posibilidade, como ti decías, de viaxar e ter esa sensación un pouco de sair do furado, non? Inda que despois sentimos enseguida a necesidade de voltar a cova, non? Ao tobo, pero sí, sería calquera das dúas unhas viaxes francamente desexadas. Pois esperemos que falte máis ben pouco que moito. Dende aquí desexámosche un magnífico 2021 e que nos volvamos a ver de hoxe nun ano. Moitísimas grazas. Moitas grazas por acompañarnos. Desta entrevista colorida imos ir a outra nuns minutiños de nada con Xurxo Souto.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflite a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano. Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, a vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nacín aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Eu son donde nacín e amo o sitio donde nacín. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora o una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and flow. Mirabeo. Confiamos en las ideas. Bos días, seguimos neste espazo libro e agora teño comigo a Xurxo Souto que nos ven falar do seu último libro Pangalaica, Recortes Poderosos. Que tal, como estás? Emocionado de estar aquí neste templo do saber e neste tempo das historias bonitas. É unha excusa perfecta para sair da casa. Como levaches este ano de pandemia, esta cuarentena que nos tocou vivir? Pois leveina, xa que estaba nun contexto negativo, leveina moi ben porque estive falando moito tempo con as miñas fillas e porque me deu pé para escribir este libro. Aparte, aprendín a tocar o saxofón. Ai, mira, Pégale maravilloso. duro, Ramón, pégale duro e cerrao. Se que estou Entón, feliz. super positiva Sí, para señor. ti a cuarentena. A ver, por favor, é un tempo moi grave de desacougo social, pero o único que temos é iso, é tempo. E, polo tanto, o inteligente era saber investilo. Por suposto, inda que é grave o que estamos a vivir, sempre temos que sacar algo positivo, así que, pois, mellor falar do positivo. Vexo que, bueno, que estás encantado, que aproveitaches moito tempo, pero hai algo que botaras en falta de antes do COVID? A ver, somos un pobo de artistas. Somos de condición natural talentosos. Boto en falta os escenarios, a música, compartir, bailar, choutar. E os romanos falaban dos galegos que era ese pobo que lle aplicaban o bater e peden.
que se dedicaban a bailar. Necesitamos iso, esa coreografía do cosmos, e dos amigos e das amigas. Cada un levamos isto pois como podemos, escapamos como podemos. Ti serías dos que se iría ao monte para despejarte un pouco? Vamos a ver, levamos isto como podemos e escapamos isto como podemos, pero só temos unha solución a isto, que somos nós mesmos e nós mesmas. Non agardemos grandes cuestións dende as alturas. Entón, o noso talento está aí, e temos que poñerlo en funcionamento para inventar o futuro. E, polo tanto, sí, marchémonos ao monte, pero para crear, non para fuxir. Por suposto. Como músico, como me describirías ou como percibiches ti os sons que definiron unha cidade como A Coruña nos tempos do confinamento? Mira, é curioso e é fermosísimo. Na Coruña, como en Vigo, no silencio das máquinas dos seres humanos, soa pleno o son propio da cidade, que é o son do mar. Todo Monte Alto soaba ao Océano Atlántico. Na Coruña está dicindo Orzán, Orzán. En Vigo está dicindo Berbés, Berbés. É unha forma de reencontrarnos con a nosa propia esencia. Non vivimos na fin da terra, vivimos no centro do mar. Un clamor do cosmos. Que bonito. Ti que ves tan contento e ves tan positivo, deixenos unhas palabras así positivas de cara ao 2021. Bueno, a palabra positiva é somos nós. Este é un país con moitos problemas. É un país absolutamente incomunicado con nos mesmos. Un pouco a conclusión deste libro é que estamos cheos de talento, pero estamos incomunicados. É un negocio en comunicación. Coruña-Vigo, chámase AP9. Pero diante desas macroestructuras negativas, o poder das persoas. E acudo a ese verso de César Morán, que asinaba cada un destes artigos, finalizaba cada un destes artigos, en homenaxe a Álvaro Cunqueiro. O verso é: haberá primavera. Esther, haberá primavera. Haberá. Pois moitas grazas, estaremos nun Sintres contigo presentando este libro que nos traes. Non marchedes porque en nada volvemos e mentres podedes aprender cousiñas interesantes cas pílulas de Ciencia Express que nos trae o CSIC. Prezado e ben querido persoal, benvidos a este CSIC Express, edición especial desde A Culturgal. Temos por diante uns minutos de música refrescante, con contidos de ciencia ben interesantes e cunha intérprete que deixa pegada. Eu son Luisa Martínez, responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Grazas por estar aí. A nosa convidada de hoxe, Trinidad Martínez, saltou a fama no confinamento a través do seu canal de YouTube. Ela é a responsable dos chamados concertos desde a casa, nos que Trinidad compartía coas súas composicións os seus pensamentos profundos e as súas inquedanzas. Defínese como activista e cantautora medioambiental e precursora do chamado folk concienciado. Bo día, Trinidad. Benvida. Grazas, moitas grazas. Bueno, moitísimas grazas a ti por invitarme ao programa e ao Culturgal tamén por invitarme, que é a primeira vez que salgo na televisión. Estou un pouco nervioso. Non te preocupes, Trinidad. As túas letras son inquietantes. Os solos, o tema que vas a interpretar a continuación, transmite unha mensaxe moi fonda. En que te inspiraches para compoñelo? Bueno, primeiro dicirte, Luisa, que, vou a sacar un disco. Esa era a canción, a primeira canción do disco, non? Pero o disco vai se chamar, lle chamaban Trinidad, como meu nome. Moi ben. Inspireme para este tema, pois unha vez paseando polo centro da miña cidade, pois notei que había unha florciña pequena que saía do asfalto.
Podeste creer do asfalto? Entón, dixen eu, aquí pasa algo. Quero dicir, que hai embaixo? Debaixo do asfalto, que hai? Claro, informeime sobre o asunto. E sabes o que pasou? Que non hai nada. O sea, quero dicir, sí, hai algo latexendo aí abaixo, pero que é toda oscuridade. Aquí non, o sea, debaixo do asfalto, das autoestradas, dos edificios, de todo, pois hai solo. Pero aí non pode medrar ningún árbore, nin nada. O sea, quero dicir, están aí abaixo, sen luz. Non hai nada. Trinidade, moitas grazas por estar hoxe aquí con nós. Adiante, o escenario é teu. Non podo irme sen antes saudar. Teño que saudar as miñas amigas e compañeiras da coral, a Gaivota de Mos. Bueno, é a miña profesora de canto, Charo. Me encanto. E tamén teño que saudar aos meus seguidores nas redes, que son uns amores. E tamén a miña gata Micha e o meu can Rosco. Mac, mac. É que o son que fai a pelotiña co que xogamos. Sí, grazas. A continuación, imos escoitar o tema Os solos. Neste tema, Trinidad chama a atención sobre a importancia que ten como recurso vivo, tamén na seguridade alimentaria, na conservación da biodiversidade e na loita contra o cambio climático, entre outras. Oh
E coa intensidade de Trinidad Martínez e o seu folclore concienciado, pechamos este CSIC Express desde a Culturgal. Vémonos pronto. Ata entón, adeus.
Pensaba eu durante os momentos máis duros deste ano tan atípico que nos tocou vivir, canta literatura se estaría creando. E por iso creamos nesta Culturgal o bloque Culturgal en Pandemia. En primeiro lugar, temos Pandemia, do pensador do que todo o mundo fala, Slavoj Zizek, publicado por Galaxia, e ca presenza do seu tradutor Carlos Aymerich. Logo, estaremos ca editorial Catro Ventos, que nos trae 70 ideas para a pospandemia. Estarán con nós algúns dos seus autores, Francisco Sampedro e Fernando Ramallo. O xornal Praza Pública contanos en 10 gráficos a pandemia en Galicia, como se viviu, da man do seu director David Lombao. E xa para rematar este bloque sobre pandemia, sairá Xurxo Souto, co que xa estivemos antes falando, que nos transmitiu moita enerxía positiva, e estará a falar co editor Francisco Castro. Agora diría adiante ca pandemia, pero casi mellor que non, adiante ca Culturgal. Moi ben, pois non imos decir adiante coa pandemia, pero sí que o que imos decir é que a pandemia non nos impide ir para adiante. Despois da lavazada inicial que supuxo o peche de prácticamente toda a actividade que tivera que ver coa cultura, e aínda seguimos bastante pechados, é unha proba este Culturgal que é milagroso que se faga, pero que, bueno, nos gustaría que fose de outra maneira. Todos entendimos que había que seguir adiante, e unha das maneiras de seguir adiante era aproveitar o momento pandémico para reflexionar sobre a pandemia. Aí é cando aparece a proposta de traducción deste libro, Pandemia, de Slavoj Zizek, que fixo Carlos Aymerich, que está aquí comigo, unha persoa que coñecedes todas e todos moi ben, unha persoa que leva moitos anos na política activa, no mundo universitario, perdón, tamén agora na traducción, antes de empezar, comentábamos que hai quen se entretén facendo mandalas e hai quen se entretén facendo traduccións de libros. Estamos moi contentos de publicar este libro porque se fixo a fume de carozo. Realmente é casi unha milagre que o pudiéramos facer tan axiña, que el fixese a traducción tan boa e tan rápida e que ao mesmo tempo nos fosemos quen de poñer o libro no mercado. O libro acaba a semana pasada chegar a súa segunda edición, o cal tamén nos demostra o interese que hai na xente. É lóxico, porque estamos falando de Zizek, que é un dos intelectuais máis importantes da actualidade, pero tamén pola propia maneira en que o libro nos fai reflexionar. Coido, desto vos falará moito mellor Camín, Carlos, que ides atopar, cando collades o libro, reflexións cando menos perturbadoras. Comentaba eu a Carlos antes de empezar que eu quedei especialmente tocado, e o que lle pido a un ensaio é que me toque de alguna maneira, que me obrigue de alguna maneira a replantearme cousas que tiña ou que eu pensaba que estaban ben establecidas na miña cabeza, ou que me obriguen a adquirir ideas novas, cando ao final do ensaio di Zizek que isto da pandemia é simplemente o primeiro round dun combate de boxeo durísimo que a natureza vai xogar contra o ser humano. Cedo a palabra xa a Carlos Aymerich, o traductor do libro, e será que mellor vos poderá presentar esta pandemia, a COVID-19 sacode o mundo, que publicamos na editorial Galaxia. Ben, pois, obrigado, Fran. Moitas grazas tamén á organización do festival por contar comigo, por este convite. Bueno, eu, antes de máis, un pouco explicar, comentaba Fran, por que me dá eu por isto de traducir, non? A cuestión é que eu estaba intentando escrever algunha cousa, reflexionando precisamente sobre esta cuestión da pandemia, tamén desde o mundo do dereito, que pasa que xa estaba a cousa, bueno, bastante tratada, que é o dereito de excepción, etcétera, etcétera. E, bueno, eu creo que tamén é un exercicio de modestia, cando un lee moitas cousas e pensa que non ten nada original que escrever, que non sexa só polo prurito de colocar aí, non? Bueno, pois é mellor verquer para o galego e facelo da forma en que se fixo. Inicialmente o fixen para min, pero tiven unha conversa con Inma Valeixe, despois Antón Vidal se interesou e dixe, estás traducindo isto, espera que falo con Antón. E, bueno, púsose a engrenase toda, non? A traballar, foi unha coincidencia feliz, e o libro puido sair, pois, ao mesmo tempo en galego que en español e catalán. Seña que é un camiño que eu creo que tamén compensa seguir. Houbo outras coincidencias, comentaba antes Fran, a min tamén me serviu, aparte de, bueno, un exercicio intelectual, o da traducción para min, supón facer algo que está regrado. Bueno, sabes que tes
que traducir aquilo, que tes un texto pechado, tes que reflectir sobre a lingua, sobre o galego. Tamén na cuestión da lingua empregada houve unha negociación aí cos editores que fixeron tamén un traballo magnífico e eu confeso a miña influencia tamén do portugués, en especial do portugués do Brasil, bueno, pois por razóns profesionais, por razóns tamén de afectos, non? E aí hai unha persoa, unha muller de Brasil, pois que tamén ten moita influencia neste libro e que seguramente verá pois expresións como se as cousas virasen a pior, bueno, utilizar, que eu creo que tamén é bon para a escrita e os estilos literarios en galego introducir estas cuestións. Entón tamén quero agradecer a Eloise pois esa influencia. Presentar este libro agora, claro, obrigoume a revisitalo 6 meses máis tarde, non? Eu confeso que cando comecei a ler o libro, porque comezou como empecé a ler o libro en inglés, empecé, bueno, a tomar notas, pois vou me animar a traducilo, eu non tiña nin tanto medo, nin era tan pesimista como o Zizek, confeso. Eu creo que se algo destila o libro é que Zizek, bueno, pois é unha persoa dunha certa idade, ten medo, é lexítimo que o teña, e non, eu nin siquiera, estamos falando de marzo, que cando ele escreveu, é unha especie de autoconfinamento, ele está no Reino Unido, a mellor mostra de amor que meus fillos poden facer por min é non me visitar, non? Bueno, el dicía que o virus chegou para ficar, que non vai ser unha cousa episódica, xa daquela, marzo, non? Que son as últimas referencias, marzo, primeiros de abril, as últimas referencias que ten no libro, el xa falaba dunha segunda vaga, dunha terceira vaga, era bastante escéptico non canto a iso, dicindo, bueno, xa veremos, non creo que no outono non estexamos así, pero, bueno, pois tiña razón. Cal é a tese fundamental? Eu creo que a tese fundamental, pasa que isto é resumir todo moito, é que esta crise demostrou que, ou está a demostrar, que o capitalismo globalizado actual e o mercado son incapaces de lidar coa pandemia. Non foron capaces, con mecanismos, digamos, rotineiros de mercado, de dar unha solución ás demandas sociais, sanitarias, económicas que a pandemia coloca, que a pandemia levanta. Iso obriga, como pasou tamén no 2008, polo menos até que a crise de 2008, a crise de débeda se converteu nunha crise de débeda pública, a adoptar medidas excepcionais que rompen o que é a ortodoxia do mercado e a ortodoxia capitalista. Entón, o que di Zizek é, vale, moi ben, o que pasa que como estas medidas que os diferentes gobernos, sexa cal sexa a súa cor política, están adoptando, eles pensan que son medidas excepcionais, pero esta situación non é excepcional, non é episódica, senón que vai ser permanente, como di el, vamos camiñando cara a un mundo viral, non vamos voltar á normalidade, se a normalidade entendemos como o que había no mundo pre-pandemia, pois daquela é necesaria unha nova organización económica e social global, el tamén fala diso, non? Frente á globalización capitalista, unha globalización, el tamén fala de máis modesta, pero que supoña que os eixos ou os valores desa globalización pois non seña o lucro, non sexa a concorrencia, senón a solidariedade, a cooperación, pero non por unha cuestión romántica, el non fala, cando pon do comunismo como alternativa, non fala de construir, digamos, da crítica ao programa de Gotha de Marx, unha especie de paraíso socialista, non, el fala de frente ao capitalismo do desastre, tomando aquilo de Naomi Klein, o comunismo tamén do desastre. Porque o capitalismo non vai ser capaz de lidar con isto, vamos ter que converter en permanentes ou, polo menos, establecer algunhas liñas de organización global, pois, el fala da OMS, el fala da cuestión tamén sanitaria, da cuestión económica, de como isto, a pandemia tivo algúns efectos colaterais beneficiosos en termos de reducción da contaminación e das mortes asociadas á contaminación,
ou tamén de cesamento das guerras e das actividades bélicas, da que agora parece que se retoma unha vez que se relaxa o tema pandémico, sabemos en Armenia e en outros lugares. Ben, aí a cuestión, porque, como comentaba Fran, o libro eu creo que é no bon sentido provocador, digamos que el desenvolve, de forma entrelazada tamén, o seu razoamento en tres eixos. O tema, poderíamos decir, o eixo sanitario ecolóxico, porque ele entende que non basta, cando falamos de unha nova organización da sanidade, unha nova organización da saúde, dos cuidados, pensar só nas persoas, pensar só na humanidade, entende que hai que introducir tamén a variável da natureza, aí ten todo este tema da ensamblaxe, etc., a variável económica e social, como se organiza todo isto para... E logo a psicolóxica. Esta é unha cuestión tamén moi de Zizek, toda esta pegada de Lacan, da psicanálise, como razoamentos que fai nos diferentes capítulos do libro van nese sentido, e a conclusión de todo isto é que frente a algúns discursos que din, bueno, estamos nun tempo de pandemia, de confinamento, confiemos nos gobernos, a resposta non ten que ser política, hai que pôr o foco na responsabilidade individual, el di que, sen presuízo da responsabilidade individual, hai que, desde logo, ter unha actitude política, porque da forma en que nos organicemos, da forma en que lidemos non só con esta pandemia, senón coa crise ecolóxica que vai traer o cambio climático, etc., son decisións políticas. Esa é outra, tamén non é novo en Zizek, tamén estaba no libro de Zizek sobre Lenin. O que ven decir é, bueno, se agora está acontecendo que hai un ano achábamos que era imposible que sucedese, porque se nos chegan a preguntar a calquera de nós como vos ides ver dentro dun ano, pois nen pensaríamos, na cuestión da pandemia, nin na cuestión das decisións que se adoptaron para facerlle frente. Prácticamente en todos os países, asegurar ingresos para as persoas prácticamente incondicionais, etc. Ben, entón, el di, se estamos en tempos nos que acontece o imposible, eses tempos tamén exixen de nós que pensemos e que apliquemos o que até pouco era imposible en termos políticos. Se estamos en tempos de cambios radicais, é necesaria tamén unha política radical no sentido de cuestionar e de sair dos marcos do costumeiro, da ortodoxia. Por qué? Porque el di que senón, frente a isto que xa cada un, pero eu son o traductor simplesmente, pode ser exagerado e chamar de comunismo ou non, di, a alternativa non vai ser, digamos, unha barbarie estilo Mad Max, nun mundo posapocalíptico, bueno, todas estas series que temos distópicas, xa remato, senón o que el chama unha barbarie de rostro humano, que puidémola ver. E a barbarie de rostro humano ven ser un nazismo, bueno, presentado dunha forma máis amável e fundado en razóns científicas, pero desde logo desprovisto do que son os valores éticos pouco herdados de ilustración que todos máis ou menos. Por exemplo, quen vai cuestionar que teñamos que sacrificar as persoas idosas, as persoas máis débiles en nome da ciencia? Pois non. E a partir de aí será o inmigrante, será a persoa que non sexa productiva, será o discapacitado, etc. Algúns relampos diso, algunhas visións diso xa tivemos nas medidas que se parecía que podían adoptarse nos momentos máis álxidos da crise. A quen lle damos os respiradores? A quen sacamos da UCI en caso necesario? Entón, esta sería un pouco a cuestión. Xa digo, se a isto, como di Zizek, se lle pode chamar de comunismo ou non, bueno, pois convídovos a ler o libro e a discutilo con el. Eu son simplemente o traductor, espero que non o traditore, non? Como di... Non, damos fe de que non. É unha traducción excelente. Ben, pois moitísimas gracias, Carlos. Nada, teñamos 15 minutos moi ben aproveitados. Convidamos vos a todas e a todos a chegarvos a este ensayo de Zizek, a este pandemia, a COVID-19 sacou do mundo, que, como vos digo, nos está sorprendendo polo éxito,
porque non é moi habitual ter que reimprimir un ensaio, e moito menos un ensaio tan actual e tan pegado á realidade como está sendo isto. Moitas gracias. Moi ben, pois seguimos aquí neste espazo libro do Culturgal 2020. Estamos nun bloque que pode soar raro, bloque pandemia, bloque pandémicos, e en realidade son libros, accións que nacen abeirados a esta tragedia que, sen embargo, o convertimos nalgo positivo. Un desas mostras é este libro que agora presentamos aquí, este Pangalaica de Xurxo Souto, que está aquí comigo, recortes poderosos que acabamos de publicar na editorial Galaxia e que está tendo un éxito realmente notable. Non nos sorprende o máis mínimo, porque sabemos que todo o que toca Xurxo Souto pois sempre termina indo moi ben. Bueno, antes de empezar este diálogo de 15 minutos urxente que imos facer, quero deixar constancia, agora que sei que hai varios miles de millóns de persoas véndonos do outro lado
en directo e outras que nos dan despois, que estamos diante de dous representantes gloriosos da xeración dos 66, un rapaz de Monte Alto e un rapaz de Teis, Coruña, Vigo, que como el leva moitos anos mantendo, e se di no libro, pois son en realidade, vistas desde o mar, son a mesma cidade, non? E realmente, pois, eso queda bastante claro tamén durante o libro. Entón, casi preferiría, Xurxo, que empezaras ti contando como naceu este libro. Pois, efectivamente, naceu no contexto da pandemia. Estaba, nese momento non podíamos facer nada, pero tiñamos tempo. Pero antes, se me permites, quería facer un recordatorio, porque Pangalaica son recortes de ruta, e esta contorna, na miña biografía, ten tamén un momento importante. Foi a homenaxe a John Ballan. Estábamos aquí, e aparece John Ballan, xa non se pode mover, estaba sentado, e dixo, que fracaso, que fracaso. E insistiu, que fracaso. Aquí non hai gente ninguna. La gente está en la calle. Esto está lleno de personas. Pois é o que acontece, de que estean as butacas sin xente baleiras, sei que estamos rodeados por unha multitude de persoas que queren compartir a palabra e a emoción. E iso, estaba na miña casa, botando unha soneca, mes de marzo, chamoume María Abelleiro de Nos Diario, Xurxo, coa pandemia non é actividade cultural, podería escribir un petisco aí? Sí, claro, era a hora da sexta, non lle ia dicir que non. E pensei que iban ser unhas semanas, fun encanando, iba escribindo, e de repente chámame, wow, Francisco Castro, Xurxo, podes facer un libro? Wow, neno, pero que me contas, non? E entón aí xa cambiou o perfil, porque deixou de ser unha entrega que miraba só ao día seguinte, e comecei a escribir unha cosmovisión do que entendo eu que este país, o que é Galiza. A cosmovisión que temos é a que nos dá o ensino. As miñas nenas teñen 11 anos e o ensino é mi madriña. Hai que matizar. Por exemplo, en historia non lles explican o reino suevo. No, é que eu creo que terminamos todos indo á universidade e non temos ni idea de historia de Galicia. Eu creo que non se conta en ningún instante, non? É unha anécdota xa, pero que no Reino Suevo naceron as parroquias e freguesías, a distribución no seu territorio. Temos unha visión do que é a nosa contorna e a quen lle guste, pois vai a Santiago 25. Como músico, é a sorte que teño. Andei polo país adiante e encontrei-me con moitas persoas, moito talento e moita vida. Entón, conto historias, penso algunhas bonitas, divertidas, curtas, eso foi importante, para min escribir curto. Por exemplo, para citar unha, o señor Cociña, que viaxou a Argentina, levaba o acordeón día e noite, nunca se separaba del, e a xente pensaba que levaba acordeón porque tocaba moi ben, alén diso, porque levaba un tesouro dentro. Dentro do fol levaba medio kilo de azafrán, que valía máis que ouro. Entón, se lle daba moito ao fol, cheiraba un pouco. Entón, estivo a viaxe toda tocando cancións italianas. Sapore di mare, sapore di sale. Co cal se convertiu verdadeiramente no barco do amor. Ou a historia de Finita Gai, a primeira muller que subiu un palco da festa nas Mariñas, que triunfou nas Mariñas, marchou a Venezuela, casou con un repunante, que a puxo fora do palco. Agardou a que morrese o home repunante, 30 anos agardou, era costureira cosendo, e todos os cartos puxos nunca foi concerto en Tabeallo, e triunfou. Decíanlle que era unha vella, e dixo, vieja, pero bien plantada, e conmigo tienen canciones e más nada. Pero tamén, o libro ten esa outra parte de descubrir o país. Un país maravilloso, absolutamente incomunicado entre nós mesmos. Teis Labañou, Coruña, Vigo, un país onde é un negocio en comunicación, chamase a P9. Claro, como pode ser o eixo central que nos ten que unir en ideas, en economía, sexa un negocio privado? Por que estamos dentro da periferia dun Estado? E por que o gran eixo de comunicación que temos non existe para os terrícolas? Falo do mar. Diante de nós pasa a vía de comunicación da mercante máis importante do mundo. E non o sabemos. Sabe o produto interior bruto, que é moi importante, pero non o sabemos. E só nos enteramos cando hai unha marea negra. Viches que estes días hai un problema aí, meteron un gasero no Porto da Coruña. Entón iso, é dende a humildade da miña visión, contar unha idea diferente deste país. Eu hai algunhas historias que quero que nos contes aquí, porque unha das conclusións que se sacan lendo o libro non ten todas as pezas, todos os artigos que ti fuches publicando durante eses meses, senón que eu lle pedín que fósemos os que non foran estrictamente circunstancial, que non dependesen da noticia do día anterior, non? Dicíache que unha das conclusións que se sacan é que no recuncho máis
disparatado do país, aparecen artistas que hai por todas partes. É unha especie de frase que repites unha e outra vez, non? O sea, haberá primavera, pero tamén dis, somos un pobo de artistas. E quería que nos falases aquí da presencia do Punky do Barco, porque me parece unha historia que resume bastante ben ese poderío que hai dentro deste libro. Sí, somos un pobo de artistas, esa é a clave. É que eso falamos, ten moito que ver con esa inadecuación entre o que somos e o que nos din os grandes medios de comunicación que somos. Iso de a fronteira entre a cidade e a aldea, é mentira. A fronteira entre Vigo e Coruña, é mentira. Iso de que somos un pobo máis ben apoucado, que os divertidos son os andaluces, que sí que o son, pero nós tamén. O que pasa é que durante moito tempo a primeira condición para subir aquí a este escenario era cambiar de lingua. Sí. Xa xogábamos con desventaxa. Entón, claro, onde vas, hai talento. E unha vez, dende Coruña, fomos ao barco de Valdeorras. É moi difícil saber na Coruña o que está pasando no barco de Valdeorras, sobre todo de 30 anos. Chegamos ali, había un palco precioso, carón do río Sil, fixemos as probas de son, fomos tomar un vaso, poden ser dous, e o remate, cando chegou o momento, o batería de tocar, dixo as palabras máxicas, 1, 2, 3, 4, dalle! En ese momento, moito máis forte que os amplificadores, escutábase auga, sí, música non, auga, sí. Unhas señoras con as cazolas protestaban porque o Concello tiña problemas coa traía de auga. E protestaban onde máis amolaba, nun acto cultural. Saben o escenario, diante do micrófono estaban creches, afoutas, non podíamos tocar, estamos totalmente deprimidos. E de súpeto, abriuse un rego no medio delas e apareceu eu. El, Graciano, o Punky do Barco, chupa de coiro, 3 cravos xantados cara arriba, Crista Punky, levaba unha guitarra eléctrica ergueita como o indio Jerónimo nas películas. Foi avanzando, situouse no medio do escenario e dixo, tranquilos nenos, mañán vou a misa de 12 berro, auga, sí, misa non, auga, sí. Tocamos, pero, en fin, foi un alivio e comezou unha amizade e, sobre todo, que ese territorio barco de Valdeorras forma parte da miña biografía. Conclusión, somos un pobo de artistas, non hai cousa máis bonita no mundo que ter un conxunto musical. Desde logo. Os que leades o libro ides descubrir unha manchea infinita de personaxes moi interesantes. A gran parte deles, case que todos, xente anónima, que agora é menos anónima, porque a levaches o xornal e agora quedan aquí no libro para sempre, pero logo tamén hai xente que fixo grandes cousas, que ten moito recoñecemento, pero mellor non todo o que se debería no noso país, non? Nese sentido, creo que é moi interesante a reivindicación que faz de Alexandre de Fisterra. Por suposto. Alexandre de Fisterra, para o común, é o inventor do futbolín. A velas vir, pero iso era o ápice dunha vida, dunha biografía e dunha actividade cultural extraordinaria. Cando coñecín, parecime unha mistura entre Valle Inclán e Corto Maltés. Un dandy, como Corto Maltés, e un verbo florido, como Valle Inclán. Na súa biografía, marcha a Ecuador, despois de marchar a Francia, e dixe, pero que facía vostede en Ecuador? E dixo, Ecuador, latitud cero. Que bello nombre para unha revista de poesía. E foi a Ecuador, e logo vai a México. E ali, monta a fábrica de futbolíns, convírtese en editor, a colección Finisterre, editor de León Felipe, levaba aquel selo, estos libros han superado la insidia de la censura franquista. E dicía él que todos os sitios como editor nunca fora só gañera cartos, pola parte que che toca polo gremio, con un libro que era a novela de Cantinflas. En fin, unha persoa maravillosa, e agora estamos vendo esa nova, eses amores con Frida Kahlo, non o sabía, pero non me sorprende, porque era un auténtico dandy. Cando foi a Feira das Mentiras, no ano 92, que organizara Manu Chao, pois fixera un festival, un campeonato mundial de futbolín, e ele tiña que entregar o premio aos gañadores. Xa tiña 80 moitos anos, empeñouse en velar unha muñeira. E dixen, pero así como os vascos bailan o aurresco, nos temos que velar unha muñeira. Bailou a muñeira, o home estaba arfando, e para collerse folgos, dixenlle, a ver, diga unhas palabras de despedida, dixo el. De remate, dixo el. De remate, que continúe! Pero falando de personaxes, podo dar unha noticia bomba? Veña. Porque no libro reivindico a ela, onde que non se vexa, Luisa Villalta, poeta en tono maior, teórica da literatura en tono maior, que publicou hai anos un libro que debía ser fundamental en todas as escolas, ao outro lado da música e poesía. Como todas as literaturas, e nomeadamente a literatura galega, a música e a poesía é o mesmo. A literatura galega comeza coas cantigas medievais. Os séculos escuros mantense nas cantigas populares. O gran monumento do Rexurdimento, o primeiro monumento, Cantares Gallegos. Entón, como se nos pudo explicar a literatura galega
en clases silientes, en silencio. Ela racha con todo iso. Ese libro ten que ser unha referencia de consulta na universidade, nos institutos e na primaria. Noticia bomba, ese libro estaba descatalogado e vai ser reeditado por Galaxia. Sí, señor. Contanos. Bueno, volvemos ao de antes. Grazas. Bueno, é un placer. Eu creo que neste país somos moi dados a esquecer rapidamente a moita xente, non? E a obra de Luisa Villalta, que finou hai relativamente pouco, hoxe en día é prácticamente imposible atopar as obras de Luisa Villalta, unha poeta excepcional, unha ensayista que tiña ademais esa virtude de facer que os ensaios se entendesen, que se pudieran ler, non? Case como un poema. E o certo é que o seu legado está prácticamente desaparecido. Reto a calquera a irse a calquera libraría do país e vaille costar atopar a obra de Luisa Villalta. E no meu caso, como a ti, eu tiña bastante devoción por este libro. Foi falar coa familia, explicarlle que nos parecía tráxico que o libro estivese descatalogado, e, bueno, nos calculamos que en febreiro ou marzo o libro estará en todo o país, e é un pouco tamén a obriga que ten unha editorial como Galaxia, que leva 70 anos tirando do país, non? E hai que facer este tipo de cousas. Se me permites, sempre que se fala, perdón, que se interrumpín, cando se fala de temas musicais, pois sempre se considera como unha cuestión un pouquiño menor. Non, está na cerna do que é a literatura. Simplemente con unha imaxe, Luisa Villalta fala de Cunqueiro e compárao con Bela Bartók. Ambos os dous utilizaban elementos populares, elementos antigos, non como un xeito de arcaizante, sino como unha forma de vanguarda. Por eso estamos no futuro. Moitas grazas por esta, como leitor, por esta revisión de Luisa Villalta. É un placer. Temos 2 minutos. No libro está Luisa Villalta, está Pucho Boedo, pero está Bobby Farrell. Quen? Bobby Farrell. Bueno, en fin, quen? Taran, taran, tan, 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 taran, verbes. Claro, Galiza, como dixo Stefan Morlin, non é o fin da terra. Tamén preguntan, por que veu vostede vivir dende Suecia ao fin da terra? Non é o fin da terra, é o centro do mar. Nós, cos diplomáticos, pensamos iso, fixemos unha canción ao Porto dos Portos, ao Porto de Vigo, e como non éramos quen de crear unha melodía, acudimos ao clásico de Bonien, Belfast. Coincidimos con Bonien, co grupo, en lugar. Entón, eu todo temeroso, achegueime a ele e dixen, mire, imos facer unha versión, pero non unha parodia, ponderar a vida do home que anda no mar, navegando nos petroleiros. E dixome, non sei que lle parece, non sei se me entende. E dixome, como non te vou entender se antes de ser cantante fun mariñeiro? Ves? E se volvese a ser novo, como me gustaría outra vez volver a Aruba e embarcarme nos petroleiros. Foi a felicidade. Que maravilla. Díxome, ti estás nun momento moi funny. Saberás que o que che pasará cando chegues aos meus anos, en fin. Pois foi un momento de verdadeira apoteose na miña biografía individual, pero que é moi bonito que poda compartir grazas a que ti fixes esa chamada e dixeches, isto hai que armar un libro. Pois estou moi contento. Bueno, pois nós felices de que o libro este aí. E unha última pregunta, Xurxo, que nos queda escasamente un minuto, e casi falábamos antes de facer 15 minutos de festa, pero vou acabar con unha pregunta seria. No fondo, eu teño a sensación de que polo que sexa os galegos, volvo casi pecho círculo, os galegos e as galegas somos uns absolutos descoñecedores da nosa historia, da historia contemporánea. Parece que andamos sempre obrigadamente xogando en segunda B e non é unha cousa de celtista ou un deportivista. Por suposto, saiu así. É dramático que o Deportivo, que non haxa derbi. Exacto, efectivamente. Bueno, pois parece como que temos que estar sempre pedindo perdón, eso, hai que cambiar de lingua se queremos ser prestixiados de alguna maneira, non? E o que falábamos antes, eu que gusto moito de ler libros de historia, e, bueno, os meus 54 anos, como a ti, descubro que eu medro sen que me conten realmente historia sobre o meu propio país. Entón, a pregunta sería esa, Xurxo, isto por que nos pasa? Por que acontece? Porque este é o aviso que temos que acabar. Ese aviso pasa porque a superestrutura, a visión canónica do que é Galiza non ten nada que ver co que realmente somos as mulleres e os homes de Galicia. Hai que darlle a volta. A ver a primavera, somos un pobo de artistas. Vou tocar a corda. Pois nada, moitas grazas.
Hola, boa tarde, ou bo día. Grazas por virdes a esta presentación do libro Sete ideas para a pospandemia de Catro Ventos, unha das nosas novidades. Eu son Patricia Buxán, son unha das editoras, acompáñame Fernando Ramallo, con quen conversaremos sobre o libro, é un dos iniciadores e autores. Estaba previsto tamén que estivese con nos Francisco San Pedro Ojeda, outro dos autores, mas por unha indisposición así imprevista non puido estar con nos, non nos pode acompañar e pedimos desculpas e ele tamén pide. Ben, obviamente quen lee un libro, quen o agasalla ou quen o toma emprestado na biblioteca pode ter diferentes tipos de motivacións, temáticas, autorías. Tamén, quen edita un libro ten unha motivación detrás, e non só económica, senón tamén moitas veces política. Congratúlame, estou feliz de ver esta certa normalidade, aínda que non me gusta a palabra normalidade, xa falaremos desa, senón o esforzo do sector editorial por ofrecer neste momento obras que están respondendo ás necesidades e ás inquedanzas deste momento no que nos encontramos. E un bo exemplo diso é esta creación por parte da Culturgal dun panel dedicado á pandemia, así que tamén desde aquí moitas gracias a Culturgal. No caso de Catro Ventos, o noso ideario editorial, a nosa política editorial é sobre todo a de publicar obras que fomenten un espírito crítico. Neste sentido, publicamos sobre 5 temáticas, que son economía social, ecoloxía, dereitos humanos, outras formas alternativas de educación e consumo responsable. Pensamos que este espírito crítico é necesario en todo momento, agora moi especialmente, pero non esquezamos que a crise na que nos encontramos agora englóbase nunha crise ecosocial maior, englóbase dentro do que sería a era do capitaloceno, como mencionan dous autores de outra das obras que publicamos recentemente, Unha historia do mundo en 7 cousas baratas, e por iso pensamos que son necesarias obras como as que presentamos aquí, como 70 ideas para a pospandemia, que engloba de feito 4 das nosas 5 liñas temáticas. É unha obra colectiva de 3 autoras e 4 autores, vou nos mencionar todos: Manuel Fernández Blanco, Pilar García Negro, María Xesús Nogueira, Manuel Outeiriño, Fernando Ramallo, Francisco San Pedro e Yolanda Teixeiro Rei. Cada unha delas, desde a súa perspectiva, desde a súa visión do mundo, pensa en voz alta, por decirlo de unha maneira, sobre o momento no que nos encontramos. E para falar dese momento e desta obra, temos con nos a Fernando Ramallo, que é profesor da Universidade de Vigo, profesor de Lingüística. Os seus intereses van sobre todo cara a sociolingüística política e os procesos de minoración lingüística. É un dos iniciadores desta obra, como vos comentaba, é autor dun dos decálogos que se recollen e tamén autor do Limiar. Por iso, antes de nada, quería comezar preguntándoche como xurdiu este proxecto. Moi ben, pois antes de contestar a esta pregunta, quero agradecer a Culturgal esta oportunidade de estarmos hoxe aquí para presentar este libro e, por suposto, a editora Catro Ventos pola súa magnífica acollida. O libro xorde nun rebumbio de ideas que teño no medio do confinamento. Teño eu, quero decir que, non sei se os demais persoas do libro tamén probablemente tiñan, ou sen probablemente, ese rebumbio de ideas, pero puseme, escribín eu un decálogo, compartino, e aí sale un pouco a idea de decir, oye, por que non pedimos algún máis, por que non facemos... A cousa é que sae no medio do confinamento tratar de darlle sentido a aquilo que pasaba pola miña cabeza durante os momentos máis críticos do primeiro momento do primeiro confinamento. Por tanto, aí xorde, despois, falamos con distintas persoas, os membros, os colaboradores do libro, e algunhas persoas escriben o seu decálogo no mesmo confinamento, naquel momento, outras persoas destas 7 que estamos aquí escriben o seu decálogo no post-confinamento, digamos, nos últimos meses, non? Por tanto, hai unha mestura de ideas, de propostas, de reflexións, algunhas nun contexto, outras nun contexto, pero que entendemos que teñen perfecta validez para seguir reflexionando no que queda de pandemia, que aínda non é pouco.
a forma de escribir o libro foi que cada un escribeu de forma individual, sin ter contacto entre vos, pero que temáticas hai en común? Sí, é certo, ningún de nós coñecía o texto das outras persoas, non houbo debate previo, non houbo, en fin, discusión, non houbo nada diso. Por tanto, nese sentido, podes atopar algunhas ideas coincidentes, aínda que, en xeral, cando un lee estas 70 ideas vai haber moitas diferenzas, pero tamén un elemento común, non? Que é unha crítica, claramente, ao sistema no que estamos vivindo, non? O sistema capitalista nesta fase final actual dese sistema mundo capitalista actual que se visibilizou neste confinamento con todas as súas contradicións. Por tanto, as temáticas libremente escritas por cada quen, pero hai cousas que están en distintos dos decálogos, non? A fenda de xénero, o papel humillante da muller neste contexto actual, a digitalización e as súas problemáticas, tamén as súas vantaxes, pero sobre todo visibilizando as súas problemáticas, o cinismo político fundamentalmente porque está feito desde Galicia, pero pensando no mundo, das lóxicas liberais, esta trampa, a continua ausencia da verdade, o desplazamento da ciencia, a necropolítica, a racialización, as novas formas de racialización que están surdindo esta idea que empezaremos a preguntar, pero ti estás san ou non estás san, porque se non estás non me interesa estar contigo, esas formas de estigmatización, as exclusións, o afortalamento do medo, a crítica, por suposto, a este modo de produción, visibilizando as súas contradicións. É dicir, hai unha serie de temas que realmente que penduran por todo o texto desde perspectivas distintas, porque somos persoas diferentes, con trayectorias discursivas diferentes tamén, pero que poden leerse nese sentido como complementarias, verdade? De feito, o libro pode leerse, así decimos, no limiar, pois un decálogo, 2, 3, soltos, e empezar onde un queira. Non hai unha orde nese sentido que siga unha lógica esperable, non? Pero entendemos que sí que hai algo en común, que é precisamente unha crítica, entendemos que forte ao momento actual, verdade? Sí, eso era outra das cousas que tiña para falarmos aquí, xa falando agora en concreto do teu decálogo, non? Falas dos tempos interesantes ou de que aquel primeiro confinamento foi un tempo interesante. Meses despois, non? E pasada unha suposta pospandemia, agora unha nova vaga, como avalías isto? Sí, este concepto de tempos interesantes que é do propio Zizek, o que se falou previamente, para min e para algúns outros autores e autoras, explícitamente decimos no decálogo, foron un tempo excelente para a aprendizaxe, un tempo de reflexión, de intentar reflexionar sobre ese concepto da minoría de idade. É dicir, que foi un tempo e un espazo para pensar sobre a praga, sobre os coidados, sobre os maiores, sobre as contradicións, sobre a verdade, sobre a mercantilización da saúde, sobre a esperanza, sobre a desesperanza, sobre o simbólico e o real. Así que foi un momento para min, eu teño que decirlo, a mí me gustaba que seguise o confinamento. Claro, desde o punto de vista da saúde non había outra opción e realmente parece que é a opción de solución, 15 días confinados todos sin sair de casa para nada, esta sería a morte dese virus, pero en todo caso para pensar a min serviume moito, foi un momento persoal de reflexión, máis alá de sair das rutinas de traballo, ainda que teletraballamos máis que nunca, pero tamén tiñamos máis tempo para pensar sobre estas cuestións. E por iso digo que son tempos interesantes nese sentido, tomando esa expresión do Slavoj Žižek, tempos de aprendizaxe, realmente ben relevantes. Que pasa? Que obviamente hai unhas limitacións tamén de dereitos moi relevantes, verdade? En esa época, os que éramos privilexiados e podíamos ter tempos para pensar e para podernos escribir, éramos uns poucos. En realidade, a maior parte da poboación pasou e pasa penurias que nunca se imaginou, verdade? E, por tanto, nese sentido son interesantes, pero con ese matiz, verdade? Sí. Precisamente a minoría de idade, que é un concepto tamén que acabas de mencionar, dá título o teu decálogo, a minoría de idade como mal endémico. Sí, porque eu pensaba que cando se iniciou o confinamento, eu e outras persoas, pensábamos que podía ser un momento de cambio relevante.
E un momento de superar esa minoría de idade que eu creo, bueno, eu desde Kant xa isto é así, que caracteriza, verdade, a sociedade, a humanidade, non? Este non superarnos e quedarnos sempre na fase digamos, de non vermonos como críticos, como identificadores desas contradiccións, como superadores desas contradiccións para volver a caer nas seguintes, pero progresando. E esa idea un pouco de minoría e idade que detectei unha vez que pasa o confinamento, non mesmo ao final do confinamento, digo, eu que pensei que isto era o final do capitalismo, así, en plan, un pouco, en fin, exagerado demais, pero pensei que era unha porta aberta para o final do capitalismo, dome conta que é un fortalecemento extraordinario, pero que tamén agardo que teña consecuencias reflexivas, precisamente, que permitan superar no conxunto da poboación esa minoría de idade que nos leve á necesaria revolución e transformación, emancipación do statu quo, da orde social, e transformándonos en persoas máis autóctonas, máis autónomas, perdón, máis críticas, menos resilientes, máis transformadoras e solidarias. Ben, para ir pechando, gustaríame saber por que pensas que un libro é necesario neste momento e que pensas, que acollida crees que vai ter? Bueno, eu creo, vamos, que é un libro necesario porque precisamente por ser un conxunto de ideas que non é que están desenvolvidas, algunhas con 5 ou 6 liñas, outras con 15 ou 20 liñas, é dicir, que son ideas precisamente iso, non son en fin, fundamentos teóricos para ser aburrido. Entón, en ese sentido, creo que pode axudar a que todo o mundo faga o seu propio decálogo, ou que faga a súa propia reflexión, ou que colle algunhas de aquí e de lá e que faga un decálogo con todo isto. Neste momento, creemos que o libro vai contribuir, ou debería contribuir precisamente a aumentar a reflexión crítica sobre todas estas cuestións que falábamos antes, sobre todo esa idea do momento histórico, esta concepción da necropolítica típica do capitalismo que só se centra no seu e non nos coidados, e agora mesmo vimos aí. Entón, bueno, hai unha reflexión nese sentido, e outras máis, por suposto, que creemos que poden axudar estas ideas a mellorar o aspecto, a posición crítica da poboación. Ben, pois moitas gracias, Fernando, grazas de novo a Culturgal e as persoas que nos seguiron. Animamos vos a que lle botedes un ollo ao libro, de novo unha alegría pois que o sector editorial galego coas dificultades que ten neste momento especial pois este apostando por, xa non digo por horas, tamén como a nosa, non? De autoría galega, de autores propios, senón tamén a traducción, como víamos no caso da primeira presentación. E ben, hasta aquí nada máis e boa tarde.
Moi boa tarde a todas as persoas que nos están vendo, tamén ao equipo todo da Culturgal, que non quero comezar antes sin darvos as grazas polo esforzo por manter vivo o Culturgal neste momento. Cando estábamos preparando esta sesión para falar do traballo de Praza nesta pandemia, eu non puiden evitar lembrar os días nos que, informativamente falando, isto nos atropelou, non a todas e a todos, tamén no equipo de Praza. Nos primeiros días de marzo, ou nos últimos de febreiro, para ser exactos, houve un día que paramos un momento a pensar como íamos contar isto da pandemia, non? E inicialmente decidimos darlle un perfil baixo porque o director que son eu erróneamente interpretou que isto non ia ser para tanto. O que pasou despois sorprenderate, non? Como dicen os medios serios. Ben, unha vez que pasou este atropelo, nos desconcertou, como casi todo o mundo, eu creo, decidimos volcar todo o engranaxe pequeno dun medio como o noso en tentar recuperar, eu creo que ao cabo, e agora falaremos diso, unha das esencias, se é que se pode decir así, deste oficio, que este oficio que é o servizo público, non? Casi un pouco volver ao espírito do diario de avisos, e a partir de aí queremos tamén formular este diálogo, non? Está comigo a compañera Ana González Liste, que é colaboradora de Praza e tamén vogal do Colexio de Xornalistas, un colexio que tamén se tivo que implicar na xestión informativa desta pandemia, traballando un concepto que moitas veces é moi evanescente, moitas veces se quere case pura retórica, que é o da transparencia, non? Pois sí, boa tarde a todas e a todos. Grazas, David. A verdade é que o colexio estaba vivindo a través das compañeiras e compañeiros unha situación de dificultade máxima para facer o traballo de servizo público que ten que facer o xornalismo, pero que tamén teñen que facer, obviamente, as institucións primeiro, non? No mes de setembro o colexio decidiuse en nome do decano a mandarlle unha carta ao conselleiro de Sanidade recén nomeado, Julio García Comesaña, para pedirlle que se fixeran públicos abertos todos os datos da COVID en Galicia, porque naquel momento, en Praza sabémolo moi ben, había que recorrer incluso a autos xudiciais para coñecer según que datos de incidencia en determinadas poboacións. No colexio coincidíamos en que o concepto de casos abertos, casos activos, que estaba divulgando a Xunta, pois era non somente opaco, sino que era incomprensible para a maioría da poboación. E pensamos na idea de que era un factor de prevención coñecer os datos, porque a xente, cando realmente lle informas do que lle está pasando ao lado, é máis fácil que se conciencie desas restriccións que se están tomando agora máis en sitios concretos, non? máis que nada invocamos o artigo 20 da Constitución, que, como ben sabemos, é o que nos fai estar aquí sentados, non? Que é o dereito á información da cidadanía. Dende Praza apostamos pola visualización de datos e polo traballo de visualización de datos en clave galega, tanto desde o punto de vista do idioma como desde o punto de vista do ámbito sobre o que informamos. Unha vez que pasou este atropelo inicial do que falábamos, volcamos os esforzos nesa visualización en que a xente puidese ver que era o que estaba pasando e decatámonos de que nos faltaba esa materia prima ata hai moi poucas semanas, que esa petición do colexio e de bastantes medios e xornalistas a título individual pois acabou prosperando. Tamén queríamos aproveitar esta sesión para, digamos, de alguna maneira amosar, ainda que sexa verbalmente, a sala de máquinas, para que vos fagades unha idea. Neses primeiros días de marzo decidimos abrir unha folla de cálculo moi rudimentaria no que, como xa tiñamos algunha experiencia fundamentalmente de información sobre os incendios forestais, intuímos que isto non ia ser nada fácil, conseguir datos, digamos, verificables, comparables e, polo tanto, publicables. Comezamos a construir a nosa propia base de datos, que agora mesmo ten como 1000 e pico liñas, non sei cantas páxinas de folla de cálculo, e que nos permite, pois agora mesmo, observar, agora xa así comparando cos datos oficiais que son abertos dende hai 2 ou 3 días aproximadamente, e que podedes estar vendo agora aquí as persoas que nos estades saindo a través de internet. Podemos
agora sí, contar, por exemplo, que a primeira ola do virus en termos globais foi máis pequena do que a vimos inicialmente en termos de cantas persoas infectadas ao mesmo tempo había en Galicia. Tamén podemos comparar cantas probas e cantas probas non se facían cada día, naquela primeira hora moitas menos que na actualidade, ou podemos ver, por exemplo, como, agora que sí que podemos plasmar os casos sobre o mapa, podemos contarlle á xente como evoluciona o virus no seu concello ou na súa comarca. Vémolo moi ben no mapa de cores que elaborou o compañero Marcos Pérez Pena e que tamén estou elaborando eu nestes últimos días. Porque, por exemplo, agora sabemos que na montaña de Lugo ou que na zona máis oriental da provincia de Ourense, agora mesmo hai máis de 2 semanas que non hai casos de coronavirus, por exemplo. Claro, basicamente agora estamos podendo facer o que é xornalismo, que é aportar o contexto deses datos. Non estamos todo o rato dedicados a buscar rebuscar onde podemos atopar o dato que darlle a xente. Pero tamén nos atopamos con sorpresas boas, como foi que a audiencia respondeu. E respondeu facendo que unha entrevista a un microbiólogo fora unha das pezas máis lidas en pleno mes de agosto. Respondeu atendendo ás voces expertas as que podemos chamar, coller, que expliquen devagar cal é a situación. A xente respondeu querendo saber o que lle pasaba, o que lle afectaba a él e aos seus veciños e non o que pasaba somente en Madrid. Entón, ao final, iso tamén nos ten que facer reflexionar como xornalistas e facer máis ruido para que a xente faga o segundo paso, que é darse conta de que necesitamos os medios en clave galega para entender a nosa propia realidade. Nos ata agora, ata que empezou esta pandemia, un día de moita audiencia en praza sempre era comparable cun día de eleccións, cunha noite electoral, non? Que era habitualmente os días cunha única excepción ata agora, que foi unha información respecto á Orquestra Panorama no mes de agosto, hai moitos anos, que, digamos, rachou cos medidores, non? E o certo é que dende mediados de marzo a audiencia de praza estivo non durante días, sino durante semanas sen interrupción en niveis dunha noite electoral. E chegamos con sorpresas agradables, como ti ben comentabas, unha entrevista asinada por ti mesma, na que o xefe de microbioloxía do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, en pleno mes de agosto, nos explicaba cousas, por exemplo, ata que punto era certo de que o virus perdía ou non a agresividade, ata que punto podíamos agardar que cando chegase o frío a situación empeorase ou non, que podíamos ou que sabíamos nese momento da vacina, e o certo que foi un verdadeiro éxito. Tamén como tamén o foron as informacións que, acompañando estes datos e estes gráficos que estades vendo aquí, tentábamos peneirar todo o aluvión de boletíns oficiais, de declaracións públicas, porque moita audiencia chegou un momento que nos preguntaba, tanto en redes sociais como en privado, mira, poderíasme decir, por favor, que é o que se pode ou non facer en Lugo, que é o que non se pode facer en Vigo? E aí sí que tivemos tamén un debate na propia redacción, de dicir, bueno, isto é xornalismo ou chegamos a un punto no que máis ben somos unha guía práctica cunha serie de cifras na que lle dicimos a xente se pode ou non compartir coche co seu compañeiro de traballo ou se pode xuntarse ou non ca súa familia. Non sei ata que punto tamén esta pandemia nos está servindo para volver a eses rudimentos iniciais do xornalismo e tamén eu creo que a distinguir algo que é unha teima moi nosa, que de feito hai un ano no Culturgal falamos xusto disto, ata que punto todo é unha última hora permanente o que é importante e o que non é tanto, non? Sí, non, verdadeiramente o ritmo frenético dos clics lévanos moitas veces a dar un dato en frío que realmente non significa nada para a xente, non? Finalmente sí que estivemos facendo como un peneirado do DOGA e do BOE e trasladalo á linguaxe real, non? Basicamente. Pero é que, ademais, a xente respondeu moi ben, porque a xente estaba reclamando esa información, por moito que sí que exista este termo de infoxicación do que estamos falando constantemente, e que a xente, como todos, esteamos quizá algo cansos de estar falando da pandemia e tamén moitas veces cansos das actitudes políticas que están manifestándose nesta pandemia, no fondo, creo que apelar a unha responsabilidade colectiva e tratar a cidadanía como maiores de idade, como se estaba falando na conversa anterior, é fundamental para que as cousas funcionen.
Houve unha iniciativa do colexio precisamente nestes meses que eu creo que é moi interesante porque fora do ego que acompaña esta profesión e do que nunca nos acabamos de liberar de todo moi posiblemente, que é unha serie de entrevistas con xornalistas que están ou que estamos traballando o tema da pandemia. E unha das reflexións coas que dei das persoas que xa pasaron por esa serie da compañeira María Piñeiro del Progreso, tamén creo que é un bom momento para reivindicar xa non o xornalismo en clave galega, sino o xornalismo dentro de Galicia en clave local, non? Porque eu creo que posiblemente non haxa moita xente que saiba que mentres algúns estábamos peneirando datos, había moitos compañeros e compañeras que estaban chamando prácticamente centro de saúde por centro de saúde para poder chegar a eses datos, non? Pois decía a compañeira María Piñeiro que non nos podemos permitir que a xente se aburra da información sobre a pandemia. Pareceme unha reflexión moi interesante porque agora si vemos o que medraron estes gráficos, eu lembro cando non tiñamos moi claro ata onde ian chegar e, polo tanto, como organizarnos desde un punto de vista máis técnico, non? Porque, bueno, non é o mesmo representar unha serie de 4 ou 5 semanas que de 4 ou 5 meses ou de máis dun ano. Como seguir facendo atractiva unha información que, primeiro, non é agradable no sentido de que é un reflexo dunha traxedia, non? E que, ao mesmo tempo, é imprescindible seguir dimensionando e seguir poder transmitir cando a situación é grave, cando nos podemos, digamos, relaxar relativamente e cando podemos ser moito máis críticos porque a situación así o require, non? Eu creo que tamén pode ser tentador a liña do todo mal todo o tempo, non? Correcto. Bueno, e ademais esta serie de entrevistas que se están facendo desde o colexio tamén nos axudan como xornalistas nun momento no que cada vez podemos coincidir menos, tanto en roldas de prensa como en actos públicos, que moitas veces en praza xa se estaba teletraballando desde sempre, non? Pero en moitos medios comezou esta idea do teletraballo e para moita xente estar nunha redacción era fundamental para traballar, non? E estas entrevistas sirven como de punto de encontro final, porque todos acabamos tendo un pouco as mesmas problemáticas e acabamos chegando a reflexións distintas. Eu tamén quedome con recomendacións que se facían desde esas entrevistas de leámonos a todos porque no fondo é a nosa forma de aprender. E ademais, na absoluta necesidade de liberar o xornalismo da precariedade na que está, na precariedade laboral mesmamente, e apostar pola especialización. Nestes momentos todos tivemos que facer un curso acelerado prácticamente de epidemioloxía, incluso de estatística, para poder ler ben cal é a situación. E resulta máis que nunca fundamental ter equipos de xente que poida facer un seguimento correcto nos medios. Entón, para iso tamén se necesita que as redaccións volvan aos niveis de persoal que tiñan antes da crise de 2008, non? Sí, porque este é un momento, e xa estamos entrando na recta final desta conversa, que, así como comentábamos que estamos nos niveis de audiencia posiblemente espectaculares, queda un mes para pechar o ano, e moi posiblemente este sexa o ano de máis audiencia da historia de Praza, algo máis de 8 anos que levamos case 9, cada vez se consume máis información, este ano vai ser histórico neses termos, pero a cuestión é que estamos na segunda crise en menos dunha década tamén para os medios de comunicación, non como para todos os sectores. E aí sempre aproveito que podo falar en público que alguén me escoite sobre o traballo de Praza, primeiro para reivindicar, pero tamén para agradecer. Durante o confinamento, detectamos que xente que nos lía habitualmente deu o paso de facerse socia de Praza. De cantidades moi baixiñas, a maioría, tivemos mensaxes, a verdade, que foron especialmente agradecidas pola nosa banda, de xente que dicía, gustaríame facerme socia de 10 euros ou de 20 euros ao mes, pero agora só podo de 5, pero non quero deixar pasar esta oportunidade de apoiarvos porque me estades sendo útiles, porque estou sabendo como está a situación do coronavirus na miña zona, ou se podo ir ou non a viaxar a Vigo ou a Coruña que teño que ir por algo do meu traballo. Entón, aquí tamén quero aproveitar, animar a xente que se nos está seguindo, se lle está gustando o que estamos facendo, nós ou o resto de compañeros e compañeros de outros medios, que se fagan socios, que entren en praza.gal/feite de Praza, que lean Que Ciencia, que lean El Progreso, que lean o resto de medios que están contando a pandemia en Galicia, porque realmente eu creo que se
agora, de aquí en diante, imos ter un exemplo do que é un fenómeno global, neste caso unha pandemia, pero que é máis importante que nunca explicalo en clave local ou mesmo ultralocal, esta é o coronavirus, non? Pois sí, eu sempre tive moi claro que o verdadeiro xornalismo é o mal chamado, para denostalo, o xornalismo de provincias, verdade? E agora esa xente que leva anos nas redaccións facendo contactos para poder tratar este tema agora mellor, notase moitísimo. Ben, pois, estamos chegando, creo que xa non o tempo límite, non quero rematar sen deixar de agradecer a organización da Culturgal, que este ano, como case todo, hubo que reinventarse, corrixir o tiro sobre a marcha, e agardar que dentro dun ano podamos volver a estar en Pontevedra, volver a estar falando do noso traballo, neste caso de praza, e se é posible, pois tamén ter un stand e poder volver a recorrer o Pazo da Cultura. Moitas grazas, e como se di, agora máis que nunca, non? De hoxe nun ano. Vaya que sí.
Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas. Ola, moi boas tardes. Estamos de volta e entramos en terreo de premios. Premios a libros, libros e premios. Algúns dos premios máis interesantes do país de literatura están promovidos pola área de cultura da Deputación da Coruña. É o caso dos Torrente Ballester, que na súa última edición tiveron dous gañadores, Antón Ribeiro Coello e Álex Alonso, que estarán hoxe aquí para presentarvos respectivamente O Paraíso dos Inocentes e Granito. E fano moi ben acompañados porque con eles estará Xurxo Couto, responsable de Cultura da Deputación, e tamén os seus editores Fran Alonso de Xerais e Francisco Castro de Galaxia. Despois, un pouquiño máis tarde, estaremos cunha proposta para o público infantil que nos ven da man de Valentín Albite, que se fixo co premio Raíña Lupa de Literatura Infantil e Xuvenil da Deputación da Coruña. Pois imos xa cos premios. Ben, boa tarde a todos e a todas. Estamos aquí no Culturgal da Diputación da Coruña. Estamos aquí, xa digo, para presentar os Torrente Ballester de 2019 que conta con dous gañadores ex aequo. Tivo que ser así porque a calidade era tremenda e así o manifestou o xurado. Imos comezar por Álex Alonso, que coa súa novela Granito, estamos aquí con el, e máis co seu editor Fran Alonso, que ademais é unha novela que trata pois un crime, e quería que comentaras un pouco como definirías a túa obra, porque en principio parece como se unha reportaxe ou unha investigación aí. É un crime que foi real, evidentemente, e como comezache, como viche ese crime nunha novela? A ver, en principio, unha vez que se produciu aquel crime, non, pois a miña primeira reacción foi tratar de novelala, non? E nada, eu sabía que, dicir, a novela que ia orbitar sobre ese crime. Entón, o único que pensei naquele momento pois foi realmente a pregunta que me fixen naquele momento e desa maneira empezar a escribir a novela foi máis que nada como era que dous policías, non, que foi o que a min me chamou máis a atención, non, nada vais empezar a concebir a novela, como dous policías, non, podían chegar a cometer, non, aquela acción e ademais como que era unha acción que creo que eles que tampouco non sei, que acometían realmente pois un pouco, non sei, de maneira un pouco tola porque creo que non tiñan ninguna posibilidade de poder sair de aí, non? Ainda non sei se tiñan intención de, pois iso, de asasinar a toda a familia, senón pero pola forma, por quen eran eles e tal, pois estaba claro que poucas posibilidades tiñan de éxito. Entón, pois nada, o único que fixen foi trasladar un mes antes a acción e a partir de aí ir reconstruindo todos os feitos, como dixen moitas veces, a partir, pois, neste caso, do Faro de Vigo, do xornal, e ir camiñando cara a esa resolución final.
dice que, bueno, neste caso, a realidade do crime, pois xenerou unha ficción, unha narración. Quería comentar, ou quería que nos comentara Fran, porque Álex é un autor xa consagrado, vamos decir, que supón para a vosa editorial ter un autor das características e da genialidade e a creatividade de Álex? Bueno, eu creo que Álex xa demostrou a súa valía e, sobre todo, a súa potencia, a súa frescura no anterior libro de relatos que lle publicamos, que era Tempo de bebidas isotónicas e fast food, un libro que deixou un sabor de boca magnífico, non? E claro, que fai neste volver con esa frescura, pero ademais engadindo a solidez que ten precisamente a palabra que dá título á novela, o granito. Con esa solidez que ten o granito reconstrúe un crime que foi un crime moi coñecido, porque foi un crime perpetrado na casa dun empresario do granito, Nigrán, no ano 94, que deu a volta ao mundo. O reconstruir un crime tan coñecido realmente crea unha certa expectación, non? E el resolve ese crime desde un punto de vista literario moi acertado, non? É dicir, porque é unha novela que non é nada morbosa e é unha novela que se plantexa como é posible chegar a unha situación como a que chegaron eses dous policías que secuestraron a toda a familia e a que acabaron asesinando precisamente para non deixar testemunhas, non? E creo que iso é fundamental, é dicir, como Álex é capaz de resolver esa situación literariamente. Álex, por que decidiche presentar ao Torrente? Que te levou a presentala ao premio? Home, unha vez que a fixen, pois hai aí como unha especie de catálogo de premios na literatura galega e un deles estaba claro que era o Torrente. A ver, a min a novela, ao final non eres tampouco todo o obxectivo que pode ser, non? Pero, en principio, vía que podía ter unha certa posibilidade, iso tampouco nunca o sabes, e creo que o Torrente, pois, é un premio que podía estar adecuado, non? Ao final tamén, presentas o Torrente, pero tanto pode ser como non ser. É dicir, é algo que tampouco, se non chegase a ser, pois nada, non pasaría nada. Neste caso, pois tiven esa sorte, e para min, bueno, pois presentala ao Torrente, pois, e despois, pois, obtelo o premio, pois, é unha enorme satisfacción. Actualmente estás a traballar nun proxecto novo, seguro que sí. Podes nos adiantar algo? Non, é dicir, estou escribindo cousas e tal, pero non quero tampouco adiantar nunca nada porque nunca sabes a onde vai deparar. Claro, non sabes realmente, non sabes ao final se o que vas facer, se realmente che vai gustar, se vai ir para adiante, se vai sair publicado, se vai obter un premio. É un pouco como empezar de novo. Sempre digo, non? É dicir, acabas un premio, ou sea, acabas unha novela, saia ben, saia mal, ao final é como empezar de cero. É dicir, outra vez volves, non? Como a empezar de cero e a tratar de repetir, non? Unha pregunta para os dous e un pouco tamén falar de futuribles que nunca se saben, non? Como está a literatura galega do noso país, a narración do noso país desde o punto de vista do autor e tamén quería saberlo desde o punto de vista da editora, non? A ver, antes de que fale Fran, que saberá máis do asunto, eu, a ver, como lector, en principio, pois eu creo que está a gozar de moi boa saúde. Creo que hai unha serie de escritores e de escritoras con moitísimo nivel. Ves que hai futuro? Eu creo que sí. Dame impresión, ademais, que sempre me chama a atención como que se publica moito libro. É dicir, ao final vas vendo as editoriais e vai saindo, non? Libro, non? Cada certo período de tempo é un grupo de libros. Eu creo que a literatura galega dame impresión de que goza de moi boa saúde. Sí, eu creo que o feito de que este premio se concedese ex aequo precisamente revalida esa calidade e diversidade da literatura e da narrativa galega hoxe. Sí, sí. Ben, e para ir rematando, bueno, temos
por que, ademais de que foi un protagonista desta obra, un empresario do granito, por que o nome de Granito? Porque a verdade é que tamén foi un relato duro, non? Como Granito. Bueno, co tema dos títulos, en principio o título ia ser, ou puxenlle eu no seu momento para presentar o premio Torrente Ballester Crónica de Migrante. Ese foi o título que tiña. E como lema, o lema era Granito. Despois, ao final, bueno, pois, falando un pouco coa editorial, pois, parecía que a eles, non, que como que que lles gustaba máis Granito. Eu creo que ao final, pois, eu creo que é un título, pois, curto, sonoro, rotundo, creo que acae bastante ben o que é a historia da novela. Ben, desde a Diputación normalmente sempre decimos que a cultura ten que estar entre nós, que a cultura non contaxia. Evidentemente, o lema do cultural que temos aquí na mascarilla, no caso de cultura e emergencia, ven moi a caída, que é unha necesidade para nós. Eu quero vos dar as grazas aos dous, pero denota moita calidade nos premios e na xente que se presenta unha, porque desde a Diputación queremos facer que a calidade sexa un dos piares deste premio, e entón, desde aquí agradecervos todo ese torrente de calidade nas obras literarias. Grazas. A ti, Xos. Muchas gracias.
Pois estamos agora con Antón Ribeiro Coello, que foi o autor do Paraíso dos Inocentes, obra que gañou ex aequo o Torrente Ballester do 2019 da Diputación da Coruña en obra narrativa. Antes estivemos con Álex Alonso falando de Granito, ahora con Antón Ribeiro Coello e con Francisco Castro. E vamos falar pois da súa obra. Se antes falamos dun tema que foi mediáticamente sonado, vamos decirlo así, bueno, o tema candente que aínda sigue hoxe en día é o tema sirio, non? Entón, por que este tema? Que te moveu este tema a fibra para que decidises facer unha novela? Ben, bueno, moitas veces os escritores escollen os temas a nós, non somos nós os que escollemos a eles. Esta novela naceu dunha conmoción. Estiven en Bruxelas visitando a miña filla que traballaba ali, e xusto pasamos polo aeroporto 5 horas antes de que se producisen os atentados xihadistas en Zaventén, no aeroporto, e toda esa semana posterior aos atentados, pois, ver esa cidade totalmente desolada, tomada polo exército, foi unha maneira de tomar contacto xa co primeiro tema, que era o terrorismo, do que quería eu falar. Despois apareceu o tema de Siria, que por desgraza, cando eu empecé a escribir a novela, nunca pensei que a guerra de Siria durase tantos anos, aínda sigue en activo, e vin a relación do terrorismo, a relación mesmo dos atentados de Bruxelas con Siria, empecé a interesar por todo o que acontecía en Siria, puxeme en contacto con refuxiados sirios que fuxiron, escaparon de Alepo, das súas familias. Naceu esta novela que é un canto á liberdade, un canto tamén desesperado, e tamén un canto á dignidade das persoas e a solidaridade, que é algo que moitas veces non nos damos conta de que pensamos que todo o mundo é egoísta, pero hai moitísima xente que é capaz de coller unha mochila e irse durante as súas vacacións a un campo de refuxiados a axudar. E daí xurdiu, despois con esas persoas que coñecín refuxiados, foronme contando a súa experiencia terrible, e a raíz daí eu traballei sobre a súa memoria e construín unha historia dura, pero que tamén está chea de esperanza. Francisco, que nos podes decir de Antón Ribeiro Coello? Pois, tendo en conta que temos 14 minutos para un acto inteiro, non me chegarían. Eu creo que non sorprenda a ninguén se digo que Antón Ribeiro Coello é un dos nosos escritores máis grandes, así o leva demostrando dende hai 20 anos, e cada vez que na editorial nos di que está preparando unha nova obra, pois hai festa. Ese día hai festa. Hai festa porque o que quere calquera editorial no seu catálogo é ter autores de altura, e Antón Ribeiro Coello é dos máis grandes, dos que teñen máis altura. Eu creo que na literatura galega hai obras fundamentais, pero se dentro das fundamentais temos que escoller 10, seguramente unha sería de Antón Ribeiro Coello. Creo que esta obra que hoxe presentamos aquí é dunha calidade excepcional, pero Antón escribiu verdadeiros monumentos como Laura no deserto, por exemplo, eu que tamén son autor, deixaríame arrancar felizmente unha deda dun pé porque me saíse algo a metade de bo que Laura no deserto, por exemplo. Creo que se viñese un ser maligno e dixera tes que só quedarte con 5 escritores, escritoras da literatura galega, sen dúbida Antón Ribeiro Coello sería un deles porque é un autor excepcional e capaz en cada libro de demostrarnos o que é a literatura. Non creo que haxa unha frase de calquera das súas obras ou dos seus artigos no xornal que non estean moi meditados. Antón, a pregunta é obrigada. Poden en Galaxia facer festa? Hai un novo proxecto por aí? Sempre. Eu non sei facer outra cousa. Bueno, sei facer máis cousas, pero creo que a que mellor sei escribir. Sí, que sí, estou escribindo. E, de feito, as miñas obras están pensadas sempre para Galaxia. Son un escritor fiel, dende que a primeira obra que publiquei ali no ano 2000 ou 99, estando Carlos Casares de editor, tiven sempre vos editores en Galaxia e
E o feito de que presentase esta novela ao Torrente despois de 20 anos en 3 anos de necesidade foi precisamente porque xa estaba feito o traballo de edición, estaba convencido de que esta novela ninguén ia sospeitar que era de Antón Ribeiro Coello. Entón, cruzáronse os astros, provei a presentala e, bueno, tamén me quedaba unha espiña cravada porque no 98, cando o Torrente Ballester era tanto en lingua castela como en galego, quedara por un voto coa Quinta de Saler, e quedoume esa cousa aí, aparte un premio, bueno, de certo prestixio que o gañaron grandes escritoras e escritores. Por tanto, hai que facer festa. Faremos festa, claro. Ben, antes preguntáballe a Alex e a Fran como cara onde camiña a nosa narrativa, a nosa literatura, desde un punto de vista do autor, como lector e como editor. Fago vos a mesma pregunta. Cara onde camiña? Ou goza de saúde, ten futuro? Eu penso que sí. O déficit que temos é un déficit de lector, tal vez. É un déficit institucional, porque as grandes literaturas tamén están apoiadas sempre polo sistema. Nos podemos ler aquí un libro de Finlandia, podemos ler un libro de Francia e vemos que veñen con subvencións e ninguén se bota as mans á cabeza, e aquí en Galicia parece que a literatura está subvencionada. Temos que seguir abrindo todos os camiños que se poidan abrir e reclamar tamén das institucións ese apoio. Pero o que máis nos interesa é que exista un público lector, porque a calidade eu creo que é inmensa, e aparte cada vez están xurdindo máis voces, moitísimas voces potentes de mulleres, sobre todo cada vez vemos que nos premios hai máis mulleres, as mulleres teñen que seguir copando parte deste resurdimento, non só nos premios, sino nos xurados, e incluso nas editoriais. Eso será tamén un síntoma de que estamos progresando. Eu creo que a literatura galega goza de boa saúde, de moi boa saúde, non só na poesía, na literatura infantil juvenil e na narrativa. Podemos competir con calquera outra literatura tendo en conta a poboación que temos e tamén tendo en conta que non podemos vivir exclusivamente da literatura. Pero isto é algo que acontece a moitos grandes escritores en todos os países, que é moi difícil hoxe en día vivir exclusivamente do que escribes. Que a creatividade e a calidade están fora de toda dúbida. Desde un punto de vista máis industrial, máis editorial? Bueno, creo que o explicou bastante ben Antón, non? É unha cousa ten que ver coa outra. Se temos escritoras e escritores de alto nivel que están a facer unha literatura moi interesante, lóxicamente as editoriais estamos poñendo nas mans das lectoras e dos lectores vos produtos literarios. Entón, creo que, dende o punto de vista da edición, a frase é exactamente a mesma que usou antes Antón. Non temos nada que envexarlle a absolutamente ninguna literatura da nosa contorna. Facemos libros igual de bons, de normais, e incluso ás veces se nos escapa algún libro que igual non tenga calidade suficiente, como calquera sistema editorial normal. Penso que a obra de Antón Ribeiro Coello, repito, O paraíso dos inocentes, creo que está a recollerse por parte da sociedade, non? Con moito atractivo, e agardo que nese caso teña todos os merecementos que merece, como a de Alex Alonso, da que falábamos antes de Granito. Quería rematar cunha pregunta. A nosa literatura, en principio, goza de boa saúde, creemos que a súa industria tamén, pero quería que puxerades un pero. Donde podemos mellorar? Bueno, xa temos que ser críticos tamén con nós mesmos, é dicir, non podemos estar falando de triunfalismo cando os nosos libros teñen dificultades a veces para moverse. Pero os peros da literatura eu creo que están moitas veces na promoción, pero unha promoción subvencionada. Eu creo que pensar que eu poda publicar un libro e o feito de que o meu libro reciba unha subvención por parte do goberno galego para que vaya para Madrid ou para que vaya para París ou que vaya para Bruxelas, dende aquí vese como se fose un regalo.
E non é industria, somos industria tamén. É dicir, é verdade que o escritor ten que ter certa dignidade, e a dignidade a veces ven tamén das institucións. As institucións, unhas institucións que están de costas a creación, sobre todo a creación, que non lle se fiel a eles, é realmente o que nos está a acontecer, pois é que non temos aliados para mover os nosos libros. E tamén para facelos chegar a xente. É dicir, non é tan fácil nas librerías competir cos escaparates. É difícil ver os nosos libros se non é unha librería en galego ou unha papelería que é da tua vila. É difícil que o teu libro se coloque ali, entre outras cousas, porque non hai promoción. Hai editoriais que teñen cartos para que os seus libros en castelán e en outros idiomas poidan estar nas librerías e poidan estar nos escaparates. Pois aquí tamén ten que ser así. E temos que pensar que a literatura que é un produto tamén que pode dar cartos a moita xente, non só o escritor, que a veces o escritor é o que menos leva en todo este proceso, pero sí que tamén é como o viño. Estamos sempre subvencionando o viño, os coches, que me parece moi ben, pero a literatura porque non se pode subvencionar. Porque parece a sensación sempre de que a cultura ten que ser algo gratuito. Mais neste mundo de redes que parece que querer cobrar por dar unha charla ou querer cobrar por falar da túa obra ou falar da túa experiencia, que iso que é unha cousa incluso que non se debería facer. Pois non, é así, somos traballadores da cultura, é un ben intangible, non se pode medir como dun panadeiro, pero sí que é verdade que tamén temos que ter a nosa recompensa. Moi ben, pois moitas grazas por estar con nós, por estar no Culturgal, e anímovos a que leades tanto a obra de Antón Ribeiro Coello como a de Álex Alonso, da que falamos anteriormente. Moitas grazas, e que tanto o libro de Álex como o Paraíso dos Inocentes de Antón sexa un éxito, que xa o está sendo. Moitas grazas.
Boa tarde de novo. Estamos aquí para presentar no Culturgal o Premio Raíña Lupa 2019 de Literatura Infantil e Xuvenil da Diputación da Coruña. A verdade é que nos enche tamén de orgullo, de satisfacción tamén, pois presentar esta obra que, bueno, Antía e Daren e os pequenos detectives de Valentín Albite, bueno, pois é unha obra onde a literatura infantil e juvenil están presentes con humor, non? Eu antes comentaba que o humor é unha das facetas que está sempre na obra de Valentín, non? Eu quería comezar, e despois xa lle dou paso a Fran, que preguntarche como nace esta obra e como decides presentala ao Raíña Lupa. Bueno, antes de nada, quería facer unha pequena precisión. Vamos a ver, a obra titúlase Antía e Daren, e inicialmente tiña un subtítulo aclaratorio, que era Os pequenos detectives. Entón, cando se deu a noticia, cando pasou a noticia a prensa, houve aí un erro no título, que se presentou como Antía e Daren e os pequenos detectives. Inicialmente sería Antía e Daren, que é o nome dos protagonistas, e o subtítulo Os pequenos detectives. Posteriormente, cando procedemos á edición, pois, bueno, comentouse se ese subtítulo era caído ou non, e chegou esa conclusión de que non, porque os protagonistas, en principio, ese subtítulo pretendía indicar a idade dos protagonistas, non? Pero chegou esa conclusión de que os protagonistas son dous rapaces de 16 anos e atribuir o adxetivo pequenos pois non sería moi acaído, non? Entón, o título con que está o subtítulo é o misterio dos torques roubados, non? Porque aclara un pouco a temática. Ben, a finalidade ou a razón de presentarse a un premio é bastante obvia, non? É dicir, un relato literario, un dos medios que ten, un dos instrumentos que ten de chegar a facerse público, a divulgarse, é lograr un premio. Porque un texto escrito, se está escondido nun caixón, pois é como un tesouro enterrado no fondo do mar. Ninguén tira ningunha utilidade dese tesouro, non? A única maneira de chegar ao público e hai que intentar lograr un premio para conseguir ese objetivo, non? Bueno, eu creo que estamos diante dunha novela tremendamente original, non? Que eu creo que o que máis sorprende de Antía e Daren é a súa originalidade a través da palabra, pero tamén a través de como se vai mostrando a historia, como se vai conducindo a historia, non? E sobre todo porque ten un humor moi inteligente, un humor conducido a través da palabra, pero tamén porque todo o envoltorio da novela é un envoltorio casi que atrapa, non? Que ten unha certa maxia, non? Eu quería, é unha historia ambientada nunha vila imaginaria, que é a vila de Uz. Hai unha investigación a raíz duns torques que desaparecen por parte de estes dous pequenos protagonistas, que non son tan pequenos, como ben decía Valentín. Antía e Daren son dous adolescentes, pero tamén por parte de dous cabos das forzas da orde da vila, non? Por lo tanto, hai unha investigación paralela. Eu creo que o mellor que podo facer para definir esta novela, se mo permitides, é ler un anaquiño, porque creo que ese anaquiño, esta primeira páxina, dá moito idea de como é esta novela, non? Do que estou dicindo eu. As terras de Lis estaban formadas por un conxunto de vales de escasa longitude, rodeados de montañas de escasa elevación. Tiñan a súa capital en Uz, unha vila de escasa extensión formada por casas de escasa altura con hortas de escasa superficie poboadas de árbores de escasa froita. Nese lugar de nome tan escaso, había un cuartel de escasas dimensións ocupados por uns escasos guardas. O mando da gornición estaba o cabo primeiro Rigoberto Raposo, que en cada ano lles enviaba aos seus superiores un informe de escasos folios. Nese documento relatábanse os escasos incidentes ocorridos na zona, que consistían sempre en disputas de escasa violencia nalgúnas das escasas tabernas ali existentes. É unha novela escasa. Sin embargo, é unha novela que ten 250 páxinas.
No, bueno, a min, a hora de elaborar este texto, pois, digamos que eu vivín un pouco do meu gusto polo cómic, pola banda deseñada, non? Entón, todos sabemos que na banda deseñada, pois, un dos recursos estilísticos máis usados é a hipérbola, a exageración, a caricatura. Entón, a vila, o lugar onde se desenvolve a historia, evidentemente, un lugar ficticio, pero onde todo é moi exagerado, non? Fundamentalmente a escaseza, ali todo é escaso, o diñeiro, os conflitos, as diversións, todo, non? Porque iso permite crear un hábitat para crear unha historia que non é unha historia realista en absoluto. É obvio que o argumento da novela, que son as dúas investigacións paralelas sobre o roubo dunhas ollas prerromanas nuns Torques, unha desas investigacións levada a cabo pola parella de protagonistas, dous adolescentes, e a outra investigación, a oficial, levada a cabo polos gardas do lugar, pois evidentemente esa situación, polo menos a parte que é a investigación dos adolescentes, non é unha característica realista na vida diaria. Os adolescentes dedícanse a andar co móvil ou ver películas, pero non se dedican a investigar delitos. Entón, como a historia non é realista, tampouco evidentemente é unha historia disparatada. É unha historia que pretende xuntar eses dous atractivos fundamentais, o humor, que resulta unha historia que en determinados momentos provoca a risa do lector ou a lectora, e a intriga, porque a curiosidade é unha característica esencial do ser humano que engancha sempre o lector. É unha novela que nos introducimos na franxa a partir de 12 anos, nesta colección Sopa de Libros, pero é unha novela que a mí me chama a atención pola súa flexibilidade. É dicir, eu creo que pode ser tanto lida por rapaces de 9 ou 10 anos como por adolescentes de 16, 17, 18, como por adultos, porque realmente disfrutamos lendo a novela. É dicir, é unha flexibilidade buscada, é algo inconsciente, ou ti mesmo és consciente da amplitude de lecturas que pode ter esta novela? Bueno, vou contar unha pequena anécdota. O outro día encontreime con un veciño, ou case veciño meu, que me dixo, lín a novela e agradoume, resultoume divertida e tal. Bueno, a mí eso sempre me dá alegría, obviamente. Entón dixenlle, bueno, a novela é para rapaces. Dixe, non, ali pon a partir de 12 anos, eu teño 50, por tanto, estou dentro desa franxa. Entón, bueno, doume unha segunda alegría, evidentemente. Entón, é unha novela juvenil ou infantil no sentido de que, por exemplo, o estilo é simple, sinxelo, é dicir, claro, hai unha sintaxe sinxela, oracións de unha liña e medio, non oracións de 4 liñas, non? E a parte non ten un toque sentencioso, filosófico, propio dunha novela para adultos. Agora, digamos, o argumento de intriga, a característica de ser unha historia cómica que provoca a risa, faina asequible a calquera público, non? Se alguén pretende ler unha novela que entra en profundidades metafísicas, pois non é este o texto adecuado. Pero se alguén quere ler unha historia e pasar un momento, eu penso que é agradable, pois sí, o aconsellaría, obviamente. Efectivamente, é unha novela que é unha novela cómica ou unha novela de humor, diría eu, non? O de cómica porque é moi paralela ao cómic, non? Pero eu creo que tamén hai, ainda que non sexa unha relación adecuada, pero eu creo que hai moito de humor, pero hai moito tamén de crítica social, non? En ese sentido, hai moitas lecturas posibles. Quero dicir, hai, por exemplo, unha escena moi simpática onde unha arqueóloga bibliotecaria vai ao Concello a solicitar unha subvención e acaba saindo pensando que lle dan unha subvención que non lle dan nada, non? E realmente é unha escena divertidísima que conleva unha dura crítica social, unha dura crítica aí, en todo caso, política ou a administración, non? Sí, bueno, evidentemente, digamos, a parte das características de ser un relato de intriga humorístico, eu pretendo que sexa un relato que transmita valores positivos, bueno, crítica social ou propostas de cambio social, digamos. Para empezar, perdón, é que falar coa máscara é que non estou habituado. Digamos que hai propostas de cambio social no sentido de que os dous protagonistas, Antía e Daren, son dous rapaces que teñen unha característica, son fillos de emigrantes, antigos emigrantes en Suiza, no caso de Antía,
e de inmigrantes senegaleses no caso de Daren, non? Son, ademais, os protagonistas de distintas razas. Ele é de raza branca, ele é de raza negra, non? Entón, perdón, obviamente hai unha intencionalidade de promover un valor de tolerancia, de respeto pola diversidade, sexa racial ou de outro tipo, non? E incluso, digamos, unha reivindicación de que nós somos un pobo que foi desde sempre un pobo de emigrantes, non? Agora, nas últimas décadas, comenzamos a recibir algúns inmigrantes, tampouco moitos. Bueno, é unha invitación ao respeto e á tolerancia. E despois hai outros valores, non exactamente de crítica social, pero, por exemplo, a defensa do sentido común e da lógica. Hai investigación oficial, que inda que os gardas que realizan a investigación non dispoñen dun laboratorio aí de balística, de non sei en que e tal, pero, bueno, dispoñen dun certos medios técnicos. E hai investigación dos protagonistas que non dispoñen absolutamente nada de ningún medio técnico. Simplemente aplican o sentido común, observar unha anomalía e, a partir de aí, facer deduccións e elaborar hipótesis, non? Entón, bueno, sí, evidentemente, pois hai unha intencionalidade social, pero moi diluída. Eu sempre pretendín que a historia non fose en absoluto panfletaria, nin que fose un sermón, porque cando un quere predicar unhas ideas, se non o fai dunha maneira amena e persuasiva, non logra o seu objetivo, polo menos é o que penso. Desde logo a amenidade non lle falta a esta novela. En todo caso, vou incidir no que xa dixeches, non? Porque me parece interesante. Antía e Daren son dous... No, perdón, equivoqueime de lugar. Onde falas de Antía e Daren... Bueno, Antía e Daren... Antía nacera en Suiza, aínda que era filla de inmigrantes galegos, e Daren nacera en Galicia, aínda que era fillo de inmigrantes senegaleses, o que xa fixelles alusión ti. Eso, digamos, que nos traslada tamén a que a literatura debe estar atenta ao seu contorno, ou ti crees que é, digamos, ir demasiado alá? Non, eu creo que a literatura ten que refletir as circunstancias do momento, non? É dicir, ten que refletir a problemática que se dá nun determinado lugar ou nun determinado momento, porque, para empezar, diríxese ás persoas que viven nese lugar e nese momento. Entón, para difundir unha mensaxe positiva, pois é importante coñecer a súa problemática, non? E o humor, é dicir, que función ten o humor na novela? Porque realmente o humor está guiándonos todo o tempo, pero consideras que o humor é un elemento imprescindible na narrativa tamén? Sí, totalmente. Vamos a ver, eu sempre digo que hai que inventar razóns para rir, porque para sufrir xa se inventa a vida, non? Todos os días temos, bueno, todos os días non, pero, bueno, algún achaque, algún conflito con algún veciño, bueno, algunha desilusión. Bueno, pois, a veces é positivo inventar algún motivo para rir, aparte que, según algúns estudos, eu non son médico, nin teño ninguna vinculación, pero hai estudos que din que a risa, unha certa dose de risa, mellora a saúde mental, incluso a física. Eu defendo a literatura de humor, e creo que en Galiza hai algo de déficit dese xénero ou subxénero, non? Sen dúbida. Uce a cidade onde se desenvolven os acontecementos, non? É a capital desa terra. E é unha cidade ou unha vila onde nunca sucede nada. Onde nos conduce eso? É dicir, o aburrimento. É dicir, ti viviches algunha vez nun sitio como Uz? Non, iso non creo que exista. Evidentemente, había que inventar, creo que xa comentei antes, un lugar, digamos, onde houvese unha situación anómala, non? A situación de Uz é que nunca ou casi ningún conflito, non? No fragmento que liches ti, pois di que o cabo envía cada ano un informe de escasos folios sobre as escasas incidencias consistentes en disputas de escasa violencia en algunha das escasas tabernas. É dicir, prácticamente non hai conflitos. Iso, en principio, parecería positivo para todo o mundo, excepto para unha persoa, para un dos antagonistas, o cabo Rigoberto Raposo. Por qué? Porque lle implica que nunca vai ascender no escalafón, porque o ascenso, moitas veces, aparte da pola antigüedade, é por méritos, non? Como el nunca ten a ocasión de desenvolver ninguna investigación relevante, pois non ascende. Entón, a aparición deste delito para ele é un motivo de alegría. Dixe, esta é auga de maio, aquí teño a miña oportunidade de ascender. Entón, trátase de crear un lugar, Uz, digamos, totalmente anómalo, porque na realidade non hai así, non sucede iso.
pero uce un imaginario maravilloso que nos atrapa, non? É unha creación literaria, pero en todo caso é un lugar fantástico, non? Que acaba por... Sí, perdón que te interrompa. Bueno, ali, como le dices, ti era todo escaso. Incluso a arqueóloga Severiana Pratas, cando, non sei se te acordas dese capítulo, cando se pon a excavar nun castro, non encontra nada, pasa o tempo non encontra nada, entón di ela, ata incluso os nosos antepasados prerromanos eran escasos, que aquí non aparece nada. Efectivamente. Pero, falando tamén da arqueóloga, as ruínas dos castros están situadas en Andión, Casón, Donón, Lestón, Meinón, Mirón e Petón. É dicir, eso realmente é casi subverter desde a palabra, non? É dicir, a palabra ten ese poder de casi de violentar os lectores, en este caso para provocar o humor, non? Pero de a través da palabra conducirnos a unha situación diferente, non? Ti crees nese poder que ten a palabra? Neste caso concreto, nese parágrafo concreto, a intencionalidade era humorística, non? Usar unha similcadencia, é dicir, utilizar palabras coa mesma terminación, reiterar, entón, provocar incluso que o lector siga engadindo outras palabras tamén acabadas en on, non tiña outra intencionalidade, non? Pero eso, eu creo que esa é outra das características da novela, non? É dicir, o moi traballada que está a lingua, non? É dicir, hai un traballo da linguaxe que consigue ese efecto reiterativo, pero tamén a través dese efecto reiterativo e a través da xetivación, que a xetivación é magistral, non? Consigue situarnos precisamente nese punto do humor necesario, non? Ti es consciente deso? É algo pretendido, entendo? Non, obviamente, digamos, o humor non sae así espontaneamente, hai que pensar que vou dicir aquí. Quer dizer, un ten o folio diante ou a pantalla do ordenador, sabe que está nesta situación, cos personaxes neste conflito, ten que falar deste tema, e pensa que recursos vou utilizar. Vou utilizar unha diloxía, unha palabra, unha expresión con dobre sentido, un retrócano, un quiasmo, é dicir, é algo planificado. Entón, neste caso, opto por eso. Unha serie de palabras coa mesma terminación que case se converten así nunha especie de estribillo e que supós que vai facer gracia a quen está lendo, non? Bueno, e rematamos xa co premio, é dicir, que supuxo para ti o premio, para esta novela e sobre todo para ti a concesión do premio Raíña Lupa, que é un premio moi prestixioso en literatura infantil en Galicia? Bueno, iso é o que yo contestei a Xurxo, é dicir, un premio da visibilidade. Eu estou seguro de que, bueno, non só na música, na pintura, na canción, na música, haberá xente que ten obras ou composicións de calidade que nunca van ver a luz. A realidade é así de injusta. Entón, un premio, pois, digamos que é un salto abismal, no sentido de que un texto que está aí escondido nun caixón poida ser publicado, exposto nos escaparates, incluso os posibles lectores e lectoras, ao saber que un premio que un libro ten o aval dun premio, pois a man estiras a collelo. Un libro que non teña de un autor descoñecido, que non teña un aval dun premio, pois probablemente pase totalmente desapercibido, porque, bueno, un cando entra o que é real, que un cando vai á librería non se pon ali a mirar libro por libro, tal, non, normalmente xa vai cunha idea previa, ou se non vai cunha idea previa, chega ali e limítase a observar o de xente coñecida, ou neste caso, de xente premiada, non? Entón, evidentemente o premio é a posibilidade de pasar do anonimato, non a fama, pero a visibilidade. Sí, eu quería rematar así cunha pregunta. Eu teño unha teima sempre. Hai algún proxecto seguramente aí a medio facer xa? Non, sí, bueno, vamos a ver, isto da escritura, aínda que, bueno, antes dixo Antón, que non vivía deso, eu xa non teño premios, nin obra publicada prácticamente, moi pouco, non? O único premio que recibín así relevante foi o Antón Avilés de Taramancos, en unha ocasión foi un finalista do premio de novela La Voz de Galicia, además de Manuel Morquilla en Arteixo, pero, bueno, unha cousa moi reducida. Entón, as persoas as que lle gusta escribir, pasa como as que lle gusta pintar ou tocar a guitarra, é unha maneira de gozar, de desfrutar. É dicir, toca a guitarra, aínda que non che paguen, nin te escoite ninguén. É dicir, é unha actividade vital, e, por suposto, sí, eu estou sempre facendo cousas. Agora ando coa obsesión de facer relatos moi curtos,
un terzo de folio e divulgalos por WhatsApp ou por correo electrónico, porque o que se ve na conduta das persoas lectoras é que cada vez lle dedican menos tempo. É dicir, só son capaces de ler contidos moi breves. Bueno, é a consecuencia da época das novas tecnoloxías. A mí gustaríame levar a cabo ese proxecto, non sei, a ver. Pois moitas grazas, Valentín, moitas grazas, Fran, de Xerais. Aquí, simplemente comunicarvos xa que si este era o premio Raíña Lupa 2019, para a semana xa saberemos o gañador do premio Raíña Lupa 2020. Na Diputación da Coruña apostamos pola literatura infantil e xuvenil e aí estamos. Grazas a todos e a todas. Pois moitas grazas aos tres e nós seguimos adiante ca Culturgal. Os que estades desde casa non sei como levades, pero poñedevos cómodos porque ainda temos unha chea de cousas por diante ao longo desta tarde de domingo. Imos ir de viaxe ás 5:30 grazas aos libros, pero mentres, para ir quentando motores, imos aprender un pouquiño cas pequenas pílulas de Ciencia Express que nos trae o CSIC. Prezado e ben querido persoal, benvidos a CSIC Express, directo dende a Culturgal. Temos por diante uns minutos de música refrescante con contidos de ciencia ben interesantes e unha convidada que deixa pegada. Eu son Luisa Martínez, responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Grazas por estar aí. A nosa convidada de hoxe, Marica da Foz, é unha das artistas galegas máis recoñecidas a nivel internacional. Ten viaxado e cantado a súa música polos 5 continentes. Ela interpreta música con raíces no folclore galego e temas cargados de contidos científicos. Benvida, Marica. Gracias. As túas letras son inquietantes. A Foliada Polar ten unha mensaxe moi fonda. En que te inspiras para escribir as túas cancións? Pois mira, polo meu traballo, Luisa, eu viaxo moitísimo. E lembro que no ano 95, máis ou menos, visitei un país fantástico que é chamado Islandia, non sei se coñeces. Pois, bueno, é un país fantástico, ten unha xente maravillosa. Pero si dime conta, sabes que tamén ten o glaciar máis grande de toda Europa. Bueno, pois voltei 25 anos despois ali. Atenderonme fenomenal, como sempre, pero sí que decateime de que o glaciar disminuíra. Entón aí empecé a tomar conciencia do importante que era transmitir a mensaxe de que temos que coidar, o sea, que o mellor por culpa do quentamento global existe esa reducción dos glaciares. Marica, moitas grazas por estar hoxe aquí con nós. Adiante o escenario teu. Gracias a vos. A continuación imos escoitar o tema Foliada Polar de Marica. Con este tema quere chamar a atención sobre o estado das zonas polares do planeta e insistir na necesidade da investigación científica para loitar contra o cambio climático. Ellos con los esceneras corren el mar
pero el clima está cambiando. O comenta o camarero, di que o CO2, o efecto invernadero, o efecto invernadero. Ay, el helado, ay, el helado. ¡Ay! Descongelarse os glaciares, fusionarse o permafrost, disminuye a banquisa, e os polos piden sol, e os polos piden sol. Ai, el helo, ai, el halo. Non fai fallar disgustarse, nin entrar en depresión. Hai que investigar a fondo, a ciencia é a solución, a ciencia é a solución. Ai, el helo, ai, el halo. Ai! E coa calidade interpretativa de Marica da Foz, pechamos este CSIC Express dende o Culturgal. Vémonos pronto. Ata entón, adeus.
Mario Manda dal centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen. Agent couple, East couple, East couple, East 2 couple, oyster couple, Easter chopper, Hitch cake, Hitchcock. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qui est l'ennemi? Buenas tardes. Vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Usted entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a ese, a Claudio? ¿Cuánta gente vivía en la casa? Usted recuerda esa noche, ¿es así? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? Enganín houve un home, contaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Además hemos frito un pouco de tocino. Está el agua a calentar. O que tarde en calentar esta mañá tardou 5 horas. Esperemos acabar antes. Non é touciño, é tofu entrefregado. Isto é contexto introductorio mentre nos apartades aí de... Bueno, creo que non nos apartades. A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso dos nosos días, é grandísimo. A xeración nos tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que lle poden interesar a xente de hoxe en día. Pois dende contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existan para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nós, a través da revista Nós, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É a primeira xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Esta
exposición é unha mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido de recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas.
Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Quería verte para dicirche que isto rematou. Que non vai seguir, que non imos seguir, que remata aquí. Eu miraba para ti e dicía: o amor da miña vida. Agora miro para ti e penso, xa non te recoñezo. Quen és ti? Quen és ti para pensar que son teu? A quen pertencen as persoas? A quen pertencemos, Tete? Eu son teu, ti és miña, eu pertenzo, ti pertencesme, pero isto que é, Tete? Non é un drama que alguén xa non te ama, non é un drama, e de todos os sitios, nin sequera é asunto teu. Amavámonos, Tete, amavámonos, que che gustaba de min, que che facía soñar? A quen amamos cando amamos, para un segundo! Tete. Falaches. Pois ben, eu vou responder seguindo a regra inmutable do teatro. Alguén fala, outro avanza e di, non estou de acordo. Quen és ti? Quen eras? En quen te convertiches? Vímonos xa en algures, coñecémonos. Compartimos algo xuntos, non sei, un bocadillo, unha cervexa, calquera cousa, que máis eu. Tes un non, tes un centro. Se me achego a ti, toco algo. Tranquilo, que non me vou achegar. Que non te estás nunca. Unha ficción. Como? Ficción. Sae da boca. Ti e máis eu fomos unha ficción. Pero que estás dicindo? Toleaches. Benvidas e benvidos a este espazo cultural do Concello de Pontevedra. Por favor, accedan ao recinto e ocupen a butaca asignada de xeito escalonado e seguindo en todo momento as indicacións do persoal de sala. Eviten ocupar as zonas de tránsito para non formar aglomeracións. Por recomendación das autoridades sanitarias e para garantir o benestar de todas e todos, non está permitido permanecer no recinto sen usar máscara. Por favor, empreguen os aseos con responsabilidade e sempre cando sexa imprescindible. Moitas grazas.
Ola, boas tardes. Estamos de volta no espazo libro da Culturgal. Saúdos pros que estades aquí en persona e saúdos tamén pros que nos están vendo dende a casa a través de cultur.gal. Imos relaxarnos porque comezamos un bloque ben interesante. Imos ir de viaxe ata os lugares onde nos levan os libros. Imos comezar con Antón Patiño, que ven ca editorial Elvira, e que nos ven a presentar a segunda parte de Libro dos Lugares. E logo, un poquinho máis tarde, estará a editorial Cuarto de Inverno, que ven con Lorena Conde, que o está petando como actriz, dramaturga e poeta, e que nos presentará Belloucas e Minchas. Hola, boas tardes. Son Xavier Romero, de Editorial Elvira. Estou acompañado con Antón Patiño, autor da obra O Libro dos Lugares. Neste caso, a segunda parte, que viu a luz fai poucos días. Este é un proxecto que comezou xa fai un par de anos, que a primeira entrega de O Libro dos Lugares 1. Naquel momento, O Libro dos Lugares 1 ten un limiar de Manuel Rivas. En este segundo caso, o limiar da segunda parte do Libro dos Lugares é de Estíbaliz Espinosa. En ambos casos son os limiares que sitúan moi ben o que é a obra de Antón Patiño no Libro dos Lugares. O Libro dos Lugares é unha obra viva, non? É unha obra que ten poesía, ten prosa, pero sobre todo ten unha gran parte de memoria, non? A primeira vez que empecé a ler esta obra de Antón, enganchoume hasta o día de hoxe. Era moi difícil naquele entonces publicar toda a obra completa. Agora teño na man a segunda parte da que estamos moi contentos. Sei que como obra viva que é, e como obra de memoria, non debe rematar aquí, porque se tedes a oportunidade de ler este libro e o anterior, veredes que fruto das vivencias, dos anos, que non é un libro que se poida escribir de repente, é un libro con memoria, como digo. Sorpréndeme cada capítulo, está composto de pequenos capítulos que se poden ler incluso de forma independente. E por destacar e ser moi breves, porque o tempo é limitado, creo que esta obra, O Libro dos Lugares 1 e 2, que vemos agora, é unha aportación á nosa literatura, á nosa forma de vivir, a esta Galiza, que fai Antón Patiño, que creo que quedará no tempo, non? É un libro que ten, eu creo, casi na memoria ou na mente de Antón Patiño, nos contará máis agora, tantos anos como ten el, porque é fruto deso, da experiencia, dos anos, das vivencias. É unha memoria que queda aí, que queda na nosa literatura, e da que nós, dende a editorial, estamos contentísimos de que Antón nos deixara publicala. E, sin máis, os vou deixar que Antón faga unhas pinceladas rápidas sobre esta obra do O Libro dos Lugares. Antón, boas tardes. Boa tarde, Xavier. Moitas grazas a todos pola vosa asistencia e a xente que nos está vendo a través da internet. Tal como decía Xavier, efectivamente é un libro, digamos que en proceso, un proxecto en marcha. Este é un proxecto, a verdade que para min moi emocionante, no sentido de que neste libro eu quixen facer como cando nunha caixa, nun cofre, metemos pequenas cousas que teñen un valor simbólico moi importante para cada un de nós. Entón, esas fotos que traen recordos, eses achados, encontros humanos, viaxes, lugares que coñecemos por vez primeira, pero tamén ten unha dimensión con relación á propia identidade persoal, pero tamén á identidade colectiva. Está moi presente Galicia, está presente tamén esa tensión entre Galicia e o mundo. Nese sentido, é así de complexo o libro, é de poliédrico. E o tempo tamén, eu penso que doado de achegarse a él, no sentido de que é a primeira incursión miña, digamos, no relato ou no microrelato, porque sí que ten que ver co mundo da arte, do ensaio, do dietario, da reflexión estética ou a reflexión
digamos, mesmo ideolóxica. Tamén hai algo de crónica da realidade, a actualidade está tamén presente neste, sobre todo neste segundo libro dos lugares que completa o primeiro. Este ten unha relación máis estructural, digamos, co ideolóxico e co político, que é a dimensión dos feitos que acontecen na nosa sociedade. Pero sí que é un libro que busca, con relación ao tempo, establecer unha distancia. Non é un libro que, digamos, que vexa o presente como algo que ten que marcar, digamos, esa nosa xenda, sino que ten unha dimensión máis intemporal, o inconsciente sería, esas pegadas que quedan na biografía de cada quen e que son tan fortes que mesmo mirando, asexando cara atrás nunha especie de lente de aumento retrospectivo, siguen aí marcando a nosa personalidade, a nosa sensibilidade. E aquí hai moito tamén de trasvasamento xeracional, no sentido de que cando eu comecei con este libro pensei que tería interés aportar, dentro da miña propia experiencia, as claves de coñecemento a través do meu pai, amigos do meu pai, a xeración, digamos, como Eduardo Blancamor, Álvaro Cunqueiro, Laxeiro, Luis Xoane. Hai moitas vivencias personais que eu tuve con estes amigos do meu pai que pasaban pola librería en Vigo, coñecín algúns dos talleres, eu mesmo comecei a miña andaina no mundo da pintura neses anos. Entón, aquí vai quedando un pouso, onde agroman como estrelampos, como se fosen relampos, determinados episodios. O tempo con relación ao idioma, a lingua, e o tratamento das palabras, pode comenzar un capituliño, un dos apartados, digamos, cunha prosa máis ben, digamos, medida, e pode rematar dun xeito máis lírico, máis casi poético. Nese sentido, o libro tamén ten moito de xogo e de experimento. Quixen facer como un experimento, digamos, narrativo onde se mesturan distintos registros e distintas canles, con naturalidade, sen ter un posicionamento, digamos, artificioso, senón buscando tamén que prendera a propia lectura, que o lector tivera curiosidade por este caleidoscopio, porque isto realmente, o libro dos lugares ven sendo como un collage, onde como unha caixa de resonancias deses cintileos biográficos, desas puntuacións que de algún xeito para min foron significativos. Entón, hai datos ou momentos onde nos achegamos a masia de algún pequeno obxeto, ou unha experiencia mesmo infantil. Aquí agora abrín, é curioso porque estaba tamén Mercurio esmigallado, que falábamos outro día, non sei se foi no CEGAC, e agora casualmente apareceu esta mesma páxina, que cando os nenos pequenos xogábamos cos termómetros de mercurio, facíamos boliñas, era como unha especie de illas, de arquipélagos da imaginación e do xogo, que hoxe en día, por certo, están prohibidos, xa é un material tóxico. Universo Nietzsche. O sea que pasamos do mercurio a falar dun dos grandes pensadores do noso mundo que definiu a nosa, casi un cambio de paradigma da época, a través dun pequeno perfil de como vexo eu a aportación tan contundente, tan iconoclasta, tan deconstructiva, que representou este gran pensador, que é un home que asociamos sempre como a figura do martelo, como se fora un pensador que racha cas convencións, rompe, dinamita os prejuicios e os tópicos e nos sitúa noutra nova dimensión, que sería a dimensión onde estamos agora neste mundo ateigado de incerteza no que estamos a vivir, porque realmente todo ten agora un carácter un pouco espectral, como se estuviéramos, non sei exactamente onde, pero nunha especie de limbo
extraño. Partido Conservador Libertario. Pois, por exemplo, este epígrafe o que está definindo é unha tensión paradoxal que é a de Isaac Díaz Pardo, que estes días está tamén de actualidade, non pola exposición. Conservador libertario. El dicía, conservar as cousas boas que hai na sociedade é romper, rachar a busca, a procura do novo, non? Entón, por exemplo, aquí tamén ten neste libro dos lugares un pequeno espazo dedicado a Isaac e como vexo ese gran retranqueiro, un home con unha gran personalidade humana, moi humorístico. Eu aquí digo que teria que ter feito un tratado da retranca, non? Pero logo pasamos a Susan Sontag, Bonjour Tristesse, que pode falar de François Sagan, pero tamén de Álvaro Cunqueiro. Entón estaría, por exemplo, gravitando a melancolía entendida nun sentido activo como algo que define o carácter e o pensamento, a propia realidade, digamos, de Galicia e tamén de Portugal, por outro lado, non? A través de saudade e tal, pero a melancolía como algo, unha ferramenta, digamos, creativa da sensibilidade que podemos ofrecer dende aquí, dende Galicia, ao mundo, non? Está, tal como salientaba Estíbaliz Espinosa, hai a presenza de moitas mulleres, moitas miradas tamén femininas. Eu quixen que este libro dos Lugares 2 estivera como unha faciana, digamos, dese mundo que ás veces queda tamén un pouco esmagado dentro do espazo cultural, que é a aportación importante da muller en moitas áreas, non? Susan Rosenberg, a pintora, está aquí, a pintora que morreu hai pouco tempo. Maruja Mayo, a gran pintora galega, tamén ten aquí unha pequena achega. É como si todo... É un exercicio, tamén dicía Antón Reixa, cando presentou o libro en Vigo, non hai moito, dicía que era un exercicio de admiración, pola miña parte, non? É certo que aquí están moitas da galería, digamos, de personalidades e de aportacións creativas no eido literario, no pensamento, nas artes visuais, que a mí máis me interesaron, de algún xeito están aquí, non? Porque o que fixen foi convocar aquelas pegadas máis fondas, non? As que consideraba eu como máis auténticas e que máis profundizaran. E logo, que sucede ca dimensión literaria pois que igual que o pintor construye co lápiz, cas cores, construye mundos imaginarios, eu quixen que a escrita de Libro dos Lugares fose unha escrita que estivera moi pegada ao material, non? No sentido de que as palabras non fosen algo retórico ou algo, como se pode decir, que tivera unha vida, non, que fosen materia, que a escritura tivera unha dimensión matérica, se iso fose posible, non? Tratar como un escultor podría tratar o barro ou a arxila, non? Construindo, modelando, non? Esa é a vontade, digamos, deste libro, pero é unha vontade aberta e experimental, non? Por iso, cando falamos ás veces de memoria ou de lugares, de pousos que quedaron, non define completamente o sentido deste libro. Este libro, para o meu criterio, ten unha tensión cara ao porvir, cara ao futuro, non? Ten futuro o noso idioma, podemos inventar palabras novas. Esa pregunta, por exemplo, atravesa todo o libro, non? Porque se queda aí aquí un cento de palabras inventadas. Algúnas xurdiron da aleación, da aliase entre dous términos ou dous conceptos. Pero todas naceron cun sentimento espontáneo, non deliberado, sino que na propia escrita casi inconsciente que ás veces tamén está presente no libro. O libro estaría o aspecto racional, somos seres racionais, pero os galegos, penso que somos seres anfibios e que temos un potencial imaginativo grande. Eu quixen que se estuvera aquí presente nesa linguaxe nova, non? Que isto evidentemente está escrito en galego, pero hai partes onde ese idioma deixa de ter ese acougo do consenso comunitario
porque é unha aportación que se fai dende as marxes a comunidade, non? Saiu outro día tamén Nós, os inadaptados, non? Saiu, recordo, con Estíbaliz e con Manuel Rivas, que efectivamente Manuel Rivas fixo un prólogo extraordinario para o primeiro libro, pero tamén Estíbaliz Espinosa fixo outro prólogo, eu penso que memorable, no limiar que hai nesta edición. E ali xurdeu tamén esa consigna un pouco nós os inadaptados de Risco, non? E a min interésame ese concepto, non? O concepto de acougo comunitario, de pertenza a un ámbito común, a unha antropoloxía, digamos, de xeito de vida e de práctica de supervivencia tamén, non? Pero tamén simpatizo moito coa disidencia, non sei se como artista ou coa xente que está nas beiras, coa marginalidade psicolóxica, coa xente que está, digamos, nunha situación de antipoder, se queremos, non? Entón, a linguaxe representa eso. Un libro, a fin de contas, tamén é unha proposta, unha aposta de comunicación. Pero a min interésame establecer unha comunicación que non refuga os criterios herméticos ou os atrancos á dificultade, non? Porque gostaría de que estiveran presente tamén algo desas beiras, desa periferia do social, dos que realmente removen, non? Porque se todo o consenso, digamos, unha comunidade, un pobo, tivera un consenso, uns estereotipos tan rígidos, aí non sería posible a creación, non? Entón, eu sempre considero que o espazo da creación é un espazo que ten unha dimensión, espazo de arte, unha dimensión social, esencialmente arte, proceso social e de comunicación, pero tens que traer algo novo, non? Hai esa reinvención, digamos, é a que eu quero aportar dende o oído da pintura e tamén no oído literario, porque considero que Galicia, por exemplo, sería esa reinvención das sucesivas xeracións que foron establecendo unhas novos paradigmas, non? Tal vez non teñamos aínda claros os paradigmas, digamos, dun cambio como que se estivo vivindo no noso país, todos no mundo en xeral, todo este tempo, pero sí que hai no contexto social da época, eu penso que hai unha demanda de pensamento crítico e de intentar interpretar o mundo, e precisamos como sismógrafos, digamos, como pode ser esta experiencia mesmo do Culturgal, non? Nun contexto difícil, ter a posibilidade de seguir poñendo o termómetro para ver como están as cousas. O libro dos lugares é un libro con un contido moi amplio, non? Temos un tempo moi limitado e poderíamos falar moitísimas cousas, pero, como decíamos ao principio, é memoria, é un paseo por diferentes personalidades que Antón tuvo a sorte de tratar e de coñecer. É un libro de poesía tamén, ten poesía o libro dos lugares. Me gustaría rematar, porque xa digo que o tempo é limitado, non? Os dous limiares, tanto no primeiro como no segundo, son excelentes, na miña opinión. Remataba o primeiro, por exemplo, no libro dos lugares Manuel Rivas terminaba dicindo do libro dos lugares: enterrádeme de pé no libro dos lugares. Eu identifícome moito con ese anaquiño, non? De verdade, cando un termina de ler esta obra completa, ten unha sensación dun viaxe, dun longo viaxe, que o viaxe de Antón, evidentemente, das súas experiencias e das súas opinións, que quero decir que tanto no primeiro, pero máis incluso na segunda parte desta obra, pois hai unha opinión definida de Antón, non? Toma parte das cousas, cousa que a mí me parece fundamental nestes días. E como non nos podemos estender máis, darlle gracias a Culturgal por estaros aquí, por poder seguir facendo actividades culturais tan importantes neste momento e a vos por acompañarnos. Gracias. Gracias.
Ola, boa tarde, amigos e amigas. Grazas por estar hoxe aquí con nos neste Culturgal pandémico. Para cuarto de inverno é a segunda vez que pode participar. Estivemos o meu compañeiro David máis eu ano pasado presentando os dous primeiros libros do noso novo proxecto editorial, cuarto de inverno. As obras foron Biwater e Irmá Pasaro, que ambas as dúas foron finalistas do primeiro premio María Victoria Moreno de literatura xuvenil, un premio que nós lle temos moitísimo cariño, porque o convoca o Concello de Pontevedra xunto co Salón do Libro, en colaboración con nós, e porque, bueno, a familia de María Victoria Moreno para nós son unhas persoas moi especiais e moi importantes as que levamos sempre no noso corazón. Este ano nós tiñamos pensado publicar 6 obras, que ao final, estamos a piques de publicar a quinta, pero é certo que nos pillou a pandemia mundial polo medio e imos un punquiño máis rezagados. Xusto no mes de marzo acabábamos de publicar Uralita, que é o primeiro libro da colección de adultas, que vos vai a falar ahora o meu compañeiro David sobre esa colección. Pillounos no medio da distribución, porque nós editamos, correximos, maquetamos, distribuímos, facemos visitas aos centros para que o profesorado nos coñeza e temos que facer todos os traballos que van ao redor do libro, facémolos nosos dous. É certo que temos colaboradores externos, pero o máis importante, o máis primordial, o día a día, é o que nos toca a nós. Entón, agora o meu compañeiro vai vos a falar da nosa colección de adultas. Sí, de paso que falamos, están saindo as imaxes aí nas pantallas, isto cadrou agora, non está en absoluto preparado. A portada de Uralita, que foi un libro que lanzábamos, non sei se ao redor do 5 ou 6 de marzo, unha cousa así, que sabíamos nós, e que tivemos que quedar con el prácticamente na casa. Aí vemos as imaxes que empezamos a sacar a partir do momento da pandemia, porque xa non se podían facer presentacións, e, a distribución facémola directamente nós, a maior parte das librerías en persoa, as que non podemos acudir, mandámolas por correos, e xusto chegou, no momento en que estábamos repartindo o libro, chegou o confinamento, co cual quedou a medio distribuir, acabouse de distribuir creo que no mes de xuño. Naquela altura, en xuño, xa tiñamos que ter distribuídos o mellor, o cuarto libro, que é Sopas Newcomer, de Teresa Moure, e ese primeiro libro de colección de adultos, Uralita, co cual fixéramos unha aposta moi forte, que é un libro que está escrito nunca sei dicir se a 2 mans ou a 4 mans, realmente as persoas, en teoría, teñen as 4 mans, pero escribirse se escribe con unha, ainda que no computador escribese tamén coas dúas. Pérez Reverte non, porque confundiuse outro día escribindo no computador e debe ter como 4 ou 5 mans a maiores que a nós. Pero o importante é que era un libro escrito por 2 persoas, Iria Piñeiro e María Lado. Era un libro que nos descubríamos como poemario performativo, representado por Iria Piñeiro, o mellor 3 anos antes, ou 2 anos e medio, unha cousa así. Eu recordo a data porque era do meu aniversario, non recordo o ano, pero fora un 14 de xuño, se non me equivoco. E daquela pedíramos a Iria Piñeiro que dixéramos, este poemario merece ser publicado en papel. E así foi en cuarto de inverno, o poemario estaba escrito en colaboración con María Lado, e fixéramos unha aposta moi grande. O que pasa que chegou a pandemia e tivemos que adialo todo. Así a todo, sí que se pudo facer presentación, unha vez recuperamos a normalidade, nun vermo de libros na Libraría Paz. Aproveito para saludar a Cano da Librería Paz, está fora, vendendo os exemplares dos libros que se presentan aquí, así que cando saiades, se queredes pasar por ali, está o señor xogando agora a un xogo destes online, porque está ali aburrido. Cando saiades, podes estarlle conversación ou comprar algún libro. Fixemos o vermú xa adaptado á nova realidade, con acceso para pouca xente e tal, pero foi o último evento no que pensamos que iba a ser o primeiro de moitos e foi o último xa no que participamos ata o día de hoxe. Por lo tanto, o seguinte libro da colección, Sopas Newcomer, unha novela moi recomendable de Teresa Moure, unha novela que foi finalista dun premio de literatura fantástica e que tamén chegou a nos
hubo unha serie de coincidencias e de erros que fixeron que o libro chegara ás nosas mans e que pudiéramos publicalo en Cuarto de Inverno con todo o noso cariño e con toda a ilusión por parte de Teresa Moure, que quería que lle publicáramos o libro. E que tamén, tivo a distribución que tuvo. En canto pudemos salir á rúa e poder distribuílo, así fixemos, recorrimos toda Galicia e o norte de Portugal, levando o libro. E, é un libro do que estamos moi orgullosos porque nos na editorial non facemos distincións entre a normativa escollida do galego a hora de publicar e é un libro que está tendo un feedback positivo, sobre todo a nivel crítico, moi bom. E como non facemos distingos coa normativa, o seguinte libro, que iba a sair en maio e saiu ao final en, non sei, recordo se setembro ou outubro, non? Outubro, pode ser. Era un libro que lle tiñamos encargado tamén a Susana Sánchez Arins. Nos encargáramos de un libro de juvenil que falara de mitoloxía clásica, pero revisitar as personaxes da mitoloxía. Susana díxonos que sí, o que pasa que cando nos enviou o primeiro borrador non era nada do que nos pedíramos. Dixo, pensei no mellor e non vos fixen caso. Moi típico de Susana, pero a verdade é que fixo ben en non facernos caso. Solamente nos fixo caso no que nos pedimos que os capítulos que fosen curtos, como outra obra que ela ten, que eu sei, que a mellor moitas de vos xa o lestes, que para nós é un libro maravilloso. De feito, gañou o libro a mellor obra de narrativa na Gala do Libro Galego deste ano. Entón, nos pedíamos que nos fixese un libro sobre mitoloxía, porque sabíamos que era un tema que ela estaba tratando nas súas aulas, e díxonos que sí, pero despois xa cando nos mandou o borrador no mail, acordo ben que puxo, ao final non vos mandei o que me pedistes, a ver se vos serve isto. Ainda non rematara o libro, pero Superúlex é unha heroína, unha rapaza clara que despois de ter un tratamento de quimioterapia moi forte, volve ao instituto e ela, aí descubre que, nela algo mudou, non só físicamente, senón tamén por dentro. Entón, Clara, coa axuda da súa avoa Rorita, a bisavó Rorita e a tropa Fandanga, que son as súas amigas e amigos do instituto, levan a cabo unha serie de fazañas que moitos de vos eredes de Pontevedra, entón aquí Pontevedra está protagonista tamén. É un libro moi divertido, temos a sorte de que algúns centros de ensino, algúns institutos, un de Pontevedra, puxo Superúlex como lectura nos clubes, no club de lectura, e a verdade é que estou moi contenta porque esta semana recibín un WhatsApp dunha mestra dicíndome: podes contestar, por favor, estas preguntas ao meu alumnado sobre Superúlex, porque a verdade é que lle gustou moito o libro e queren saber por que decidistes publicar o libro. Entón, tuve que decir a verdade, non é que Superúlex chegase a nós e nós decidíramos publicalo, sino que lle encargamos un libro a Susana, porque non hai libro malo de Susana Sánchez Arins, confiábamos plenamente na súa escrita, e entón ela despois mandounos o que ela considerou e fixo ben, a verdade é que fixo ben. E, este libro presentámoslo en Compostela na Semana do Libro, pero, foi unha presentación así como moi pequeniña, porque por todas estas restriccións, e temos pendente facer un world tour con Superúlex tamén, porque a verdade o libro merece, e Susana tamén, que aí sai agora mesmo. E o noso último libro, Belloucas e Minchas, que vimos a presentar despois, é a obra gañadora da terceira edición do Premio María Victoria Moreno, de Lorena Conde, o libro que acaba de sair do prelo a semana pasada, xustamente, estivemos aquí o martes, saímos da imprenta, viñamos para Pontevedra a distribuílo ás librarías. E agora temos outro no prelo que tamén é de Lorena Conde, porque Lorena gañou un premio, pero nós estábamos traballando con un libro seu que lle encargáramos 2 anos antes, porque, pasaron moitas cousas neste tempo, e nós agora, a semana que ven, irá a imprenta o noso primeiro libro infantil, algo que nos fai moitísima ilusión, porque a infantil non traballamos nada, é o primeiro libro. É unha obra infantil sobre Dorotea Bárcena, sobre a actriz, e é unha biografía sobre a súa vida, as 3 vidas que viviu Dorotea por
unha vez que leades o libro vades a saber por que ten 3 vidas e por que ela di que ten 3 vidas. E a verdade é que estamos moi contentos porque, bueno, creo que quedou moi bonito, ten unhas ilustracións maravillosas de María Bren e estamos moi contentos porque, bueno, nós apostamos moito por ilustradoras que están comezando, bueno, algunhas delas non están comezando xa, por exemplo, Nana, que ilustrou Big Brother, xa leva moitos anos, pero Blanca Vila, que ilustrou Bellucas e Minchas, pois non leva, bueno, leva, pero non moitos anos. Luz Fraga e da Estrada era unha persoa moi cercana a Susana Sánchez Arins e acaba de comezar no mundo da ilustración. Entón, Susana dixonos, podedes falar con ela a ver se lle apetece? E nos, bueno, cando nos mandou a Superulex, creo que a mellor Superulex que podíamos ter. A verdade é que estamos moi contentos. Non sei como imos de tempo. Imos ben? Vale. Non sei se... Bueno, xa que estamos aquí, e a verdade é que dou vos as grazas por estar aquí acompañándonos, porque hoxe estábamos un pouco nerviosas, non sabíamos moi ben como iba a ir a tarde, non? Se nos queredes facer a mellor alguna preguntiña, non sei se poden. Non hai preguntas, non hai preguntas. Non hai micros, vale. Vaya, por Dios, pois era unha das nosas estrategias para traballar o mínimo posible, que era que preguntarades vos. Bueno, aí, xa que vemos esa foto, era a foto do noso primeiro aniversario que coincide coas datas do Culturgal. Esperemos que no segundo... A min, o escenario do teatro principal, gústame. Se podemos mantelo para o segundo ano, pois non hai... Para o seguinte ano, non hai problema. Tamén lle quería agradecer, xa que estamos, a Cecilia Carballido, polo trato previo ao Culturgal, a inscripción e todo isto, a Tati, a ver se recordo o apelido, García, creo que é, que nos axudou co tema dos salvoconductos, porque estamos, parece que, bueno, fixo das irmáns Touza para nós, xa que estaba Mejuto no fixo das irmáns Touza para nós e permitiunos achegarnos hasta aquí con un salvoconducto para poder vir hasta Pontevedra desde cidades que están tamén confinadas. E a Maite do Espazo Libro, porque sempre está moi atenta. Nos con outra editora ou con estas, eu para mí creo que é o 7º Culturgal ao que acudo, e a verdade que todos os anos hai ganas de volver a recordar a esta xente e tratar con elas. Entón, bueno, pois vaya por aquí o noso agradecemento por todas as facilidades que poñen todos os anos. E, bueno, xa falaxe das ilustradoras tamén, e aí temos a María Lado. O das imaxes en bucle era boa idea nun principio, non sei se quedou moi claro, se fostes vendo as portadas dos libros, a distribución polas librarías. E, bueno, creo que a primeira vez que os vemos así todos eu estou nos vendo por detrás, pero, bueno, que os vemos todos así, todos xuntiños, e tamén unha das cousas que queríamos facer na editora era ter unha marca, un estilo propio, e que se recoñeceran a través das portadas que tiveran como, bueno, que maridaran entre eles, non? Que tiveran así como unha... E creo que é algo que estamos conseguindo, tamén estamos moi contentas con iso. Adiantamos nomes ou non? Sí, podemos adiantar nomes da... Non somos moi dados a isto, porque non porque logo pasa lo que pasa. Sí, pero, bueno, a verdade é que podemos decirvos que estamos traballando nun libro de Arantxa Nogueira, nun de Antonio García Teijeiro e nun con Emma Pedreira, e de momento aí quedamos. Hasta aí podemos ler. Hasta aí podemos ler. Si non vai a ser que se nos... Pero, bueno, os de Lorena Conde, bueno, sí. O seguinte, Lorena Conde e o de Arantxa Nogueira son seguros, son libros da colección infantil e podemos decir de que van, non? Un é a biografía de Dorotea Bárcena, unha obriña de teatro, e o outro é unha biografía narrada por Dora Vázquez, unha biografía da súa irmá, Pura Vázquez, a autora ourensana de literatura infantil. E creo que nada máis. Ahora si xa chegamos. Bueno, este relleno del final estuvo ben. Pois nada, moitas gracias por virdes e até o ano que ven.
Bueno, boa tarde. Eu teño a encomenda de non falar moito, porque creo que a voz, neste caso, está, bueno, pues, na autora, en Lorena Cande, e que nos acompaña, tanto Andrea Jamardo, que é editora, e Nenuca, que, disculpa, Nenuca, para mí eres Nenuca, eres a surtidora de libros da infancia dos meus fillos, do meu fillo, da miña filla, que era a gran asesora cando tiñamos que ir a un aniversario, cando había que mercar algo, non? Como digo, a voce delas, sobre todo da autora de Lorena Conde, de Belloucas e Minchas, o terceiro premio María Victoria Moreno. É unha mágoa que non me deixen falar, porque palabra que teño un mogollón de cousas que decir deste libro, porque foi nos últimos tempos, nestes meses tan terribles que nos está tocando vivir, quizás unha paréntese de ledicia e de felicidade. Pasei moi ben lendo este libro. Aquí unha persona máis da quinta de Nenuca máis eu, e xa somos as 3 Belloucas e as 2 Minchas. Xa podemos ter xa temos feito o libro, que así vai, 3 Belloucas e 2 Minchas, que son verdadeiramente xeniais, que teñen unha intelixencia emocional e vital, cada unha con un punto diferente. E, bueno, Lorena, como ven aquí, ven na lapela do libro, naceu en Pontevedra porque era onde había hospital, pero ela é de Ponte Sampaio, porque en Ponte Sampaio non había hospital, senón houbera nacido en Ponte Sampaio, e sería de Ponte Sampaio. Unha muller moi nova, unha mincha, aos efectos para min, non? Porque naceu no 80, e aquí no final, cuarto de inverno, pon os hashtag que resumen moi ben todo, non? Amizade, sororidade, afectos, literatura xuvenil, diversidade sexual, avoas, netas, familias, xentrificación, amor, humor e aprendizaxe. Nada máis e nada menos. Eso é todo que está aquí en Belloucas e Minchas, e de verdad que paga pena botarlle os ollos en riba. E xa paso con Andrea, que fale un pouco de edición. Bueno, hola de novo. Bueno, para min, como persoa que forma parte de Cuarto de Inverno e que estivo no xurado, publicar Belloucas e Minchas é, bueno, o máis para min. O sea, estou contentísima de ter este libro no catálogo. Cando chegaron as obras, que, bueno, despois Nenuca vai vos falar un pouco máis de como foi aí o xurado, non? Pero cando chegaron, este ano tivemos moita sorte, creo que foi o ano que máis obras chegaron, se mal non lembro, sobre 40 ou así. A verdade é que había moito nivel, pero eu cando lín este, dixen, bueno, non sei, teño que rematar o resto, pero sí que é posible que este sexa a obra que eu escolla para gañar, porque, como ben decía Carmen, é un libro no que hai de todo. É destas obras que todas as páxinas, cando rematas de ler un capítulo, unha páxina, tes ese sorriso pequeniño aí nos beizos que non eres capaz de desbotalo durante toda a lectura. E iso é algo que a min había moito tempo que non me pasaba con ninguna obra. E esta consegueu. Aparte, ademais, cada capítulo remata aí como un todo alto, querendo que saibamos máis. É moi divertido, ten moito humor, ten moita aprendizaxe, ten unhas belloucas, 3 señoras maiores moi sabias, moi espabiladas, que arman bastante e que bueno, pois que as nenas, as minchas, bueno, pois queren axudarles. Non é que as señoras o precisen, pero as nenas queren axudarles porque, bueno, teñenlle moito cariño, querenas moito e queren axudar que saian desa lea na que están metidas, que, bueno, unha lea bastante importante, sí. Entón, bueno, se agora Nenuca quere falar un pouquiño da súa experiencia como membro do xurado, pois... A ver, eu é a primeira vez que formo parte dun xurado, grazas a quen lle compete que me deixara esta tarea. Gustoume moitísimo, fíxome moita ilusión, pero sobre todo fíxome ilusión porque o premio era María Victoria Morena, que era
a miña profe, salvando todos os anos que nos separan como alumnas dela, era unha persoa moi querida para mí, para nós, na nosa familia, cos miñas fillas. A experiencia foi preciosa porque, como di Andrea, había moitísimas obras. Eu cada vez que empezaba unha decía, esta é o premio, esta é o premio. Despois encontraba algo que non acababa de redondear a obra. Entón, cando chegou Pellou cas seminchas, foi unha obra, Lorena, que daba gusto lela porque é unha novela, como di Isabel, a túa mestra, flúe por si mesma, é que lévate, márcate o ritmo da lectura, faite disfrutar, faite sorrir, como decían anteriormente. Sobre todo, eu propúxenme dentro do xurado, evidentemente o mellor é a calidade literaria, por suposto, pero eu propúxenme ver o que había de Vitoria, o que podía haber de Vitoria nesa obra, o que lle gustaría a Vitoria atopar no seu premio, o premio que leva o seu nome. E atopei no todo. Teño que decirche que se Vitoria era unha mestra que adoraba os seus cachorros, que facía festas nas clases, como deste na introdución, e que ademais era unha persoa con unha integridade e unha ética persoal moi profunda, e que amaba sobre todo os seus nenos, porque ela definíase como mestra, pero ademais era solidaria, era creativa, era un pouco un chisquiño insurrecta, un pouquiño transgresora, separada totalmente da obra do didactismo que imperaba naquel momento cando ela escribía. Escribía a realidade, escribía desde dous puntos de vista sempre enfrontados. A realidade negativa por exemplo, de Nanan Norise, a súa maestría de Xulia Andrade e o papel de Nicolau, que aprende a seu carón cal é o seu papel na vida. Bueno, gustaríame lervos a introdución que fixo Lorena, porque creo que ela non o vai a facer e que reflicte moi ben o que estou dicindo. Os feitizos, dice, actúan en círculos perfectos. Este libro que tes nas mans ven cumprir a circunferencia dun que se iniciou en 1994. Isabel Pazos cancela, ao me anunciar que no instituto que ia a comezar o curso seguinte, podía ser que me dese clase, ábrese comillas, unha escritora de verdade. E pechamos comillas. E foi. Tiven que agardar 2 anos, pero acabei asistindo ás festas de María Victoria Moreno. María Victoria Moreno, cando ia á clase, decía que ia á festa. Para ela, as clases iban ás festas. Neste punto do meu círculo, as escritoras e mestras que foron e serán, cóllense das mans e acubillan no seu interior as lectoras, a miña lectora destes últimos 20 e tantos anos entre elas. Grazas polo bálsamo das letras. Grazas, Lorena, de verdad que o teu libro é un agasallo, e sería para Vitoria tamén. Bueno, pois a partir de aquí eu non sei que contar. Eu quero agradecer a fortuna que tivo este libro impensado, porque eu aí uns meses non se me pasaba pola cabeza. Decidí presentarme a este premio cando, pois eu penso que a finais de maio, por aí, vin que se ampliaba o prazo, e era o premio de María Victoria Moreno, que a mí me dera clase, e a que eu lle teño un cariño inmenso, e pensei, bueno, vamos. Pero non sabía que ia pasar, decidí facelo. Fun disciplinada como nunca, nunca na miña vida fora tan disciplinada, porque había só un mes para escribilo, e fun feliz como poucas veces, porque teño a impresión, agora a esta distancia, de que este libro se escribiu só. Eu sentábame todas as tardes e escribía. Eu son unha obsesa un pouco das estruturas, e aquí non tive que facer prácticamente nada, foi como se fixera só, non? E por primeira vez tamén tive unha lectora durante o proceso, que foi a miña irmán, que cando viña de traballar pobre cansada, obrigaba a ler o que escribira ese día e tal, e ao final presenteino. Vale. Bueno, igual non escoitastes nada do que dixen a todo agora, pero vou continuar desde aquí. Presenteino sen saber moi ben. Bueno, presenteino porque me facía ilusión presentalo a este premio, porque
non sei, teño a sensación, se eu tivese tendencia ao pensamento esotérico, isto sería un momento moi raro, porque estive pensando esta semana, eu hai 30 anos vai facer a primavera que ven, que fun por primeira vez ao teatro e fun aquí, por primeira vez ao teatro, non? E nese momento eu decidín que o teatro era o que quería facer. Antes quixera ser escritora, logo fun ao circo e, bueno, había cosas interesantes. Pero nese momento eu decidín que quería dedicarme ao teatro e xa non baixei desa burra. E iso, co tempo, pois foi un pequeno problema porque acabei de estudar e a pasar á universidade e iso que eu quixera facer teatro, pois a miña familia era un pouco problemático porque as familias cando mandan as fillas á universidade queren que fagan unha carreira que lles dé un pouco de prestixio social, algo de tranquilidade económica, e o teatro a día de hoxe, aquela non o tiña, a día de hoxe tampouco ten outras cousas, pero iso non o ten. E María Victoria Moreno foi a única persoa adulta que me tomou en serio, nese sentido, non? Entón parece que, non sei, teño a impresión de que hai realmente un círculo que se está pechando aquí, non? Está Isabel Pazos Cancela, que foi a persoa que me presentou a María Victoria Moreno antes incluso de coñecela, que me pasou libros dela, eu lin daquela na Agnórise, tiña unha entrevista dela que facía unha pequena autobiografía no Cuadernos de Lectura Infantil e Juvenil, non? E teño a sensación de que este libro prácticamente se escribiu só e que me foi dictado e eu facendo. E que, non sei, de repente, este premio que dite, Cuarto de Inverno, que eu estou fascinada co seu xeito de traballar e de coidar o que fan e de tratar con amor o que teñen entre as mans, non? Non sei se me estou explicando, pero para mí este é un momento como moi máxico porque teño a sensación de que este libro é como a última pedra dun arco que podería ser perfecto se hoxe estivese María Victoria Moreno aquí. Faltalle ese gramiño, non? Non sei, podo contarvos ao mellor algo da sinopse? Sí, ou como se che surdiu a idea ti a escribir isto, sobre isto, ou por que sobre que esas señoras sexan as protas do libro? Sí. Esta é a... Eu empecé xa antes outro libro juvenil e este é o primeiro que acabo, o sea, que está aí no caixo. E este empecé e acabei no así seguidiño, xa vos digo, fui moi disciplinada, o mellor o problema é ese, que antes non fui tan disciplinada. E cando, claro, foi todo moi repentino, tiña un mes para escribilo e había algo que me apetecía. Eu boto moito de menos na literatura juvenil, na literatura en xeral, pero na literatura juvenil boto moito de menos poder identificarme completamente con alguén, non? Con algunha das personaxes. Eu son clase obreira rural, filla de clase obreira rural, e iso non abunda moito na literatura, polo menos na que máis circula, non? Entón, que estas señoras vivisen nun sitio que pretende ser unha vila, porque ten edificios un pouco altos e tal, pero que realmente segue ser aldea, non? Non é... Que esta nena veña dunha familia que está pasando por momentos de dificultade e caia na casa da súa avó para pasar o verán e que descubra que a súa avó tamén ten un petate importante en funcionamento, non? Toda esa trama como de complicacións e o feito de que tanto as nenas que están empezando a vivir, que están empezando a descubrir cousas, como as señoras que xa saben esas cousas, pero están vendo como as forzas xa non son as que eran antes, se confabulan e tecen unha rede de solidariedade, non? Para conseguir unha cousa que debería estar asegurada, non? Que é vivir cun mínimo de tranquilidade e de dignidade. O problema que teñen estas señoras é ese, non? Que teñen unha dificultade importante para vivir con tranquilidade os seus últimos anos, non? Iso parecíame importante falar diso. E... non sei. Bueno, creo que xa nos temos que marchar, pero antes de irnos... Trouxen un regalo. Queremos darlle, un agasallo a Lorena para que teña un récord, porque, Lorena gañou un premio, pero o dinero vais. Queremos que lle quede algo de recordo sobre este día e, temos outro para a familia de María Victoria Moreno, que despois yo darei, a quen lle temos que dar as grazas, a Pedro Ferreol e a
Begoña Llacer Moreno por confiar sempre tanto en nós e querernos tanto e nos a eles. Bueno, que cosa moi bonita, por favor. É unha peza de cerámica de Cabaliño do Demo e ten unha frase dun relato de María Victoria Moreno que está no libro Nosoutras. Nada, que te teñamos que traer para que che quede aí na túa casa e que poidas ver todos os días. Moitas gracias. Bueno, pois moitas grazas a todos. Pois con ese regalo despedimos este bloque. Grazas ás 4 por acompañarnos neste domingo da Culturgal. Grazas aos que viñestes aquí presencialmente e tamén aos que nos estades vendo a través de cultur.gal. Nun anaquiño, non vos movades moito, porque nun anaquiño a 7, Xerais e a xornalista cultural Teresa Cuiñas traennos a dous homes vos e xenerosos, Manuel Esteban e Suso de Toro. E mentres, podemos aprender un pouquiño cas pílulas de Ciencia Express que nos trae o CSIC. Prezado e ben querido persoal, benvidos a CSIC Express desde A Culturgal. Temos por diante uns minutos de música refrescante con contidos de ciencia ben interesantes e unha invitada de luxo que deixa pegada. Eu son Luisa Martínez, responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Grazas por estar aí. Hoxe temos con nós a Estrela da Costa. Estrela, máis coñecida como Shooting Star, está rematando o grao de Enxeñería de Tecnoloxías de Telecomunicacións. Shooting é, ademais, unha das estrelas revelación da chamada Technoscience, música electrónica con doses de ciencia e tecnoloxía. Bo día, Shooting. Benvida. Grazas. Shooting, as túas letras son inquietantes. A canción que vas a interpretar hoxe, Movementos Orbitais, transmite unha mensaxe moi potente. Contanos en que te inspiraches para compoñela. A min, como estudiante de telecomunicacións, interésame todo o que ten que ver coas novas tecnoloxías. E dinos unha cousa. Shooting, pensas que ti pode ser un referente para as rapazas novas que queren estudiar enxeñería? Non o pretendo. O que sí é certo que a través das redes, porque eu sempre estou conectada, hai moitas nenas que me piden consello porque queren estudiar telecomunicacións, un campo no que sempre tradicionalmente estivo dominado polos homes. Eu sempre lles digo que estudien o que queiran. Moitas grazas, Shooting, por estar hoxe aquí. Adiante, o escenario é teu. A continuación, imos escoitar o tema titulado Movimientos Orbitais, no que Shooting nos fala dos satélites artificiais. Usámolos a diario, co móvil, cando conectamos o GPS do coche, pero a súa utilidade vai moito máis alá. Os satélites son unhas poderosas ferramentas imprescindibles hoxe en día para o avance do coñecemento. Xa me chegou a noticia desde o CSIC de Galicia. Satélites artificiais emitindo seus sinais, ferramenta indispensable para un futuro favorable. Artefactos espaciais, movementos orbitais. Enseñosos aparatos proporcionan grandes datos
estudándonos o clima, facilitándonos a vida, observando día a día, exploran arqueoloxía, artefactos espaciais, movimentos orbitais. Teño unha boa manía, amo a tecnoloxía, satélites medioambientais contra incendios forestais, aparellos que son clave para mitigar os males, artefactos espaciais, movimentos orbitais. Satélites imprescindibles na agricultura sostenible, sistemas de información ofrécennos protección. Teño unha nova apetencia, estou tola pola ciencia, artefactos espaciais, movimentos orbitais. Teño unha nova manía, amo a tecnoloxía, teño unha boa apetencia, estou tola pola ciencia. Xa se me chegou a noticia desde o CSIC de Galicia, artefactos espaciais, movimentos orbitais. E co carisma de Shooting Star, despedimos este CSIC Express desde A Culturgal. Vémonos pronto, ata entón, adeus.
Mario Mata dal centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen. Agent Chopper, East Couple, East Couple, East 2 Couple, Oyster Couple, Eastern Chopper, Hitch Cake, Hitch Couple. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qu'il est né? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudia de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, recuerda usted haber visto a Claudia. ¿Cuánta gente tenía en la casa? ¿Usted recuerda a esas? ¿Usted se había casado el día anterior? ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En Galigo un home, montaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Pasemos frito un pouco de tocino. Está el agua a calentar, porque tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas, esperemos acabar. Non é tociño, é tofu entrefrebado. Este é contexto introductorio mientras nos apartamos aí de... Bueno, creo que non nos apartamos. Pontevedra, do latín Pontus Veteris, que significa Ponte Bella. Estamos aquí, no norte da península, ou no sur da Galiza, segundo se mire. Ainda que noutros casos temos as ideas ben claras. En Pontevedra preferimos deixar o coche aparcado e movernos camiñando, ou en bicicleta, ou en patins. Ei, vos alto! Porque aquí o importante é que as nosas nenas e nenos poidan xogar con tranquilidade nas rúas, ou que os nosos maiores gocen das nosas prazas sen respirar fumes. Pontevedra é unha cidade chea de recunchos únicos con séculos de historia que contar. Aquí viviron persoeiros ilustres como Valle Inclán ou María Victoria Moreno. Aínda que tamén é unha cidade nova. Aquí formamos o futuro da comunicación, das ciencias, da moda, das artes. Vai, que estás cheo de rapazada. Hola. En Pontevedra gustanos o comercio de toda a vida, pero tamén apostamos polos novos valores. Preferimos unha cara coñecida ou unha idea nova antes que unha etiqueta en serie. Preciosos. Polas nosas rúas pasan milleiros de visitantes cada ano. Uns en peregrinación, outros a pasar uns días connosco, porque somos unha cidade coas portas sempre abertas. Xa dende tempos antigos dise que Pontevedra dá de beber a quen pasa. Porque as pontevedresas e os pontevedreses somos xente alegre e hospitalaria. Temos unha percepción do tempo diferente ao resto. Aquí 5 minutos máis pódense converter en 5 horas máis. Non facemos reunións de traballo, quedamos para un café. Somos uns namorados da mellor gastronomía. Amantes da música, a todas horas e en calquera lugar. E nunca dicimos que non a unha boa festa. Ainda que despois nos guste descansar ou facer deporte preto da natureza. Aquí agrádanos pensar que os visitantes levan o noso sorriso tatuado no seu recordo. E cando marchan, agardamos que a súa viaxe a nosa cidade convirtase nunha tradición anual. Porque en Pontevedra non acollemos turistas. Facemos amigas e amigos.
A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso nos nosos días, é grandísimo. A xeración nos tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que poden interesar a xente de hoxe en día. Pois de contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existen para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nos, a través da revista Nos, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É a primeira xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme o Día das Letras coincidindo o 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribí algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independente. Poeta. Galiza. O galego, ou é galego portugués, ou é galego castelán. Esta exposición é unha mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido da recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país.
xa, ou estar con miñas principalmente. Non moito tempo, temos 45 minutos. Seguramente o máis moderno, o que levou as cousas ao punto máis experimental, pois seguramente foi a risa. Participan moitísimas, vale? Estes que teño aquí, estes 5 que vedes aquí, son, digamos, un pouco os protagonistas, que cumplen como que están en todas esas leas das que acabo. Pero non, ves esta revista, que publica cada un pouco lo que quere, vamos a ver.
Rapaces, tomade nota. Reivindico a palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo enteiro a este tema. Había me ilusión compartir estas cousas con vos. O mi casa ahora no é. Prezado e ben querido persoal, benvidos a este CSIC Express, edición especial desde A Culturgal. Temos por diante uns minutos de música refrescante, con contidos de ciencia, ben interesantes, da man dun intérprete que deixa pegada. Eu son Luisa Martínez, responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Grazas por estar aí. O noso convidado de hoxe, R. Katana, é un dos cantantes de trap con máis recoñecemento no panorama internacional. Ten discos de ouros, milleiros de seguidoras e seguidores nas redes sociais, premios. R. Katana compón música trap para remover conciencias. Benvido, R. Katana. Grazas. As túas letras son inquietantes. O tema que vas a interpretar hoxe, Estamos a tempo, ten unha mensaxe moi fonda. En que te inspiraches para compoñelo? Eu viaxo moito, meu. Bueno, cando viaxo leo. Leo e, sobre todo, informo. Infórmome, hai cousas que a xente igual pensa que todos somos iguais, ese estereotipo dos cantantes de trap. No meu caso, eu penso que temos que comprometernos e falar de cousas reais. E a verdade é que eu penso que o quentamento do planeta é un problema moi grande que temos a nivel global. Por iso comprometíme e fixen isto, porque creo que estamos a tempo. R. Katana, moitas grazas por vir hoxe. Adiante, o escenario é teu. Gracias, meu. A continuación, imos escoitar o tema Estamos a Tento, composto por R. Katana, no que chama a atención sobre o quentamento do planeta, sobre o incremento da temperatura e tamén sobre a importancia de documentarse por fontes rigurosas e de apoyar a investigación. Esta chamada é urxente sempre, o teño na mente, escoita. Sexamos conscientes, tempo, estamos a tempo. E como dan escoitar aos negacionistas falar que si un que lle dixo que o cambio climático non é tal, xa é unha evidencia, non se pode negar. O planeta quéntase, non podemos esperar. Ciencia, queremos máis ciencia, teñen as ferramentas, ciencia e a referencia sempre aporta coherencia, ciencia, ciencia.
Ciencia, ciencia. Ciencia, ciencia. Aporta coherencia. En primeira liña contra o cambio climático, coa agricultura, o solo e o medio acuático. Derrétense os polos, desaparece o permafrost, emitimos a atmósfera demasiado CO2. Esta chamada é urxente sempre, o teño na mente escoita. Se somos conscientes, tempo, estamos a tempo. Ciencia, ciencia. Ciencia, ciencia. Ciencia, ciencia. Aporta coherencia. A temperatura é o problema, debes implicar. Os teus xestos son valiosos, 1 grao hai que baixar. Sabes o que che digo? O que sería ideal que lográsemos frear o quentamento global. Con ciencia. Queremos máis ciencia. Teñen as ferramentas. Ciencia é a referencia sempre. Aporta coherencia. Ciencia, ciencia. Ciencia, ciencia. Ciencia, ciencia. Aporta coherencia. O meu canto adícollo a xente que investiga sin cesar, polo noso futuro e polo futuro dos que virán. O meu canto é para ti, sí, para xente e para xente do CSIC. Estamos a tempo. E coa singular personalidade de R. Katana e esa mensaxe en positivo, estamos a tempo, pechamos este CSIC Express desde a Culturgal. Vémonos pronto, ata entón, adeus. Boas tardes, continuamos neste espazo libro da Culturgal e continuamos abrindo esas caixiñas que comentaba pola mañá, que todo o que está a correr neste escenario, vémosle un pouco como caixas sorpresa que se van abrindo aos pouquiños. Nesta eu teño unha dúbida, se os homes poden ser vós e se os señores poden ser elegantes. Entón espero que me quede resolta a dúbida con Xerais, que nos trae a dous grandes escritores. Suso de Toro vai nos falar de Un señor elegante, que é o seu último libro, e un poquinho máis tarde estará Manuel Esteban, que nos falará da vinganza dos homes bos. Con eles dous conversará a xornalista Teresa Cuiñas. Moitísimas grazas, Esther, compañeira, grazas a todas e todos os que estades aquí connosco este serán no Teatro Principal de Pontevedra e a todos e a todas os que nos seguides desde a casa. Moi boa tarde. Suso de Toro. Que tal, Teresa? Boa tarde. É un placer recibirte en Culturgal unha vez máis da man deste novelón que ves presentar Un señor elegante que, se algo dicía Esther, isto sí que é unha caixa de sorpresas, esta novela, é como unha matriosca da que van saindo un feixe de historias, de personaxes, de retallos de vida máis ou menos coñecidos e, sobre todo, moitas sorpresas. Eran poucas as páxinas, casi, non? Para falar de todo este periplo histórico e biográfico, Suso. Sí, foron 530 algo, 40 algo. E tiven que medir porque, efectivamente, foi un proceso. Eu creo que o libro vai, como me pasou a min cando escribía, que primeiro comezo con dúbidas, por onde lle entro isto, que historia vai ser, e logo, pouco a pouco, fun tragado pola historia. E nótase, non? Creo que sí. Pero entón chega un momento en que logo xa estou tragado pola historia. Pero, efectivamente, polo medio, o que decías é certo, que aparecen moitos temas, e tiña que manexar
que fago? Continuo tratando este tema ou sigo pa diante? Porque aparecen moitos temas distintos e o libro é un equilibrio, ou quere ser polo menos, un equilibrio entre a historia, unha historia que a leas como unha historia, que é o que é, cos seus personaxes, e co seu historia que avanza, e ao mesmo tempo tamén, efectivamente, proporciona moitas informacións. Porque houve un traballo de búsqueda de informacións e de documentación, un traballo, bueno, houve un traballo. Un señor elegante é a historia dunha familia, sobre todo co protagonismo central da figura de Ramón Baltar, que exerce de faro, de compromiso, de dignidade nos anos escuros. É unha historia que te atopou a ti, que foi na túa procura en dúas ocasións. Unha vez apartáchela do teu camiño, estabas liado noutras cousas, e a segunda intentáchelo, pero xa non te puideches resistir a meterte aquí, na historia de Ramón Baltar. É certo, é curioso, porque os azares, ao final, parece que no fondo os azares existen, pero as manifestacións do azar, pero están dentro dunha estrutura digamos, de destino. É dicir, de algún modo estaba eu destinado a escribir esta historia. En dúas ocasións, con bastantes anos de distancia, casi 15 anos de distancia, ou sen case, a historia pareceuseme, deixeina estar, e logo ainda quería deixala estar, efectivamente, e acaboume devorando e facendo un libro tan extenso como ese, e que, ademais, un libro que non sendo unha historia miña, porque non a inventei eu. Bueno, eu inventei a historia, se queres, o argumento, pero a min construína cos materiais que me contaron, con cousas que iba preguntando e cousas que fun encontrando. E aí entón reconstruín o que eu penso que foi. Creo que esa teoría do que foi, esa miña idea do que foi, creo que está documentada e que non só é verosímil, senón que creo que é verdadeira. Pero, bueno, é unha historia. Haberá xente da familia que poda dicir con razón que iso que ti contas non é a idea que eu teño da historia da miña familia. O que eu conto está todo documentado, pero, bueno, eu creo que coñezo aos personaxes, creo que os coñecín, que cheguei a ter unha relación moi íntima con eles, da miña familia non son, pero como se o fosen. Podería ter na casa fotografías colgadas na parede desas persoas que se transformaron en personaxes. Con todo o dereito de estar nos teus andeis, ademais, non? Podería telo, porque son personaxes para mí xa moi familiares. E é curioso, porque os personaxes, cando escribes unha novela e inventas personaxes e historia, sí que son teus, invéntalos ti, é dicir, non é de máis ninguén, telos ti. Son teus, saídos da túa imaginación, ese sí que, en teoría, son teus. Sin embargo, con isto pasoume esa experiencia de que personaxes que foron persoas teñen unha intensidade vital e, bueno, aquí descubrín, quizá, neste libro, que, dun modo práctico, o que se di sempre, eso que se di sempre, que a realidade supera a imaginación. En este caso, na práctica, na creación literaria, pasoume eso, é dicir, que os personaxes tiñan unha forza, porque eran a forza da realidade, da vida. Porque, claro, nos imos avanzando nas páxinas e imos descubrindo contigo ese o artificio que convirte esta historia nunha novela, como vas descubrindo matices, información, documentación, para ir unindo as pezas da familia, da personaxe, dos acontecementos históricos que rodean a todo isto. Vas nos levando a través das túas dos teus achados e tamén a través das túas dúbidas. Debo centrarme nesta personaxe, debo continuar por aquí, esta historia a min pareceme que vai por este lado, pero quédame esta dúbida, resolvereina, algunhas se resolven conforme avanzamos, outras non. Imos asistindo contigo o proceso de creación da novela. E incluso están, ao final, unha certa corrección. Chego ao final de todo e realmente véxome, porque me vin cuestionado, desde dentro de fontes da familia que me cuestionaban o relato, e dicíanme, eu non vexo aí a miña verdade familiar. Entón, xa tiña contada a historia e vime
obrigado a dar cabida a un cuestionamento e a unha corrección. Pero efectivamente, houve cousas que apareceron, cousas de tal dimensión, algunha cousa de tal dimensión que entre os documentos, porque claro, Ramón Baltar, el, que foi realmente a historia da familia comeza no século XIX, cando protexendo a Rosalía, a Murguía, continúa no século XX, unha historia que abarca realmente sobre todo o século XX, pero empeza no XIX, pero realmente culmina nesa figura que é Ramón Baltar. Este home tocoulle un cataclismo na súa vida, e como lle pasou a tantas familias e a tantas persoas no noso país. E entón é a historia de como el ten unha posición, cando se fala a veces de que había alguén incluso da familia que me decía non, este antepasado noso ou esta persoa tal pertenecía a eso que se di da tercera España. De tercera España nada. Ele estaba posicionado, foi un home moi militante, moi comprometido e seguiu resistindo. E entón, este home, no medio apareceu algún documento no que aparece o atentado contra Franco. E ese é un documento que chegou a nós inadvertidamente. É dicir, entre os documentos que facilitou a familia. Pero era un documento de tal dimensión, por un lado, de dimensión histórica, pero que ademais afectaba a propia imaxe desa persoa e, polo tanto, alcanzaba os fillos, non? É dicir, non é o mesmo que o teu pai ou o teu avó tivese coñecemento ou participase de algún modo o que sexa. No libro plantexo a información que temos, queda aberta a lectura, pero nun plan para matar a Franco. Entón, claro, isto é unha cousa en si mesma perturbadora para alguén que non ten esa imaxe dun familiar teu, co que tes relación directa. Entón, claro, como fora algo que chegara a nós inadvertidamente, pola súa parte, non fora algo consciente, eu digo, bueno, non vou traicionar a confianza das persoas da familia. E deixei-no estar. O que acontece que logo, efectivamente, neste proceso de ir contando como foron ocorrendo as cousas, máis adiante, apareceu un artigo de prensa, Ciro López revelou que nunha conversa, que García Sabel comentara de que Baltar e máis el que estuveran nese plan para tal. Entón digo, bueno, tate, agora sí que o podo contar. Entón, máis adiante, podo contar algo que amaguei, pero que non puiden contar anteriormente, porque efectivamente ocorre así. Entón, é un proceso de búsqueda de coñecemento e de construcción digamos, da verdade, do relato e do personaxe, unha historia en marcha. E é relatando como a historia está en marcha, como vai avanzando, non? Non me acordo cal era a pregunta, por onde cheguei aquí, sempre me pasa igual. Non me acordo. Eu penso que está respondida. Bueno. Queríache preguntar, por que decides recurrir a ensinarnos as costuras da novela? De pasar de mero documento a facer a novela, falo apelando en algún momento. Vese que vas intensificando a túa relación con Ramón, dicías que xa case hai dereito a que estea nunha foto no teu salón, e de feito hai un momento na novela en que xa directamente o interpelas, e despois recúas e volves a distancia, pero novamente xa contra o final xa se vai acentuando e xa é unha cousa case persoal, un corpo a corpo que tende los dous. Persoal. Primeiro, eu cando empecé me interrogo, como contar isto? Como vou contar? Por onde lle entro? Que historia é? Como investigo? Que é o que teño que buscar? De todos os materiais diversos que aparezo, cal vai ser, a fío? Pero logo tamén ocorreuse unha forma literaria e coller a un personaxe que xa apareceu noutros libros meus, en 13 badaladas, en Homes sen nome, que era un personaxe feminino que se chama Celia. E esta muller, que é unha muller, un personaxe que é unha escritora, pensei que iba a ser o que... Empecé a escribir a novela así, a través dela. Pero non me funcionaba, había demasiada distancia para algo tan real, para algo tan forte, para algo... Tiña que traballar con un material que era moi real, tiña moita forza de realidade. Entón había demasiada distancia, era demasiado literario nun sentido non bo da palabra. Entón, había quen me dicía, xente do meu arredor, a quen lle daba a ler, que non lle convencía, outros que sí, bueno. Pero un día meu fillo díxome, conta a verdade. E dixen, pois mira, tes razón.
Vou contar a verdade. Porque pedía moi historia. Porque non era unha historia nacida da miña imaginación. Non era miña historia. Entón, empecé a dialogar directamente con ela. Entón, metíme dentro dela. Entón, foi un diálogo moi intenso, moi personal, e ademais encontrei tamén, na posición de Ramón, identifiqueime coa súa posición, realmente. E quizá eso axuda tamén a que o lector, a que a lectora, a que quen lee, poida participar dese proceso de identificación. Porque hai unha identificación moi intensa, en parte porque a posición de Ramón gústame e recórdame un pouco a situación vital miña, non? Eu creo que é un disidente, Ramón, pola súa natureza, é un home moi forte, como era seu pai, de vontade, pero era un intelectual. É dicir, é distinto do seu pai. O seu pai era un home optimista, colleu un primeiro tercio do século XX, morreu no 34, onde aínda había un horizonte, ninguén esperaba o que aconteceu, o cataclismo que aconteceu a continuación. Entón, tocoulle unha época en que todo iban as cousas a millor. Había contratempos, pero o horizonte para o país, para os proxectos, para as persoas, iban para adiante. E a Ramón xa lle colleu, sendo un home feito, formado xa, pero colleulle tal. Non cambiou a vida. Pero ele mantívose, sempre a súa natureza era dun disidente e de alguén, non sei como decirlo, moi obstinado. Bueno, a min gustoume. É unha palabra, gustoume moito Ramón. Moito, moito. Sí, pero ao principio non parece. De alguna maneira hai unha fascinación, porque senón non te lanzas, pero ao principio hai moita dúbida ao redor da personaxe, moito claroscuro, moito, pero a mí isto non me encaixa. Por que non vai ao funeral do irmán? É que intrigábame. Realmente transmites, non esa constante espada de Damocles que tes en riba dicindo, pero eu non sei verdadeiramente se este tipo me vai levar onde eu quero, hasta que finalmente caes rendido e confesas a túa admiración, así, directamente. Acabei fascinado. Pero hai que pasar por moitas. É que o paisano era realmente sorprendente. Había cousas sorprendentes. Dicías ti, pero como é capaz de facer isto? Que narices ten? Pero que te sorprende? Ata tal punto que te cuestionas, pero realmente fixo isto? E unha persoa, un home que fai isto, eu que sei, a min sorprendeume a súa consistencia. E claro, o que eu digo é de Ramón, como figura, non é tanto que interesa del a referencia ideolóxica. Ele era un republicano e galeguista que colaborou coa resistencia armada e coa resistencia política logo, na primeira posguerra, pero realmente a súa cultura é un republicano e galeguista, pero un home moi rexo de ideas. Entón non é tanto a súa ideoloxía coa que me identifico totalmente, pero iso de menos, podría ser de outra. O que me interesa é a referencia ética. É un tipo que fai que me sorprende ademais a forza que ten para facer sempre o que cree que debe facer. Entón, casi que te podes preguntar, que faría Ramón nesta situación? Estás en moitos momentos constantemente na novela case excusando que sexa unha historia tan de homes, tan patriarcal, ou que haxa tantas mulleres nesta familia e que permanezan nas sombras. Aludes constantemente a ese factor. Incuestionablemente xurde a figura de Emma, da dona de Ramón, e afortunadamente aínda acabamos sabendo bastantes cousas de como era ela, ese detalle fantástico que é ese toque de humor tan vitalista coa que heredan os fillos a hora de contar vivencias tan dramáticas da familia, que todo, a ti sorpréndete como eles che contan cousas terribles, pero case a gargalladas. Seguro que te tería gustado moitísimo chegar a saber moreas de cousas dela, non? Xa, pero sabes que pasa? Que neste caso o que aconteceu foi que tiven poucos materiais, tiven os suficientes, pero poucos. Hai 15 anos, cando entrei por primeira vez en contacto con esta familia, xa 16 anos, pois vivían máis fillos, porque ademais os homes Baltar, como eles mesmos din, non duran moito. Entón, realmente, había máis fillos, tratei con outros, pero agora había menos. Pero, incluso coñecer a mellor a Ramón ou a Emma, ao matrimonio e tal, pois
teríame impedido realmente facer o traballo que fixen, que foi o de recrealos. É dicir, se os coñecese, podería contalos e sería un libro máis xornalístico, un retrato de tal. Deste modo, o que hai é, precisamente o libro, é o retrato da creación dos personaxes e da creación dunha historia, que crees que os personaxes se axustan á realidade, de como foron, a súa esencia, polo menos, e que a historia que tamén. Pero, efectivamente, Emma é o grau de sal que lle facía falta a esa familia, que eran de, como lle din a ela cando casa, e di, pero Emita, tú estás segura de que te quieres casar con esos Baltar, que son unos señores moi serios? E ela, efectivamente, realmente era moi pavera. O que contan os fillos dela son cousas realmente asombrosas nunha señora de casa bien, esas cousas que fai a veces, pois é como de nena traviesa, non? É moi pavera. Bueno, esas anécdotas de cando se fixo enfermeira e marchou a fronte co home, que, bueno, pois que o mandara. Algo que non entendía é que para a familia, claro, que para a familia, o problema que temos as familias é que a nosa familia faixenos invisible. Nos vemos as familias dos outros. A nosa crees que é normal. Entón, os fillos entendían que é normal que na guerra a súa nai fose ao frente de guerra, onde estaba en primeira línea no hospital de sangue traballando o seu home, e que ela vai ali cando acababa de ter un fillo con meses. Pero a min cando me contan, eu digo, pero vamos a ver, pero non acababa de ter un fillo con meses. Que nai é esa? Que muller é esa? De repente dicía, é unha nai desnaturalizada, que se di. É dicir, sorprendíache, non o entendías. Entón, claro, investigando, logo descobres por qué. Efectivamente, ele estuvera moi mal, enfermou tamén, e ela foi onda el para non perder o marido, que era o cabeza de familia, e era o pan, e era o futuro da familia, aparte de ser o seu compañeiro, bueno. Pero, bueno, como conta despois ela dese que lle dicían no bando republicano, señora, apártese, que está a tiro de fusil, aparte de aí. Esas son as anécdotas de guerra tan bonitas, non? É dicir, estar no frente de guerra e desde o outro lado que lle digan, señora, apártese, que le vamos a meter un tiro, apártese, que aí está, al alcance de fuego. E o outro, o Gudari, non? Que lle dicía, vostede máis eu somos os máis guapos desta guerra. Esas son cousas fantásticas, que parece. Sí, sí. É dicir, señora, usted e yo somos os máis guapos desta guerra. E contado así, non? Como cho contaron os fillos. Un preso vasco a punto de ser fusilado. Efectivamente. En medio de tanto horror. En medio de tanto horror é realmente esperanzador, falámolo antes aí na porta, ver todo este desfile de personaxes que fixeron, que viviron estas vidas tan increíbles. Estas pequenas pingas que vas deixando por aí, este Leopoldo Nóvoa, que está no consulado e que lles fai os pasaportes, que lles cambia os pasaportes ás Castelao para que sexan argentinas e nas deixen de amolar na súa casa. Hai Mireia Dieste, por exemplo, esa nena que tocaba o piano, hai unha galería de seres de luz que van aparecendo pola novela que dan ganas de coller un desvío e dicir, querería saber máis de todas estas vidas. Non sentiches tentacións de facer continuacións? Sí, sabes o que realmente, é dicir, un escritor escribe libros e ademais o teu traballo é escribir o libro. E ademais a construcción literaria de texto ou un texto literario é distinto. Eu fixen algunha vez guión, son cousas distintas, son distintos procesos. Pero, así de todo, eu vía o material, toda a historia, para unha serie. De verdad, para unha serie de televisión. Eu dicía, pero vamos a ver, estos automóviles descapotables, estes yates, estes lugares, estas casas de recreo con estanques, con parrulos nos de estanques, criadas con cofia, todo este despliegue, as viaxes a Alemania, aos hospitais alemanes. Ese sanatorio operando pola noite, non? E logo as historias, non? Entrando en Santiago nun auto requisado polos irmáns Liste do Partido Comunista en Mita, coa Fraulein, que para educar os fillos en alemán, e cos fillos pequenos, e un Liste a cada lado, con unha metralleta a cada lado, e entrando en Santiago así. Pero, bueno, que escena! Digo, eu cando contaba isto, dicía, que escena! Que me dera poder facer en filme. Bueno, pois aí queda o convite, convertir en guión non hai país todo isto. Pois aquí, polo menos, hai uns bimbios, Suso. Hai unha historia, hai unhas persoas que en tempos escuros
conseguiron brillar, a pesar de todo. Emocionaste ao final? Eu sí. Eu emocionei-me tamén. É un relato verdadeiramente apaixonante, non sei, devolve forza. Non sei como te sentiches ti... Eu moi orgulloso de Ramón, moi orgulloso desa familia Baltar. Xa digo, tamén é un relato que remata no ano 81 coa súa morte, e a partir del, esta familia, que é unha familia bastante excepcional, e el, unha figura sen dúbida excepcional, aí remata a temporada, digamos, dos Xigantes. É dicir, a partir de aí, o resto do que ven en diante son unha familia moi diversa, como todas as familias do noso tempo, pero xa pasou o tempo, digamos, dos Xigantes. Ele xa chega a un final, a un resistente, el morre no ano en que morre co 23F, co cal queda claro quen seguían sendo os nosos amos. Entón, aí con ele acaba o tempo, xa digo, dos Xigantes, e en adiante o que acontece é unha familia como calquera outra, que hai de todo, como é normal. Pero quedei moi orgulloso de Ramón, e tamén quedei moi satisfeito do libro. Quedei encantado do libro. Da historia, que non é miña. Non pensabas ti que esta aventura che ia conducir por estes camiños cando empezaches? Tiñas unha intuición, pero... Non sabía que había ser. E además pensei que había ser un libro cativo. Vamos a ver, un libro ben, que estaría ben, unha historia curiosa, con ingredientes curiosos, pero non que fose apasionante. E apasioneime. Pois os lectores tamén conseguiches transmitirnos esas sensacións despois de levarnos da man, de conseguir meternos de alguna maneira na túa cabeza, nos teus dilemas. Era consciente, cando facía, de que ya quería dar ao meu país. É dicir, quería esta historia non para os lectores, non para o meu país. Eso quería. Aí queda. Pois, moitísimas grazas, Suso de Toro, por nos acompañar en Culturgal este serán e por entregarnos, por devolvernos esta parte da historia da man deste señor elegante. Grazas. Bueno, moitas grazas. Gracias. Moitas grazas. Gracias.
Pois boas de novo, seguimos no Espazo Libro de Culturgal e agora falamos con Manuel Esteban que ven presentar a novela Vinganza dos homes bos, editada pois agora mesmo, está recén saídiña do forno, aínda está quente, pois na colección de narrativa de Xerais, a terceira aventura do inspector Carlos Manso, despois da Ira dos Mansos, de 2016, que gañou o Premio Xerais de novela, O meu nome é Ninguén, de 2018, e, cumprindo coa tradición, 2 anos despois, A vinganza dos homes bos. Bianualmente hai unha historia de Carlos Manso, Manuel. É cíclico, de alguna maneira. Grazas, en primeiro lugar, polo convite, por estar aquí con vos. Igual ten que ver coa miña, non sei, co meu xeito de traballar. Si preciso un certo tempo, isto de compatibilizar vida con escritura precisa dun certo tempo, así que sí, se ve que ese é o meu promedio. É o teu patrón. É unha historia engaiolante, esta terceira entrega de Carlos Manso, polo peso da intriga, polas súas reviravoltas e tamén pola túa narrativa, porque vai inxectando doses de información cunha pauta certera, case que vai calmando a ansiedade do paciente lector. Digo, isto é un pouco de chiscadera, como é médico, pois non sei. Por coñecer o rumbo destas personaxes e dos seus acontecementos, vas dosificando efectivamente a intriga. Unha quere saber máis e vai avanzando con avidez entre as páxinas. Consegues enganchar. Grazas. É un afán que teño. Todavía a estas alturas, bueno, ainda considero que son máis lector infiltrado, que hai 5 anos, non sei, veu pasar un cuello branco que chegaba tarde, fun correndo detrás del, atravesei o espello. Así que como lector busco, ando na procura dese efecto, o efecto, sí, adictivo, ou de enganchar ao lector atrás da historia. Entón, parte da construcción das novelas, das tres, parte do traballo consiste nese efecto de dosificar a información e de buscar o punto de enganche co lector. Aquí temos a Manso tamén diante dun dos misterios da vida, os que el se enfronta, el vai avanzando no seu pesimismo existencial. Este home é incorrexible. A ti caeche ben, Carlos Manso? Carlos Manso é, como dicía Saramago, un pesimista construtivo, porque os optimistas non teñen ningún motivo para cambiar o mundo. Manso é un perdedor, é un fracasador nato. En parte por esa necesidade de cumprir cos imperativos categóricos. Penso que debe ser unha persoa difícil de convivir con ela, pero por outra banda atractiva nesa procura do imperativo categórico. Sí, Manso é un antiheroe, é casi un cliché da novela negra, e está construído como os antiheroes no gume do fracaso. De feito, eu creo que Manso é un fracasador experto, e de feito, nesta novela chega a facer do fracaso a súa victoria. Toca fondo, casi. Porque para ele o traballo é o todo, cando lle falta cae nun pozo, por non chamarlle encerramento, por non dicir, por non desvelar o que pasa. Sí, por non facer spoilers, sí. A ver, sí, Manso como as novelas negras, bueno, como toda a literatura, eu entendo que a literatura, toda a novela, poesía, ten vocación de fronteira, e Manso é un personaxe de fronteira, neste caso de fronteira moral. A literatura pode ser de fronteira xeográfica, emocional, de fronteira biográfica. A novela negra creo que permite explorar a fronteira moral ou ética do ser humano. Esa foi a orixe da Ira dos Mansos, esa intención de andar na procura de poñer en cuestión eses paradigmas morais. Estas cousas que funcionan no corazón do reino non funcionan nas fronteiras. Os imperativos categóricos que funcionan na vida cotián non funcionan nas fronteiras. Ten claro que está mal mentir, roubar, que está mal matar, pero cando vas á fronteira resulta que hai moitos matices. A fronteira é un campo de minas cheo de peros.
E Manso é un explorador dese tipo de fronteiras morais, un experto en cuestións como a dor, como a vinganza, como a culpa, é un ex-inspector de policía da unidade de delincuencia especializada e violenta, e, polo tanto, non hai probablemente ninguén máis experto nestas materias que el, ou que alguén como el. Estamos botando en riba o pobre Manso, estamos poñendo un traxe terrible. Está feito, non pasa nada. O meu pobre vive nun desencanto permanente, pero tamén ten trazos de humanidade. Neste xogo entre o pasado e o presente aparecen aí cousas, pois ese can, ese rapaz, como se relaciona con Pino Artiles, unha muller que ten moita importancia na novela. Desvelan que hai aí, no fondo, un corazonciño tamén. Sí, claro. A ver, eu, como personaxe meu, algo de afecto lle teño, sí, claro, normal. De feito, este libro ten dous obxectivos. Esta novela naceu con dúas intencións, pola miña parte, non? Por unha parte, continuar con aquelo do que estaba a falar, tanto en A ira como en O meu nome ninguén, que era, en fin, destes personaxes abandonados, exiliados, os ninguéns, os discapacitados intelectuais, en fin. Quería seguir falando destas cousas, sigo a falar desas cousas, de certos exilios tamén, pero, ao mesmo tempo, a segunda intención da novela é seguir explorando este personaxe tan peculiar co que tiven a sorte de bater na primeira novela, e como el mesmo di en algunha ocasión, de explorar a súa alma en todas as direccións, tamén no pasado, para ver, en fin, por que Manso se comporta así, por que efectivamente ten ese corazonciño, non? Por que fai o que fai, ou por que acaba facendo o que acaba por facer, que é o único que el realmente pode acabar por facer, non pode facer outra cousa. Hai certa sorpresa en forma de historia de redención que a que explica, penso eu, o meu entender, esa vinganza dos homes bos, e da que imos falar tamén, pero non será tamén un pouco a propia vinganza de Carlos Manso? Non é un axuste de contas tamén coa súa conciencia, xa que vas do pasado ao presente, hai unha cousa que pasou e que el, aí lle quedou batendo na memoria. Claro. Tamén é un home bo, no fondo. Claro, a vinganza é filla bastarda de responsabilidade e aliméntase da culpa. Entón, efectivamente, aínda que a novela fala doutra vinganza, que está de mans batidas coa historia da segunda novela, cunha historia de abusos por parte da xerarquía da Igrexa Católica a nenos con discapacidade, aínda que aparentemente vinganza fala diso, tamén estou a falar da culpa que arrastra o propio Manso. Claro, tezo esas dúas culpas ou eses dous afáns de vinganza para falar do mesmo, pero desde dúas perspectivas, efectivamente. E despois hai esa historia dese contrabando que non imos dicir de que vai, pero ten moito que ver coa historia, coa identidade e unha sorpresa monumental a que aparece no libro. De repente estás pensando nunha cousa e é algo absolutamente inesperado. Sí, hai unha, de feito, a dedicatoria a Manuel Bragado, hai unha pequena chiscadela, ou non tan pequena, ao mundo literario, ao mundo editorial. Porque, no fondo, tamén falo da necesidade de identidade, ou da perda da identidade, cousas das que xa falaban O meu nome e ninguén, sobre todo, de novo, afondando nesa necesidade de identidade, pois bato de novo con exilios e coa necesidade de ter determinada voz. E aí aparece, efectivamente, ese episodio un pouco sorprendente, que ten, en fin, aínda que é novelado e ten moito decorado detrás na novela, non é gratuito, quero dicir, algo deso houbo. Hai un pouso. Sí, hai pouso, hai documentación, digamos, da miña época vivida en Fuerteventura, na que, coñecían a xente como a León, ou semellantes, ou como funcionarios que tiñan que decirlle a xente como León que o seu DNI español non servía, cousas deste tipo, sí. A importancia do relato está de moitas maneiras, non? Ese relato contado, vivido, transmitido, ese
Fíxome moita gracia ese momento xerezade que ten Carlos Manso ali na boca do túnel cun cadáver quente e di, bueno, espera aí que te vou contar unha cousa. Que é isto que importa neste momento. Hai algo de metaliteratura aí, quero dicir, no fondo é o que estou facendo eu, fago yo facer a Manso tamén. Estou tentando enganar o lector, atrapalo cun calote para contarlle algo e ele está a facer o mesmo e entón estamos a contar a mesma historia dentro da historia, sí, sí. Que ten, bueno, vouche dicir, es vigués, pero que ten Vigo para a literatura negra que tanto vos gusta para ambientar as historias nesta cidade? Pois Vigo é unha cidade fronteira como a literatura, como o xénero negro e probablemente unha cidade con moita necesidade de... A literatura, entre outras cousas, é unha arma de construcción masiva, e entón eu penso que tecer estes fíos dota de substrato a unha identidade colectiva que Vigo precisa. Máis alá en fin, das luceciñas e máis alá das cousas Disney, eu penso que é necesaria certo substrato na identidade colectiva da cidade, unha cidade que se formou, bueno, pois, históricamente por agregados externos, e penso que é probablemente moi cedo para falar destas cousas, porque a min faltame absolutamente perspectiva, e non sei se isto é algo, se non é nada, se é casualidade, pero isto que está a facer, sobre todo, Pedro Feijóo, ou Leticia Costas, ou que tento facer eu, creo que ten que ver co mesmo, con esa necesidade de identidade dunha cidade de fronteira, cosmopolita, poeta, asasina, e que ten degoiros, ten de vece por verse no espello e por saber quen é, o mesmo que decía antes que para o que serve a literatura, quen está detrás da máscara, quen son, por que fago o que fago. Eso é o que persegue, ese tipo de respostas son as que persegue, digamos, a literatura, ou polo menos persegue buscar a alguén que comparta as mesmas preguntas. Existen eses túneles? Si existen? Os túneles? Os túneles existen, sí, claro. Un dos traballos máis importantes cando un fai novela é dar verosimilitude ao argumento. Calquera, decía Ronald Topor, un patafísico, que unha faragulla de merda sirve para estragar un kilo de caviar, pero que unha faragulla de caviar non arranxa en absoluto un kilo de merda. Pois, digamos que no proceso de construcción dunha novela exíxese moita delicadeza, moito cuidado, moita documentación. Case todo o que está aí de decorado existe, ten que existir, dota de verosimilitude a novela. Sí, eses dous túneles existen. Un deles é posible, de feito, con certo valor, percorrelo en parte do seu traxecto, o outro non está pechado, pero sí, existen. Existen e están esquecidos, ou polo menos un deles prácticamente está esquecido. Pois, quen sabe, igual nunha destas vemos facendo roteiros polos túneles de Vigo. Sí, pode ser. Ou polos novos, porque agora parece que tamén imos ter novos túneles en Vigo. Hai un momento en que falas dos policías que están peneirando bebidas. E eu pensei que claro, na túa profesión como médico ou ben como profesor, tamén estás peneirando bebidas, de alguma maneira. Compartides ese trazo. Como te documentas para a vida policial? Hai certas similitudes que van máis alá da forma entre a profesión médica e a profesión policial. A profesión médica ou a profesión sanitaria en xeral consiste, ou conleva, entre outras cousas, convivir coa dor. A dor acaba sendo un compañeiro de traballo máis. Penso que hai algo deso tamén, un traballo como é un traballo de policía ou de inspector de policía, esa convivencia coa miseria moral humana ou con esa... Entón, penso que parte da verdade que agocha o personaxe de Manso ou os trazos cos que dibuixo o ambiente policial ten que ver con esa identificación entre o mundo sanitario e o mundo policial. Despois o resto, quero dicir, os nomes, as xerarquías ou como é a comisaría por dentro, eso é relativamente fácil documentarse, non ten moita dificultade. Pero visitaches unha comisaría ou falaches con policías? Sí, de feito eu en Fuerteventura, cando vivía en Puerto del Rosario, vivía
porta con porta da comisaría e un par de veces tiven que entrar. Sí, ademais, bueno, ás veces, non moitas, pero bueno, durante os 11 anos que exercín o traballo de médico, sí que tiven que, digamos, ás veces tes que compartir, tes que, en fin, facer traballo conxunto coas forzas de seguridade do Estado, así que algo así, algo de traballo sí que compartimos. Segues metendo ese cabalo de Troia nas túas novelas desa crítica social, de estar de lado dos ninguéns e poñendo de relevo a ocultación desa parte do mundo da que non se fala. Ese é o meu motor. Non concibo a literatura de outro xeito. Xa te digo que eu penso que a literatura ten por obxecto dar resposta ás preguntas clásicas da filosofía. E penso que Manso é filósofo, ademais de inspector de policía, por ese mesmo motivo, porque no fondo era o que eu perseguía. Entón, todo decorado, é todo calote. Ao final, eu o que pretendo é falar. Evidentemente, a ira dos Mansos naceu, era moi explícito, unha intención moi evidente, pero no resto das novelas, as tres novelas forman parte dun pequeno universo sobre a miseria moral humana en 3 libros, da que, digamos, a trama policial está ben, é importante, porque é o xeito de atrapar ao lector, pero é o menos sustancial, é decorado, o sustancial é o que está debaixo. Ademais, non podo evitalo, escribo capa sobre capa sobre capa sobre capa. Onte dicía Rivas que el escribía campo a través, pois eu, non sei, eu escribo capa sobre capa sobre capa. No epílogo dis que novelar é un inevitable exercicio de destrucción. Guau. Claro, bueno, é como ven sendo o que contaba Suso de Toro antes. Un ten que escoller, ten que tomar decisións, ten que diseccionar aquela información que obtén ou aquelo do que quere falar. Para diseccionalo hai que destruílo ata certo punto. Nesa afirmación referíame en concreto a que a ollada que bota Manso sobre as Illas Canarias é un chisco, bueno, pois probablemente non, con toda certeza non lle fai xustiza ás Illas Canarias, e entón pretendía excusar a Manso desa ollada. Que non se enfadaran os amigos da Lano. Pero a afirmación é categórica, podemos facela extensiva a todo o exercicio de novelar. Novelar consiste en retallar, consiste en escoller, consiste en diseccionar, consiste en construir a partir de pequenas pezas. E iso obriga sempre a un certo exercicio de destrucción. É algo case entrópico. Para construir hai que destruir. Sin embargo, aquí nesta novela as pezas encaixan, ese xogo entre o pasado e o presente vai explicando moitas cousas da vida deste inspector de policía. Hai un plan preconcebido de como, eu imaginote na túa casa cun panel cos fíos, cos policías, cas fotos, as fichas, dicindo, a ver, Manso, ora aquí, ora lá, tes perfilado o que vai ser deste home? Sí, a ver, a grosso modo sí, pero esta pregunta que nos fan moitas veces os escritores de moitos xeitos diferentes non ten unha resposta nítida. Sí, digamos, grosso modo, ten unha idea, un andamio xeral, un esquelete sobre o que traballar, pero tamén é certo, isto tamén é un lugar común, eu escoiteillo a moitos escritores antes, non sabía de que falaban ata que non me puxen eu a escribir. O certo é que chega un momento no que a historia ou determinado personaxe levante por vieiros, por camiños polos que non contabas. De súpeto hai algo que encaixa de outro xeito, de súpeto hai un personaxe que cobra especial protagonismo, que reclama un lugar que un non tiña previsto para él. Esas cousas pasan, e é un chisco asombroso. A min, polo menos, non sei se é a miña bisoñez todavía neste mundo de escribir, pero resultame asombroso. É moi... Non me importa, deixome levar un pouco por eses achádegos, por esas bebidas que tamén os escritores imos peneirando a medida que imos construindo a historia. Seguro que te deixas levar e que escribes outras cousas fora da vida de Manso, a que sí? Sí, como decía Rivas, tamén probo a escribir campo a través, tamén estou intentando, sí. A ver, cada vez que remato un libro de Carlos Manso,
fago a firme promesa de deixalo e dedicarme a outra cousa, ou de probar outros xéneros ou de facer outros. O que pasa é que cada vez que remato un libro de Manso o lectorado é tan xeneroso e tan insistente que volvo ao rego. A ver, esta vez intentei poñello difícil o lectorado, pero bueno, imposible non é. A historia parece bastante pechada, pero en algún momento haberá que sair dese pozo e algo pasará, non? Algo pode pasar, sí, nunca podemos decir que non volverá. Que recepción tivo a novela, bueno, pois eso, entre a xente que está nas Illas Canarias, a que dicías que, bueno, pois que un pouco excusabas de algunha maneira pois ese relato, en fin, tan comprometedor en moitas cousas? Pois a verdade é que supoño que boa o pouco que me chegou é que ben, non hai ningún problema a ese respecto. Todos entendemos que no exercicio de novelar hai, bueno, en fin, hai certas concesións a narrativa, pero bueno, non hai problema. A recepción son sempre moi boas, sempre o que experimento é unha gran sorpresa sempre despois de cada libro cando recibo o retorno do lectorado. Sempre é extraordinariamente positivo ou polo menos con respecto ás miñas expectativas. Así que eu estou enormemente feliz da resposta do lectorado. Segueche tirando da sisa o traxe de escritor? Cada vez menos. Creo que, sí, home, un chisco menos, pero foi o primeiro que te contestei nesta entrevista, non? Que aínda me considero un lector infiltrado neste extraño mundo. Pero bueno, xa despois do terceiro... Sí, a ver, o primeiro libro foi unha botella ao mar, pois eso, na procura de determinadas respostas, facer abanear determinados paradigmas, en fin, unha serie de cousas. Non contaba co que pasou, entón. O segundo libro, todos coñecen a proverbial inseguridade dos escritores, foi un xeito de probar a ver se aquelo fora sorte ou fora casualidade ou había algo aí foi ben tamén. Así que este non teño ningunha excusa, este foi puro vicio. Así que supoño que sí, que xa me empezo a encaixar algo mellor no traxe de escritor. Claro, que eu quedeime con esa copla e efectivamente foi o primeiro que dixeche, dixen, bueno, hai que rasgar un pouco porque non será para tanto. Que sorpresa cando gañaches o Premio Xerais. Non contabas para nada con iso, dixeches ese coello branco que pasou por aí. Non, foi, vamos, presentamos naquel momento a Ira dos Mansos ao premio con absoluta inocencia e convencemento de que non había lugar. De feito, a celebración foi o día que se publicaron os finalistas e esa noite celebrámoslo por todo alto, porque esa era a miña maior, digamos, aspiración. Non, foi unha sorpresa absoluta. Neste caso, crees que ter gañado o premio, nunca se sabe, non, que pode pasar, pero crees que posiblemente sexa o que te dera esa confianza para dicir, eu vou seguir escribindo, vou tirar para aquí, ou estabas tan determinado que o seguirías? Non sei, un non sabe o que lle para a vida, nin por onde acabaría sucedendo, pero o certo é que o único que tal vez resultou un pouco difícil de roer, de dixerir, foi un premio así nunha primeira novela. Entende, eu pensaba que este tipo de premios suceden, pois non sei, no clímax dunha carreira literaria ou nun momento. Para min foi unha responsabilidade engadida despois. Quero dicir, o medo escénico no segundo libro foi extremo, porque, claro, viña dunhas expectativas moi altas. Pero sí, foi un acicate, sen dúbida. Pero máis que o premio, moito máis que o premio, xa digo, a resposta do lectorado. Atopar que había xente que estaba a facerse as mesmas preguntas e que tiña, a mesma percepción sobre, naquel caso, no caso da Ira dos Mansos, sobre a discapacidade intelectual, detectar que dera por unha fortuna inmensa coa voz dun personaxe que resultou atractivo para o lectorado. Esa creo que foi a fortuna. Por iso, ata o de agora, non me decidín a abandonar esa voz. Pero bueno, todo se andará. Pois as túas lectoras queremos que non abandones e que persistas. Así que moitísimas grazas por nos acompañar. O vindeiro 18 de decembro, se non me equivoco, fallanse os premios Xerais deste ano e veremos diante de quen atrapa o coello branco desta volta.
Nos, pois, aquí nos despedimos. Moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos, a toda a equipa de Culturgal que está facendo un traballo magnífico e que grazas a eles, pois, aquí estamos, falando de libros, que é o que máis nos gusta. Grazas, moitísimas grazas.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflicta a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano, non? Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, á vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nacín aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Oye, eu son donde nacín e amo o sitio donde nacín. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, just put your lips together and flow. Mirabeo. Confiamos en las ideas. Boas tardes, continuamos no espazo libro da Culturgal. Síntome moi segura porque me acompaña un médico. Manuel Esteban, como estás? Moi ben, encantado de estar aquí con vos. Estás hoxe aquí porque, ademais de médico, eres escritor, que xa estiveches hai un anaco conversando ca xornalista Teresa Cuiñas. Como te presento? Que és primeiro, médico ou escritor? Pois non sei. Primeiro, non sei. Supoño que primeiro médico, imprime carácter, ou polo menos porque exercín moitos máis anos que escritor. Pero, bueno, non sei, a verdade é que non hai demérito en ser nin unha cousa nin a outra, así que as dúas van da man, unha compaxina a outra. É igual, non teño problema. Imagino que un médico nunha situación como a que estamos a vivir é como un piloto de avión. Tes máis templanza neste 2020? Non sei, os médicos somos os peores, os peores pacientes e os peores... Non me digas eso. Sí, somos os peores pacientes e os que peor levan estas cousas. Ademais, nesto de ser médico parece que eu non me sinto con
con coñecemento suficiente como para pontificar sobre o que está a ocorrer. Podría ser perfectamente florista e ter a mesma opinión. Bueno, pois, a túa opinión como persoa de a pé, cal é sobre o que estamos a vivir? Eu quero ser optimista, pero porque non podería vivir de outro xeito, entón quero ser optimista. Penso que temos que ter moito cuidado, que temos que, en fin, que máis alá do que nos digan que hai que facer, nós temos que ter a suficiente autonomía para facer o que consideremos que hai que facer, ser responsables, ser cuidadosos, cuidarnos entre todos, apelar a esa solidaridade da que falaba onte Rivas, en fin, e ter esperanza, porque é o único que nos queda. A esperanza é como as cascudas, o único que queda despois dun apocalipse nuclear. Por suposto, queremos ser tamén positivos, obviamente, ca cultura, porque estamos nunha feira de cultura. Que lle dirías a xente que ten pois medo a non só a sair á rúa e facer un pouco de vida na nova normalidade, senón a vir a un teatro como este? Como animarías a que siga consumindo cultura? Bueno, vir a un sitio como este penso que debe ser unha das cousas máis seguras que se poden facer hoxe en día. Animar a consumir cultura penso que, en fin, non é necesario. A xente libre, soberana, consume cultura con coñecemento de causa e con fruición. Penso que isto non se perdeu e non se vai perder. Os seres humanos somos animais que precisamos moitos nutrientes, algúns físicos, alimentos, pero outros da alma, e precisámolos, así que a xente seguirá a consumir cultura, é así. Precisámolos, durante o confinamento de marzo estivemos, eu creo que todos consumimos máis música, máis libros, naquel momento demoslle moita máis importancia, pero ti crees que cando pase este ano ya seguiremos dando en xeral como sociedade? Non o sei, repito de antes, quero ser optimista. Sí, supoño que deixaremos de mercar tanto papel higiénico e seguiremos mercando libros, porque non, claro que sí. Esperemos. Sí, eu penso que sí. Xa que estamos neste contexto de pandemia e libros, eres dos que agradeciches non ter que firmar libros así en persona? Non, aquí sí que vou ser categórico. Non, botei en falta un montón a xuntanza co lectorado. Presentar o libro, ademais presenteino, saiu do prelo en maio, xusto na metade do máis escuro do escuro confinamento. E foi, sí, boteino moito en falta. Para min o máis importante, máis que son estupendas, máis que as entrevistas, máis que vir a estes sitios, para min o máis interesante de todo é o lectorado, a interpretación do lectorado do que un escribe, o que ven de volta, e esa relación co lectorado é o que máis botei de menos, sen dúbida. Teño moitas ganas de que volva. Pois sigamos con ese positivismo do que falabamos, e nós dende aquí desexámosche que poidas ver a moitos lectores e poidas firmar moitos máis libros para o ano que ven ou para cando se poida. Moitas grazas por acompañarnos, e nós seguimos, queda xa pouquiño, imos chegando ao final, pero non vos movades, porque nun anaquiño, ás 8:30, estaremos ca Editorial Galaxia, que nos trae moitas novidades. Prezado e ben querido persoal, benvidos a este CSIC Express, edición especial desde A Culturgal. Temos por diante uns minutos de música refrescante, con contidos ben interesantes e cun convidado que deixa pegada. Eu son Luisa Martínez, responsable da Unidade de Cultura Científica do CSIC en Galicia. Grazas por estar aí. O noso convidado de hoxe é Moncho Ferro. Moncho fíxose famoso no confinamento grazas aos xa coñecidos concertos Moncho desde o balcón. El interpreta temas de rock para animar ao barrio. Moncho define o seu estilo musical como rock duro con letras comprometidas. Benvido, Moncho.
Grazas, pero perdón unha cousa, eu non inventei os concertos de balcón, o que pasa é que lle din un pouco de rock and roll, porque había que a peña estaba bastante queimada, iso, entendes? Fágome cargo. Mira unha cousa, as túas letras son inquietantes. A canción que vas a interpretar hoxe, Metais Pesados, ten unha mensaxe moi potente. En que te inspiraches para compoñela? Bueno, pois eu teño outra paixón, aparte de tocar no meu grupo, os Ramonchos, pois que é o submarinismo. E cando empecé a mergullir no mar e tal, a comenzar, que temos unhas costas preciosas, verdad? Pois, cando vin ao principio, digo, isto está cheo de merda. Se pode decir merda na tele? Bueno, da igual, estaba sucio. Entón, dixen, teño que facer algo, xa que, pois mira, pois me comprometo, fago letras cos cancións relacionadas co tema para ver se facemos algo. Porque aí non hai vida. Aí, en algúns sitios que eu estive buceando por aí, non había vida. Porque polos vertidos dos metais pesados. Por iso, eu dixe, teño que facer algo. Moncho, moitas grazas por estar hoxe con nós no CSIC Express. Adiante, o escenario é teu. Grazas a vos. A continuación, imos a escoitar o tema Metais Pesados. En el, Moncho Ferro fala dunha das ameazas invisibles das nosas rías. Os metais pesados dos sedimentos que, en concentración elevadas, poden resultar velenosos para os organismos vivos. Metais pesados descansan no lodo. Nas rías galegas o contaminan todo. Estaño, zinc, chumbo, cobalto. No seu sedimento que sobresalto. Para os peixes, malagurio. Lodos de cadmio e de mercurio. Temos que coidar os fondos mariños. Non sexas paspán, ese é o camiño. Residuos de cobre e aceites minerais. Pinturas de barcos, procesos industriais. Son as sustancias biocidas que contaminan as nosas rías.
e coa forza de Moncho Ferro e a súa chamada de atención sobre os metais pesados, pechamos este CSIC Express desde A Culturgal. Vémonos pronto. Ata entón, adeus.
Boas tardes, continuamos no espazo libro da Culturgal, xa estamos chegando case ao final, pero esta Culturgal reserva un peche moi especial no que temos a editorial Galaxia. En primeiro lugar, teremos con nós a Miguel Anxo Seixas, que presentará o seu segundo tomo do traballo Castelao. E logo, un poquinho máis tarde, tamén con Galaxia, estarán dúas autoras de bastante actualidade. Berta Dávila, que o gaña todo e que presenta Illa de Excepción, e, por outra parte, tamén a escritora María Rey, que trae Flores de Ferro. Señoras e señores, non se movan, desfruten desta galaxia de libros. Boas tardes, eu son Ana Santiso, que veño de publicar o álbum Alba de Gloria ilustrado de Castelao. Vou falar un pouquiño sobre a miña impresión acerca deste traballo e deste texto. Sabedes que o derradeiro discurso de Castelao, que pronunciou no 48 en Buenos Aires, no Teatro Argentino, con motivo do 25 de xullo, do Día da Patria. El comeza o discurso falando da festa, das alegrías da festa, lembrando a paisaxe de Galicia, estas cousas, pero enseguida pega un xiro, digamos que a excusa de que é demasiada nostalgia, demasiado triste lembrar dende a distancia imposta todas esas alegrías, que non dubido que é así, vamos. E pasa a falar da historia, a facer un percorrido pola historia de Galicia, dende Prisciliano ata Alexandre Bóveda. Vai recorrendo a través dos seus personaxes. E a parte de todos esos personaxes, destaca, pese a non nomealos, o pobo, que toda a xente que durante xeracións ocupou estas terras e como di el, que o di moi bonito, representadas no texto con unhas luceciñas que saen da terra saturada de cinzas humanas. El di, elas son as que humanizan a nosa terra patria infundíndolle a todas as cousas que na paisaxe se nos amostran o seu propio espírito, co que pode dialogar o noso corazón antigo e panteísta. A mí me parece moi emotivo como describe. Por un lado, preséntanos eso, a historia, e o pobo como creador e o guardián da tradición. E define a tradición como o que nos diferencia de outros povos, como o idioma, a cultura, o xeito de vida e a predisposición psicolóxica. Todo o que xamais nos traizou. Así o di el como que a historia sí que nos traizoa, sí que nos defrauda e nos dá disgustos. E dio el que loitou dedicou gran parte da súa vida a loitar por chegar a un goberno mellor, máis xusto, máis apropiado para este pobo, e todo o traballo social e artístico que fixo, e o pago que levou foi verse, ter que exiliarse. E tanto el como moitos compañeiros da súa xeración e outros represaliados encerrados no cárcere ou enfallados ou asesinados, que fala con coñecemento de causa da bonda. E que viveu ese momento histórico tan doce, da Segunda República, do 31, e a elaboración do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia, e logo recibiron todos ese pago, digamos. Para min, a primeira vez que lín o Alba de Gloria foi como unha viaxe a través da paisaxe de Galicia e a través da paisaxe e a través do tempo, levada da man de un guía que fai que todo parezca máxico e cheo de tradición no sentido que el explica. Enfoquei o traballo, quixen ilustrar o texto do xeito máis fiel e completo posible,
Pois intentei representar a solenidade das campás de bronce da Berenguela resonando polas rúas de Compostela, e a paisaxe de Galicia que el describe ao principio do discurso. O da paisaxe a mí parece moi importante porque me parece que, como el di en esta cita que vos leía, pois contén o espírito e eso, que nos fai, como di, que nos fai dialogar con o noso corazón antigo e panteísta, non? Que non sinteu algo moi profundo cando vas por unha carballeira e ves uns valados que nos están dicindo que ali había un montón de leiras, cando vemos un petroglifo, cando vemos un castro ou o Pórtico da Gloria. Bueno, non sei, que a min pásame que sinto como unha conexión ca xente que habitou os lugares antes, non sei, pásame cando teño feito estudios de petroglifos por aí e facemos un calco e cando estou repasando o debuxo, pois como a veces mirar arriba e dicir, a ver, aquí por onde iba esta liña, que querías dicir con isto? E pasoume ilustrando isto pois como unha certa conexión con Castelao, que eu admirara desde sempre, non sei, xa en sétimo de XB cando nos mandaban elixir un dibuixo para facer un espello, non? Pois xa elixir a este dos canciños de ai, se non fueras can de palleiro, non? E claro, entón foi unha cousa así bonita. Que máis vos digo? Que nada, as ilustracións tamén, bueno, para solucionar o tema de incluir a todas as personaxes, pois fixen eso de colocalos como en estratos, esa longuísima rengleira que describe Castelao, pois colocala en varios estratos para non facer tantas páxinas que non sexa tan repetitivo, como nos distintos profundidades do paisaxe, niveis de profundidade do paisaxe. E todas as 9 ilustracións colocadas unha carón da outra, pois coinciden as liñas e fan unha única imaxe que é como unha ringleira que avanza cara a Compostela, que estaría na primeira ilustración, por aparecer ao principio do texto, e por iso os personaxes avanzan de dereita a esquerda, que o sentido de lectura nas imaxes, igual que nos textos, pois é de esquerda a dereita, e cando faz algo mirando cara a dereita parece que avanza, e cando mira a esquerda parece que retrocede, pero bueno, que estos ben poden retroceder porque todos os personaxes veñen do máis alá, digamos. E iso é todo. Para min xa é moito falar isto, porque eu sou máis de dibuixar que de falar, e doble paso aquí a Miguel. Pois eu quería felicitar a Ana Santiso, a Nai de Ulla, por darnos este agasallo, porque precisamente unha das cousas que aspirou sempre Castelao era ser un artista, ser un pintor. O que pasa é que depois tivo unha tuberculose e cambiou o destino e converteuse en funcionario, e a partir de aí entrou nas Irmandades da Fala e acabou facendo tantas cousas que viñan a ser a mesma, non? Que ao final era defender os dereitos de Galicia. Curiosamente, neste discurso que el nunca lle chamou Alba de Gloria, eu creo que foi algo que inventou Eduardo Blanco Amor, que el chamáballe Discurso de Galicia do 48, xa estaba moi enfermiño. Curiosamente, ten algún personaxe solto, dibuixado, pero non temos esta maravilla que fixo Ana, que é darnos os rostros da baralla da nación. É dicir, non son 40, porque para ganar unha partida na historia coa baralla das cartas tes que ter 40 pezas, neste caso son 66 que las que ele escolle. Algúnas discutibles ou non, pero curiosamente non deixa de ser moi interesante porque Castelao case estableceu un canon que xa en parte establecera en 1888 Curros Enríquez, que lle permitía decir cales son os persoaxes relevantes na nación galega. Uns achegaron máis cousas a Galicia e outros achegaron menos. Por iso hai misturas moi xenerosas por parte de Castelao, pero o que é interesante é que unha muller, dende a óptica do noso tempo, faga unha visión e que nos faga esa procesión cívica de persoeiros galegos. Supoño que no futuro habrá máis xente que faga máis intervencións e eu agradezolle moito a ela que nos agasallara con esta procesión. Gracias. Dito isto, eu
teño que falar dun segundo volume que publicou a Editorial Galaxia xunto co Consorcio de Santiago, que é unha biografía de Castelao, unha biografía que responde a unha tese que se leu no ano 17, ampliada e entregada á cidadanía. Todo o mundo ten dereito a unha biografía? Eu penso que sí. Moitos destes personaxes que dibuixou Ana Santiso por aí teñen biografías, unhas máis e outros menos. Curiosamente, hai uns que teñen máis que outros, non? Normalmente, se vos ides pola rúa, descubrides que o que caracteriza o mundo é a injustiza. Vos ides pola rúa e vedes General Yagüe, General Franco, Praza de José Antonio e cousas así. Quer dicir que os vencedores, por decirlo así, vencéronos dúas veces. Vencéronos co poder das armas e da intolerancia e depois vencéronos con eses nomes que adornan as paredes e as prazas de moitas cidades, por desgracia. Entón, esa loita contra esa desmemoria que fai Castelao en Alba de Gloria é o que eu tamén intentei facer na biografía de Castelao. Galicia é unha nación, Galicia ten unha historia, Galicia ten uns persoeiros, ten unha lingua e ten unha cultura, pero normalmente eso sempre se oculta. É como unha parte que está aí agachada por intereses de outras persoas, ou neste caso do poder, e moitas veces moitas cousas que son nosas non sabemos dela. Entón, é curioso que un dos persoaxes que Galicia sinte máis e é máis querido por todo o mundo é Rosalía de Castro e Castelao. Non se discuten. En Galicia podemos discutir outras cousas, se a tortilla de patacas ten que levar cebola, se non ten que levar cebola, se hai que dicir Galicia, se hai que dicir Galicia, se dicimos tú, se dicimos ti, se hai que dicir man, se hai que dicir mau. Todo é unha riqueza. Que hai que dicir? Nécora ou andérica? As dúas, home, cantas máis teñas, máis palabras podes usar, e máis riqueza lingüística tes. Entón, unha das cousas sorprendentes é esa riqueza. Pero, curiosamente, como vos decía, a figura de Castelao foi postergada ou foi reducida a un papel moi secundario. Moi secundario no sentido de que era moi fácil dedicarlle unha rúa, crear unhas medallas, crear un premio, é dicir, poñerlle ao Instituto Castelao, é dicir, chegou a moda de poñer os nomes así, entonces, para desfacer un pouco todos eses asasinos que acompañaban as rúas todas e as prazas de España, ou no caso de Galicia, pois estaban eses nomes, non? Entón, empezaron a poñerse o nome. E a xente sentío como unha persona querida, meteu no panteón de galegos ilustres, non se discute con polémica, pero non se discutía que era unha persona relevante, pero non tiña unha biografía. Unha das persoas que é sentida polo povo como un símbolo dese povo, que se identificou tanto con el e o povo con el, e ao mesmo tempo folle secuestrado, folle furtado, porque non tiñan acceso ás obras, polo menos durante o franquismo, pois era xusto que esa persoa fora entregada á cidadanía, para que a cidadanía soubera un pouquiño que, aparte de ser un grande escritor, de ser un grande pensador, ou un grande político, ou un grande ilustrador, pois era un home dunha ética incomparable. É dicir, é unha figura que el ten unha actitude que é sorprendente. É dicir, normalmente durante a guerra, que dá lugar a esas debilidades humanas, de persoas que digamos, son menos inestables, digamos que Castelao, unha vez que descubreu Galicia e o galeguismo, sempre estivo aí, sempre estivo loitando por esa dignidade do povo sufridor, dos que teñen a desgracia de sufrir a historia. Entón, éticamente, el fixo todo eso. Entón, había que decir, este home ten unha vida admirable, pero ao mesmo tempo é un personaxe que viviu unha época moi rica. Entón, si utilizando a figura del como se fose unha guía, como unha persona que nos acompañara polo tempo, danos unha imaxe moi plural e moi completa de como foi Galicia. E tamén nos axuda a explicar como el actuou. Porque hai unha Galicia territorial, pero hai unha Galicia extraterritorial. Hai unha Galicia que existe en Buenos Aires, que existe en Uruguai ou que existe en Cuba. Entón, ele xa ten varios elementos para formar parte desta Galicia. É galego, pero é galego pobre, é mariñeiro, pero xa de pequeniño ten que emigrar, xa sabe o que é a migración, despois volve, estudia en Compostela, despois faise funcionario, ven para Pontevedra, despois entra nas Irmandades da Fala, despois aposta pola lingua galega,
despois é ilustrador, ven para Pontevedra, faise funcionario, entra no Partido Galeguista, na Ximada da Fala, no Partido Galeguista, vive a guerra, é o home máis representativo neses dibuxos colocando a Galicia no mundo. Non hai ningún personaxe en Galicia, que eu saiba, que teña esa habilidade de facer eses 3 álbums de guerra que son traducidos a case todas as linguas do mundo, en donde todas as democracias colleron eses álbums de guerra e colleron eses dibuxiños e puxeron en distintas linguas, en castelán, en sueco, en inglés, en italiano, mesmo en chinés. Houve un home que recibiu un álbum de Galicia Mártir e pasou no chinés e andaba por aí. Non só eso, sino que tamén conseguiu que os selos da República levaran un dibuixo de Castelao da derradeira lección do mestre. É dicir, temos un personaxe extraordinario que estaba ocultado en parte porque era moi difícil abranguelo na súa totalidade. Porque é unha árbore inmensa na que a xente foi collendo unha galla, foi collendo unha pola, foi collendo unha ramiña e ao final tiñamos Castelao, digamos que partido. É dicir, pois Castelao en Nova York, Castelao en Cuba, o pintor, o ilustrador, o músico, o Castelao en Compostela, é dicir, pero non había esa visión total, había que buscar a maneira de poñela nun torno, facerla xirar e ir buscando eses anacos que o tempo e a historia foi ciscando e ilas metendo nunha biografía. Pero ao mesmo tempo, cando se fai unha biografía, hai 2 problemas. Un é, podes coller o personaxe e facer unha escultura del e subilo a unha peaña, súbelo a un pedestal, e dende arriba, pois parece que este home non fai nada, está ali como inmóvil e que ti pasas por ali e teslle unha admiración. Eu o que quixen foi precisamente ese Castelao que estaba en riba da peaña, baixalo a pé e moverme con el. Por qué? Para entender como era Rianxo, para entender como era Pontevedra, como eran as relacións que tiña cos compañeiros, que é o que dicían nas cartas, que saíse ese Castelao espontáneo e humano, ese home que era tan bondadoso e tan ben querido, e para iso usei todas as técnicas que eran lícitas, é dicir, valíanme cartas, valíanme dibuxos, valíanme notas que fixeran outros, valían interpretacións que me deran outros, é dicir, había que argallar, había que tecer toda unha visión plural para que podéramos ver a Castelao. Precisamente a parte máis difícil dese traballo era buscar todo ese contexto, porque do Castelao, con todo o que se publicara e xuntando, pois daba para un volumen bastante grande. Pero un pouquiño é saber como era ese contexto, como é esa cidade, porque el como se move por moitos escenarios, non só se move, hai personaxes que residen case nunha cidade, son moi fáciles de facer, ti colles a López Ferreiro e non saiu da catedral. Hai unha biografía de casi 1000 páxinas dun personaxe que viveu dentro da catedral, que é un gran historiador como López Ferreiro. Colles unha biografía de Manuel Antonio, ese grandísimo poeta, e quitando unhas viaxes que fixo a Bos Aires e volveu, case non saleu dun barquiño, que é dicir, dun barquiño onde fixo un inmenso poemario, non? Que é dicir que era moi fácil de acoutar. Castelao, precisamente, porque se move en moitas artes, porque se move por moitos espazos, porque ao mesmo tempo eses espazos, moitas cosas que el deixou foron destruídas, foron escondidas, colleu a guerra, foi esnaquizado, é como se a unha árbore chea de follas e poñedes un ventilador e hai que ir buscando todas esas follas polas partes do mundo. Entón, hai cosas de Castelao que están en Miami, que están en Nova York, que están en Lisboa, hai parentes que tuveron fillos que se separaron e acabaron levando os dibuxiños para outro lado. Entón, ese labor de andar ás crevas, que é unha expresión moi galega, é cando a xente vai polos areais buscando restos dos barcos que van naufragando e que ao final van chegando eses pecios, eses restos, chegan ás praias e hai que intentar collelos para reconstruir o barco. Eu o que intentei foi, durante moitos anos, buscar estes personaxes que o rodeaban, entender un pouquiño esa relación, porque todo o que hai no mundo é relacional, é dicir, non se pode coller un personaxe, porque ese personaxe sempre dialoga con un tempo, con unhas persoas, dialoga con unhas persoas moi interesantes, e entón o que se trataba era facerlle xusticia a Castelao. Para non estenderme máis, eu, que son de Arzúa e que ele é de Touro, unha vez contáronme que un rapaciño, durante o franquismo, recibiu unha comisión de franquistas, de militares, que se achegaron ali a
a praza de Arzúa, en Arzúa fusilaran o alcalde republicano, e fixeron un acto. E cando se estaban ali pregoando en castelán das novas virtudes do franquismo e do catolicismo e da nova España que estaban facendo, empezaron a berrar todos os militares que estaban ali e dicían «Viva el general Yagüe! Viva! Viva el general Franco! Viva! Viva el general Moscardó! Viva! E iban así dicindo todos os generales de todas esas prazas que vos dixen antes que adoran as nosas cidades. Entón o rapaciño, que era Arzuán, e xa estaba canso, levantouse e díxolle «Mire, está ben que vivan eses, pero vivamos todos en general». Entón, o que eu lles quero dicir é que temos que procurar buscar eses personaxes que son aparcados pola historia, que foron deostados pola historia, que foron vencidos 2 veces por esa cultura militar, por esa intolerancia, e ilos volvendo a poñer no seu lugar que lle corresponde. Porque case todo o que temos, debemos a eses personaxes. Non tiñan recursos, non tiñan case diñeiro, non é unha burguesía nacionalista rica. Somos un pobo digno pero pobre. Non tivemos grandes recursos, non tivemos grandes institucións. Tivemos homes valedosos que traballaron os sábados e os domingos furtándolle o tempo. Pero, ao final, se temos un estatuto de autonomía, se temos unha lingua e se temos unha cultura, e se mesmo hai un Parlamento de Galicia, e mesmo se hai un Culturgal, debemos a xeración de 1916, na que un dos grandes representantes era Castelao. Por iso, dende Pontevedra, viva Castelao. Viva. Sí, sí.
Ben, pois, boa noite, xa boa noite. Estou encantada de estar hoxe aquí con María Rei Vilas para falar pois dos nosos libros últimos e tamén un pouco do Premio García Barros que temos en común, porque María é a última gañadora e eu estou pois moi feliz de que nun premio desta traxectoria por primeira vez haxa dúas mulleres consecutivas que gañan este premio, non? E agardo que sexa unha tendencia que continúe e que se manteña moito tempo. Por iso quería comezar agora, non? Quería preguntarche daquela que significou para ti. Esta é a túa primeira novela tamén, é unha novela longa e cunha estrutura pois supoño que complicada de amañar, non? Espero que non lo contes un pouco despois, pero bueno, por empezar así a conversar sobre cousas que teñen máis que ver co que sempre se pregunta, non? Pois que significou para ti pois este premio para Flores de Ferro? Ben, pois, como dixetes, é a primeira novela, o primeiro que escribes, o primeiro que amosas, que recibo o recoñecemento dun xurado de expertos, pois para min foi unha sorpresa e unha sorpresa moi grata, non? Despois o premio ten, aparte, outros dous aspectos que a mí me emocionaron, que foi que o premio sexa García Barros, que foi un mestre represaliado, afastado da docencia polas súas ideas, conecta perfectamente co contido da novela e coa época que recolle, non? Despois que o publicara a Galaxia no 70 aniversario, para ti que xa és unha autora con moitísima traxectoria, a pesar da xuventude e moi recoñecida, pois será distinto, pero para min era, hai 6 meses era un soño que non, vamos, que nin imaginaba, non? Entón, bueno, pois foi eso, un triple agasallo e moi emocionada. E para ti, como se vive eso, recibir tanto recoñecemento, sendo tan xoven cunha obra xa tan elaborada, tan recoñecida? Como se vive os premios este ano? O de narrativa breve de Repsol por segunda vez, o ano pasado García Barros. Bueno, tería que traer unha chuleta para decir todos os premios, non? Como vives ti iso? Bueno, non é para tanto. É o primeiro así que podería dicir, non? Que non é para tanto, que se xuntas así dúas cousas seguidas parece sempre máis do que é, non? Eu creo que os premios literarios son sempre unha alegría, non? E unha cousa que me fai sentir, pois igual que a ti, afortunada e sorprendida, non? E logo dependen un pouco tamén do momento no que chegan, non? E do libro, digamos, que acompañan, non? Para min, neste caso, pois este premio Repsol para Illa de Excepción chegou nun momento moi chulo, porque non adoita pasar sempre ou non sempre ocorre que os libros se publiquen tan preto do momento no que os escribiches, non? Eu rematei este libro pois máis ou menos pois en xuño, máis ou menos, e en setembro recibín este premio Repsol e estamos en novembro e o libro xa está aquí, non? Entón, aínda me sinto moi vencellada a este libro e iso é unha cousa que está guai, non? E logo, por outra banda, pois neste ano complexo, non? E, bueno, cheo de sombras e encerros, pois toda a alegría é benvida. Entón, pois, bueno, nese sentido foi unha alegría, algo a celebrar, e o fin dun proceso de escrita tamén moi intenso, que ademais non estaba planeado, porque eu non, digamos que o feito de confinarnos todos varios meses, a mí me levou a dedicarme a rematar este libro de maneira máis intensa de como o tería feito de non ocorrer, non? Quero dicir, seguramente o tería apartado ou demorado máis no tempo e obviamente o libro sería outro libro. Entón, pois, bueno, é unha especie
de maneira de estar cerca da xente que me queira ler, non? E iso é moi chulo. E non me quero liar tampouco moito. Quería preguntarche daquela que nos contes un pouco que vai a topar quen se achegue a esta novela túa, que vai a topar dentro dela, non? Un pouco que nos presentes o que hai entre estas páxinas. Ben, pois, a novela Flores de Ferro naciu dunha débeda que eu sentía que cara as mulleres da xeración de miña nai, das miñas avoas, mulleres humildes, mulleres do rural, e que eran nenas ou mozas cando no 36 se abriron as portas do inferno literalmente, non? Entón, creo que quería contar esas experiencias, como sobreviviron elas como mulleres, dobremente represaliadas e dobremente silenciadas por todo o que supuxo a dictadura. Entón, pois, empecé a elaborar as historias, empecé con unha historia sinxela, pero logo empezou a entrar xente na novela, xente que tiña moito que dicir, e empezouse a complicar, non? Daquela acabei escribindo, pois, digamos, a historia de Briana, unha vila que podería ser calquera vila galega, pero que é unha vila ficticia, e dende 3 puntos de vista de Camila. Camila representaría as xeracións, a miña e outras moitas xeracións que nacemos cara a finais da dictadura, ou incluso despois, e que vivimos con ese relato deformado, deturpado da realidade, porque medramos rodeadas de mulleres fortes que, sin embargo, non se atrevían a mirar ao pasado de fronte. Primeiro por medo, seguramente, e despois tamén por culpa, porque non houve outra que sobrevivir como se puido nese inferno que seguiu, que foi o 36 e todos os anos que seguiron, non? Entón, por unha parte está Camila, xa digo, está escrita desde 3 puntos de vista. Por unha parte está Camila, que representaría iso, a estas xeracións que vivimos con eses silencios. Ela ten a oportunidade de volver a Briana e ten 2 opcións, ou mirar o pasado de fronte, averiguar quen é realmente, aínda que iso supoña dor ou tormento. É o que representa a capa da novela, ademais, ela está detrás dun cristal coberto de bafo, pode limpar o bafo e mirar e ver a tormenta que hai detrás, ou seguir como ata agora. Despois, por outra parte, está Antón, que é un ferreiro artista, é unha persoa nobre e que representa a todos aqueles que non queren ou non saben ver cando mal permea na sociedade, cando mal se estende. E iso poderíamoslo traer a moitas situacións actuais, non só naquela época. Entón, Antón péchase no seu mundo, queda quieto, protexe a súa familia e pensa que quedando quieto pode evitar o mal, pero o mal alcanzo, non vou dicir como, aí está. Entón vive, arrastra dende entón a culpa de non saber reaccionar, de non ter feito máis do que fixo, non? E despois está Aurora, que sería o terceiro punto de vista, que é desas mulleres, é unha muller do rural, unha muller humilde, pero cunha forza moi especial. Son esas mulleres que sempre atopan unha senda, sempre atopan un camiño, unha saída, unha luz que rompa as tebras que rodean e sempre se mantén alerta buscando actuar como ela cree que debe actuar, como en xustiza cree que debe actuar, o cal non quere decir que non acabe danando tamén moitas veces aos que están alrededor, non? E despois, bueno, eu son profesora de bioloxía e creo que de alguna maneira conseguín silenciar un pouco a profesora de bioloxía, que estivera aí nada máis que asesorando a contadora de historias, pero a paisaxe está moi presente en toda a novela. De feito, 2 compañeras me dixeron que se nota que está escrita por unha bióloga. Espero que non moito, pero a paisaxe está permanente. A paisaxe é a nosa maneira de relacionarnos con ela como sociedade. E despois hai unha presencia tamén permanente na novela que é a auga. A auga como sangue da terra, a auga esculpindo a paisaxe, a auga en forma de choiva, de treboada, de orballo fino, a auga está sempre presente na novela. E xa digo, hai aldea, hai vila, hai casas habitadas. Bueno, non sigo. Creo que
por enlazar un pouco, e creo que tamén en Illa de Excepción hai algo de relación coas casas que habitamos, sí? Contanos ti que atopamos en Illa de Excepción, aparte dunha sorpresa física moi orixinal que me pareceu, que podemos atopar na novela? Esta novela parte un pouco da premisa de querer escribir sobre as casas nas que vivimos, non? Eu, como moita xente, sobre todo xente da miña xeración, vivín en moitos lugares diferentes, non? En moitas casas distintas, non en moitas cidades distintas, pero sí en algunhas diferentes, non? Decateime nun momento dado de que ao cumprir 30 anos se contaba todas as casas nas que vivira, non? E con isto quero dicir as casas ás que levei todos os meus libros, non as casas provisionais, senón casas que eu pensei que perdurarían no tempo, pois saían 10 casas, non? E pensei, sobre todo, tamén en as persoas que vivían agora nesas casas e en como deixamos un rastro sobre os nosos lugares, non? E en que pasaría se nos conectásemos con esas persoas que viven nos lugares nos que nos vivimos antes, non? Que son espazos de intimidade, pero que ao mesmo tempo son espazos cambiantes, non? Que son dúas cousas a priori contrapostas. Que pasaría se nos atopásemos, non? E desde ese punto de partida parte Illa de Excepción, que non era Illa de Excepción, senón que era unha novela sobre o encontro dunha protagonista con alguén que alugara a súa casa de infancia, non? E que se titulaba Algunhas casas, non? E que facía un percorrido por viaxes de ida e volta, por encontros a priori sorprendentes, por todo este significado que teñen os lugares, non? Con este libro rematado e co título escollido, que era Algunhas casas, e que ademais era un título que a mí me gustaba, eu teño moita dificultade para poñerlle títulos ás cousas, resulta que rematou un pouco o ano 2019, non? E deixeina un pouco aparcada e tal, que é algo que fago normalmente, darlle un pouco de pouso ao libro e tal, e puxenme a corrixila a volta dunha viaxe a Nova York que fixen en xaneiro, non? E a volta empecé a traballar un pouco co libro. Pasou febreiro, chegou marzo, non? E pasoume o que nos pasou a todos, que eu estaba corrixindo intensamente unha novela que falaba das casas nas que vivimos e do seu significado como símbolo protector, non? E como outras cousas, e de súpeto nos meteron a todos encerrados na nosa casa, non? E todo aquel universo e constructo que eu fixera arredor dese tema, non? Empezou a resignificarse a marchas forzadas, non? Claro, as casas adquiriron en ese momento un significado totalmente diferente, non? O que tiñan no libro. Algo que primeiro ignorei e logo decidín incorporar de alguna maneira, non? Entón, Illa de Excepción converteuse na historia dunha escritora que está corrixindo unha novela sobre as casas e, á vez que a corrixe, comeza a obsesionarse cun videoxogo no que pode viaxar a unha illa e levantar un mundo dende a nada, que é o que fai a literatura, levantar da nada un mundo, non? E nese sentido, pois é unha novela que se escribe a si mesma e que intercala nas fendas do libro pois os procesos de traballo que afectan significativamente a como entendemos o que vimos de escribir, non? E de aí o título do final, non? E bueno, non sei moi ben que máis podería dicir, podería falar do proceso de escritura, pero quería antes lanzarche a ti esta mesma pregunta, non? Que nos fales dese proceso de escritura do teu libro, non? De como é o afrontamento coa ficción e co traballo literario, non? Que faz nesta novela. Bueno, pois, evidentemente, eu acabo de chegar ao mundo da narrativa, non? Entón, a escrita creo que chegou á miña vida pois cando tiña que chegar.
cando tiña unha historia que quería contar, que necesitaba contar, cando aprendín a contala e tiven a oportunidade de facelo. Entón, bueno, para min resulta todo moi novidoso. Desde o principio, o que tiña claro en Flores de Ferro é que a voz narrativa. Quería que o lector se collera da man de Camila, de Aurora, de Antón, entrara en Briana e xa non poidera sair. Que vira o que eles vían, que sentira o que eles sentían e que lembrara o que eles lembraba. Que nada rompera esa ensoñación. Entón, tiña que ser unha linguaxe moi sinxela, moi clara, moi concisa e sin artificios. Quería que se parecera ás historias que me contaba meu avó nunha carón da lareira, que non tiñamos lareira, pero sí cociña bilbaína, non? Un pouquiño esa voz. Despois, o que máis me costou, como decías antes, é unha novela moi complexa, porque son 3 voces, 4 familias, casi un século de historia dunha vila, porque tiña esa visión como ecosistémica do que ten que ser a vila, que todos interviran, que todos deran o seu punto de vista. Entón, o que máis difícil me pareceu e que máis me costou foi a estrutura da novela. Toda esa armazón que sostén a novela e que fai que non te callas por ningún oco no medio mentras vas lendo, levantar toda esa armazón que quedara oculta para o lector, pero que tremara da novela, e que simplemente apreciara un ollo experto e lle dera sustento, eso foi o máis difícil, pareceu terriblemente difícil. E nada máis, cando me atascaba con algunha escena, eso sí, é curioso porque recurría ao mesmo método que tiña de pequena. Eu aprendín a ler imaxes antes que ler palabras. Na Laracha había un cine, que era o Gran Salón Tenerife, porque antes foi salón de eventos, que sai na novela tamén. E o cine tiña unhas portas moi amplas, que partidas ao medio, non? Entón, abrían as portas de arriba e expoñían dentro como uns paneis enormes, con 12 fotogramas da película, e ti tiñas que ver aquelo e imaginar o que iba a ser a película que iban proxetar, non? Eu enganchábame ali, que casi non chegaba, e mentras, ata que me doían as pernas, miraba aquelas imaxes e intentaba construir a historia da película que non iba a ir ver, porque seguramente non era tolerada para crías de 5 ou 6 anos. Entón, logo polas noites, que non tiña, pasei moita fame de libros naquela época, pola noite, coa almofada construía unha especie de escenario así parecido a isto, e ali os personaxes, pois, vivían o que a mí me parecía. Nesta novela, cando me atascaba cunha escena, nese momento do sono que non estás nin dormindo, nin experta, nese momento, establecía un diálogo co personaxe e parece, non sei, como de conto, pero sí se resolvía a escena, sí sabía por onde iba a tirar o día seguinte. E, así foi o proceso, longo, moi íntimo, hai moito de min na novela, quen me coñece sabe canto hai novelado de parte da miña vida, íntimo, longo, e ora por eso tamén me resulta extraño falar dela, vela exposta, para mí é unha experiencia totalmente nova. Non sei, para ti, que o vives eso con intensidade e de moi noviña, todo o proceso da escrita, como é para ti, como vives ti? Para min os procesos de escrita son diferentes e son iguais en cada libro. Teñen que ver con unha cousa que me pasa desde hai moito tempo, que é como unha consciencia de que o que máis feliz me fai a min é estar escribindo, non? E non sempre se está escribindo, non? O sea, quero dicir, eu estou escribindo case sempre, pero falo de ese momento no que o proxecto, digamos, xa está armado e, polo menos funciona así. Para min sempre hai unha parte do proceso de escrita que é o final, non? Digamos, os últimos meses ou así, que é moi intenso, non? Que a novela xa está toda planificada, xa está en esquema, e estás moi metida en todo iso, non? E para min son momentos de felicidade moi intensa, non? Quero dicir,
algo que penso sempre, nos momentos nos que ao longo da miña vida non tiven un día bo, unha tempada boa, unha cousa que penso sempre que nunca ninguén te pode quitar a escrita, a escrita literaria. E para min é algo que me vincula moito con quen son, que me ordea moito a cabeza e que me fai inmensamente feliz. O sea, a razón principal pola que publico libros é porque penso que se non os publicase non os escribiría, porque é difícil escribir. Eu escribo pensando sempre que en ter a sorte de que alguén me lea, porque senón é complicado falarlle un pouco a nada. E penso que o que máis me interesa de publicar libros é o feliz que me fai escribilos, e estar absolutamente soa dentro dese marco. Dentro de... Bueno, este libro, ademais, foi un proceso plenamente feliz. Sí que hai libros que se resisten máis, que teñen máis... O meu libro anterior foi un libro complicado de facer, complicado de decidir facer, e que dubidei moito porque era un libro que era delicado para min, e demorouse moito no tempo. Este, en cambio, chegou con unha sensación de naturalidade e de plenitude, de pasalo moi ben. Entón, iso ten un extra de afecto para con el. Tamén foi un libro que é extraño porque eu habitualmente planeo moitos libros. Planeo moito cada libro. Eu, cando me poño a escribir, igual pasaron un ano ou ano e pico, ou ás veces 2, dende que eu empecé a concibir ese libro, e a tomar dúcias de notas sobre tal. Hoxe pola mañá estiven tomando notas para un libro novo, e frustrábame infinitamente a sensación de que me gustaba o que quería contar e de que tiña, digamos, unha estrutura armada, pero non atopaba cousas que son esenciais para min. O sea, a sensación de que tiña que deixar medrar ese ovo durante non sei canto tempo para poder poñerme con ese proxecto e escribilo. Entón, eso que me pasa sempre, con este libro non se cumpriu de alguna maneira, porque foi unha novela que estaba pechada e que ao final volveu a reescribirse e volveu a repensarse dende o principio. Sí que é certo que eu tiña unha novela breve que era Algunhas casas, a que lle faltaba igual algunha trama secundaria que pensara, que non me convencía en calquera caso porque sentía que era un conxunto acabado. E nun momento dado pensei na idea de facer un díptico, en facer 2 historias paralelas que non tivesen absolutamente nada que ver, pero que tivesen unha rede simbólica conectada, de maneira que aludisen as mesmas cuestións, un pouco como as palmeiras salvaxes de Faulkner e tal. Creo que o farei algún día, porque evidentemente esta é a mesma historia, o sea, unha historia partida en 2, pero é a mesma historia. E, bueno, foi un pouco... O tema do que ti falabas antes, de estruturar os libros e das costuras do texto, o que non se ve, eu aquí quixen facelo do revés, quixen expoñer totalmente o que eran as andamiaxes do texto, de forma totalmente diáfana para o lector. Evidentemente creas un artificio porque só amosas o que ti queres que vexa, pero foi divertido e, bueno, creo que de alguna maneira é sempre un motivo de celebración, un libro novo e un libro que me fixo feliz e que pretende tamén facer felices a outros. E é un pouco iso que podo contar. Non sei como imos do tempo.
Vale, pois nada, quedannos 4 minutiños, o que pasa é que non sei así se temos moito máis que dicir. Eu si quería comentar a propósito deste libro, aproveito así para dicilo para que logo Sara de Galaxia non me berre e lle diga e faga así un pouco de promoción sobre a sorpresa que trae dentro. Neste libro hai un apartado que fala dunha persoa que encontra unha caixa de postais, unha caixa de tarxetas postais en nun rastro de Marsella, en Francia. A protagonista di nun momento: este Nadal enviarei postais a todos os meus amigos. Pois illa decepción trae dentro unha tarxeta postal onde cada persoa que compre o seu exemplar pode ter un código QR para acudir a un formulario, inserir o seu enderezo e un código que trae a tarxeta. Está todo ben explicado, o que pasa é que non me explico ben oralmente, por iso escribo. O asunto é que me metí un pouco no embolado de enviarlle a todas as persoas que merquen o libro antes do 26 de decembro unha postal para cumprir a promesa. E é algo que tamén me fai bastante ilusión, porque fun vendo como iban chegando todos os enderezos e nomes, e ainda queda tempo, e teño moitas ganas de que me fagan chegar as tarxetas e enviar así ese montón de postais a xente que merque o libro neste mes e que é unha maneira en tempos nos que non podemos estar cerca uns dos outros. A min amólame moito ese tema e ese tema en relación aos libros, porque parece que todo é moi virtual e a min non me agrada especialmente, entón era como unha maneira de estar cerca a través da escritura manual e do que chega ao teu buzón. Non sei se tes pensado si se vai presentar o libro en breve, si que planes hai para este libro. Bueno, os plans son, o venres que ven aínda é a entrega do premio na Estrada, e despois presentacións limitados pola pandemia, como todo o mundo. Algo faremos na Laracha, dende logo, porque porque tomaron como algo moi próximo, moi noso, as librerías da Laracha, e están todas, promocionando moito, pero non sei aínda. Temos que esperar. E como acabo de chegar a este mundo, tampouco sei moi ben. En plena pandemia, hai que esperar, supoño. Teremos que esperar a que haxa vacina ou non haxa vacina. Esperaremos a primavera, pero bueno. Pero bueno, calquera caso os libros non caducan e agardemos que é a ventaxa que teñen, sí. Cando remate todo isto, poidamos celebrar todos uns cerca de outros. Sen máis, creo que nos despedimos aquí. Foi un placer estar contigo. Grazas a todos e boa noite. Igualmente, de verdade, encantada. Pois chega o momento de despedirse. Aquí remata todo neste espazo libro do Teatro Principal de Pontevedra, físicamente, e tamén o directo que estivemos estes 2 días retransmitindo a través de Cultur.gal. Pero estamos moi contentos, porque a pesar de todo o que nos está tocando vivir, pois fomos capaces de sacar isto adiante, permitiúsenos sacar isto adiante, así que, en primeiro lugar, moitas grazas a todo o equipo, a toda a xente que fixo isto posible, que non só traballou durante esta fin de semana, senón que leva xa unhas semanas traballando nisto. Graciñas tamén aos que vos achegastes ata aquí físicamente e aos que nos vistes durante os 2 días dende as vosas casas. Teño que agradecerlle tamén o seu apoio á Xunta de Galicia, ao Concello de Pontevedra, á Deputación de Pontevedra e ao Ministerio de Cultura e Deporte. Imos anunciar xa cando volvemos. Esperemos, podémoslo asegurar case en 2021, o 26, 27 e 28 de novembro. Non sei se nos veremos con ou sen máscara, pero o que non nos a faltar vai ser a cultura. Graciñas.